Celébrase o pleno ordinario da Corporación do xoves 30 de abril de 2026. Primeiro punto de orde do día. A aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior. Corresponde aprobar o pleno da Corporación celebrado o 26 de marzo de 2026. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Punto segundo. Dación de conta do informe da Tesourería Municipal do primeiro trimestre de 2026 de cumprimento de prazos de morosidade. Punto terceiro. Expediente de modificación de créditos 9-2026. Créditos extraordinarios 2-2026 e suplemento de crédito 1-2026. Bos días a todos e a todas. Co fin de crear e incrementar determinadas aplicacións orzamentarias para dar cobertura a determinados gastos que os consideran necesarios e inaprazables, traes aquí hoxe esta modificación de crédito que será financiado con cargo ao remanente da Tesourería e as baixas por anulación parcial dos créditos de outras aplicacións. Eses cartos, resumidamente, serán invertidos para suplementar o 20% dunha subvención concedida á Agrupación de Voluntarios de Protección Civil e que lle corresponde pagar ao Concello. Obras de Sumarte, como saneamento, bombas, etc., obra da Travesía do Seiro e a Retoral de Loureda. Estas inversións poden ser consideradas por nós máis ou menos importantes, pero algunha delas beneficiará a mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, sin olvidarnos de remarcar que estas modificacións continuas de crédito para o noso grupo reflexan unha mala xestión e falta de planificación por parte do Goberno municipal. Algunhas inversións son impredicibles, pero outras son necesidades de fai moito tempo. Por todo anteriormente exposto e argumentado, o noso grupo vai votar abstención. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Comezando un pouco polas partidas importantes que se traen a esta modificación e a verdade que estando en abril, no mes de abril, o orzamento foi aprobado e entrou en vigor o 1 de xaneiro, mellor dito, entrou en vigor o 1 de xaneiro, levamos prácticamente 3-4 meses e hai que modificar certas cousas que para nós non teñen o sentido, porque, por exemplo, a Travesía do Seiro, que, pasa de 420.000 euros que tiñan no orzamento, no anexo de investimentos, pasa a 800.000, hai que cambia no proxecto. A verdade é que estamos falando de prácticamente o doble de cartos que se vai invertir nesta obra que ven no anexo de investimentos e así o reflexa o propio documento que nos enviaron coa actualización deste anexo, 800.000 para a anualidade do ano 26, mentras que a anualidade do ano 26 da Travesía do Seiro eran 420. Isto é innegable. Por tanto, a isto como se lle chama, depois concluirei. Pasa un pouco coa reforma coa Retoral de Loureda, que se ven en cantidades económicas, fan aí unha especie de trileiros a ver onde sacamos os cartos, e a subvención da Xunta vai a recibir, vai pagar prácticamente a mitad de 300.000 e dun préstamo 320.000. Vamos a ver. Se no orzamento do ano 26 quitábamos do alleamento da parcela de Sabón estes cartos, quere dicir que os temos. E agora os metemos no préstamo. Se os temos, para que, os metemos no préstamo? É que non ten sentido. Non ten absolutamente nada de sentido este cambio, esta modificación. Por tanto, e é máis,
quero tamén facerlles unha pregunta. Na reforma do balneario este ano se queda a cero. Quere dicir que se paraliza a obra? Quere dicir iso? Porque estou vendo na actualización deste anexo de investimentos que a reforma da praza do balneario queda a cero. Cando se invierte prácticamente todo na casa de baños do balneario, 1,5 millóns. Entón, eu non entendo a que se debe todo isto, non? Por tanto, se o 1 de xaneiro entra en vigor o orzamento do ano 26 e a 30 de abril temos que doblar cantidades tanto na travesía do Seiro como facer todos estes cambios para entrar aquí neste modificativo de créditos 9/2026, non ten outra palabra máis que deficiencia de xestión. Unha falta de planificación e criterio, como xa por enésima vez lles digo, e a isto só ten unha palabra, que é improvisación. Aquí non hai planificación de ningún tipo. O argumento do BNG cando viñeron os orzamentos do ano 26, xa dixo que non se tiña proxecto ningún, que andan a salto de mata co que se lles ocorre nestes momentos. E a 30 de abril traen un modificativo de crédito que prácticamente dobla as obras importantes. Por tanto, non hai unha planificación a medio ou a longo prazo. O que traen un orzamento do ano 26 con unha serie de cantidades e partidas que despois se modifican e non teñen nada que ver co orzamento inicial. Por tanto, non vamos a votar en contra precisamente porque as obras non vamos a criticar as obras, senón a súa planificación e mala xestión que levan hasta o momento. Por tanto, bueno, o noso voto vai ser de abstención. Ben, bo día a todas e a todos. Anunciar o noso voto como abstención a esta proposta que vostedes traen de modificación de créditos. Non porque non pensemos que as obras non son necesarias, que si creemos que son necesarias prácticamente todas as que aquí figuran, tamén a subvención que van a recibir os voluntarios de Protección Civil, pero precisamente, como xa dixeron os compañeiros da oposición, vemos que a planificación que vostedes teñen é sempre lamentable. Lamentable porque fai pouco que aprobaron aquí o presupuesto deste Concello e agora o único que fan é traer modificacións de crédito. Se ve que vostedes non están seguros de que planifican e por tanto, vemos que hai unha irresponsabilidade por parte dos membros do Goberno na planificación do noso Concello. Tamén dicir que nós vamos a manter a nosa postura cando xa votamos aquí que non estábamos a favor de suscribir un préstamo, que este Concello se endeudara con un préstamo cando hai remanente nos bancos e non teñen por que os veciños de Arteixo asumir intereses bancarios porque o Goberno se lle antoxen. Entón, outra das cousas que quero deixar claro aquí é algo que nós non podemos entender, que non digo que este mal feito totalmente, pero que non podemos entender que se traia aquí un presupuesto para facer acabar a reitoral de Loureda, cando este convenio está firmado no ano 2015 por 30 anos, prácticamente se está esgotando o plazo, non van a ter nin tempo os veciños de Loureda de disfrutar deste centro social ca renovación da reitoral de Loureda. Algo que tampouco vemos nos claro é porque se meten cartos públicos tanto do Concello de Arteixo como da Xunta de Galicia nunha propiedade privada. Por moito convenio que firmen, o que é o Obispado de Santiago, se non pode facerse cargo das súas propiedades, debería polo menos cedelas definitivamente aos veciños e veciñas de Arteixo. O Concello de Arteixo, xa que é o Concello de Arteixo, os veciños e as veciñas de Arteixo que son os que poñen os impostos, os que pagan os impostos, os que van facerse cargo da restauración dunha propiedade que non é súa,
que é unha propiedade privada. Polo tanto, o menos que debe facer o Obispado é dar unha cesión total deste edificio para que se poida restaurar e se poida disfrutar para sempre polos veciños e veciñas. Xa sei que o señor alcalde me vai a contestar que se pode ampliar o plazo de 5 en 5 anos, etc. Si queren, si quere o Obispado. E se non queren, gastamos os cartos agora para que o disfrute despois os membros da Iglesia. Eu, de verdad, que é algo que non entendemos. Por tanto, a nosa posición é esa, nos vamos a abster. Non é que non estemos de acordo con outras cousas que figuran aquí, e tampouco non é que non estemos de acordo con que a Reitoral, que é un edificio moi importante para a parroquia de Lourede, para o Concello de Arteixo, que pola súa historia non se deba restaurar, pero polo menos que non lo concedan definitivamente. Nada máis. Vale, bos días a todos e a todas. Traemos hoxe a este pleno a modificación orzamentaria 9/2026 que nos permite dar resposta a unha serie de necesidades moi concretas. En primeiro lugar, incorporamos créditos extraordinarios para dúas subvencións nominativas á agrupación de voluntarios de protección civil de Arteixo, 1.500 euros en gastos correntes e 2.500 en investimentos. Falamos de reforzar a seguridade en actos públicos, na atención en situacións de risco e, sobre todo, de garantir medios e formación para cando hai unha emerxencia. Despois tamén traemos investimentos en abastecemento e saneamento. No que respecta ao abastecemento, dotamos 305.000 euros. Falamos de actuacións moi concretas. Melloras no bombeo do Rañal para evitar alivios, actuacións en captacións de pozos e no depósito de Gallardo, conexión bypass en Villarrodrís, adquisición de novos equipos de bombeo na ETAP, limpeza e impermeabilización de depósitos, renovación de tubaxes e elementos de rede en varias parroquias do noso concello. E no tema do saneamento incorporamos 73.500 euros para obras na rede de saneamento de Gomesende. En canto a travesía do Seiro, suplementamos con 380.000 euros a partida desta obra para acometer un investimento de 800.000 euros, dos cais 420.000 proceden de fondos europeos. En canto que Xurxo decía que duplicamos o importe, os 420.000 Xurxo veñen dos fondos EDIL, o resto xa estaba con fondos propios, xa estaba no anexo de investimentos, non se duplica. Está aí o señor interventor que pode corrixirme, está exactamente co mismo orzamento, 420.000 euros é o que pon Europa, fondos europeos, sí. Despois, o tema da Retoral de Loureda, incrementamos en 320.000 euros o crédito e pasa a contar con un orzamento estimado de 620.000 euros, dos cais 300.000 veñen dunha subvención da Xunta de Galicia. A compañeira Noelia fala, e todos os grupos, de falta de planificación. Eu considero que non é verdade. Non hai ningunha inversión da que estemos falando hoxe aquí que non este no anexo de investimentos. Ningunha. A gas, e xa explicamos outro día na Comisión de Asuntos Económicos, a subvención que se lle dá á Protección Civil, e xa foi explicado porque se traía ahora, a subvención de Protección Civil depende de outras subvencións anteriores, e non se sabe o importe e tal. As outras, todas, están no anexo de investimentos. E a travesía do Seiro está nun estado avanzado de planificación, estamos xa coa atención de terreos e forma parte dun plan de actuación integrado con senda financiera FEDER, o Aveiro da Orden HAC 1072/2024. Trátase dun investimento estratégico que afecta tanto a seguridade viaria como ao calendario de inversións dos fondos europeos, os cales nos apremian en dita execución. Pouco máis. O tema de planificación lamentable e responsabilidade e tal, non estou nada de acordo. Creo que non teñen vostedes a razón polo que lles estou dicindo, porque todas esas inversións, todas, absolutamente todas, xa estaban no anexo de investimentos. Vale, nada máis pola miña parte. Bueno, eu só quería añadir que estas modificacións continuas de crédito e todas as que virán de aquí para diante era unha morte anunciada, tendo en conta a proximidade das eleccións, xa que o que non se fixo nos últimos 3 anos vaise facer agora, así haxa que poñer o presuposto patas para arriba. Se non fose, polo que dixen antes, que algunha das obras son necesarias,
votaría en contra desta modificación de crédito, porque tendo en conta que realizar un presuposto leva un tempo e reflexa unha boa xestión dun concello, o que queda claro con estas actuacións que este equipo de goberno non o ten. Gracias. Sí. Vamos a contestarlle ao señor Maceiras, concelleiro de Facenda. Estará comigo que no anexo de investimentos a travesía do Seiro tiña 420.000 euros. Non, anualidade 26, total 426. Total, hai un total ao final. Hai un total ao final que pon 420.000 euros. Na actualización do anexo de investimentos, que traen vostedes na documentación neste punto, a travesía do Seiro, perdón, son 800.000 euros. 420 de fondos europeos e 380.000 de préstamo. Un total proxecto 800.000. A ver, quen minte aquí? Porque eu non. Ou se lles foi a man coas cifras aquí ao teclear tiqui, ou non entendo. Por tanto, en que varía un proxecto cando pasa de 420.000 euros a 1 de xaneiro a 800.000 o 30 de abril? En que varía o proxecto? En cantidade de espacio no que traballa, na calidade do que se vai facer, etc. Explíquenmo vostedes, porque eu, a verdade, é que non o entendo. E xa lle digo, 20 segundos que me quedan. A falta de planificación non está nos proxectos en sí, está no que hai que duplicar para que este proxecto, 3 meses e medio despois, veña co doble de cantidade. Isto é unha improvisación que se fixo a 1 de xaneiro, por eso se fala de que os orzamentos nunca planifican nada. Vostedes nunca planifican nada nos orzamentos, porque se modifica mes tras mes, sempre veñen unha chea de modificacións para que resulta que a conta xeral que veña no ano 27, do ano 26, non se parezan nada ao orzamento que se aproba a 1 de xaneiro do ano 26. Ben, reiterarme en que a planificación é pésima porque, como ben di Xurxo, os presupostos iniciáronse 1 de xaneiro, estamos en abril, polo tanto, as obras si figuraban nese documento, pero vostedes estánlles ampliando o importe, a dotación, porque se ve que non as tiñan ben planificadas. E reitérome en ese tema, e tamén lle dou a razón á compañera Noelia cando dice que está claro que esta é unha modificación, que virán máis porque as eleccións están ás portas dentro dun ano. Vostedes mesmos o dicen, ou dicen os medios de comunicación. A Reitoral de Loureda encamiña a súa nova vida como centro social. Hombre, fai 15 anos, Fai 15 anos que firmaron un convenio. 15 anos ten que esperar a parroquia de Loureda para ter un centro social. 15 anos. Mais de 15 anos pagándolle a unha persoa privada polo centro social do Foxo. Mais de 15 anos. Digo eu, se non haberíamos aforrado os cartos, haber comprado unha parcela, haber feito un centro social, como merece Loureda e como teñen outras parroquias nas que vostedes invertiron o que lles pareceu necesario para que dotalas de centros sociales. Algúnas incluso ampliaron ou reformaron, etc. Eu creo que Loureda, os veciños de Loureda, si se merecían ter xa un centro social como é debido, e disfrutar del. Un centro social como é debido. Non sei se o mellor sería aquí neste edificio ou noutro edificio, neste sitio ou noutro sitio, pero dende logo, o que non é correcto é que leven 15 anos vostedes gobernando, 15 anos con un convenio firmado e que agora veñan para inaugurar un centro social en Loureda a mediados de 2027 en vísperas das eleccións municipais. Vamos, electoralismo total. Moi ben.
di a compañeira de Alternativa en Xebre, morte anunciada. Pois será unha morte, non sei. Xurxo, o 60% da financiación da obra da Travesía do Seiro a Travesía do Seiro foi metida no proxecto de fondos EDIL, vale? Ao Beiro de Orde que comentei antes. Os fondos EDIL financian o 60% de dito investimento. Está no anexo de investimentos o 60% dos 800.000 son 420.000, vale? 420.000. Aquí o que estamos dotando xa de crédito suficiente para a execución total da obra, vale? Anticipamos o proxecto que temos que dar cumprimento de fondos europeos. Este ano é probable que non se executen máis de 100.000 euros, pero queda o crédito suficiente para rematar a obra, vale? Este ano, a máis o ano que ven. Ana, a xestión é pésima, pero non decides o porqué. É pésima, non hai planificación. Pero por que non hai planificación? Eu explico. Está planificado, está no anexo de investimentos. Non hai unha sola obra que non estuvera planificada, que non estuvera o proxecto executado. Pero sin proxecto non se podían executar. O único que se cambia é a fonte de financiación. Fonte de financiación que iba asociada pois, a unha venta dunha parcela, a un préstamo e tal, e que foi asumida con fondos propios. Vale? Daquela estáse cambiando a financiación de outros proxectos e nada máis. Algo totalmente lícito, totalmente comprensible, totalmente, e que non atiñe, podes falar, que non atiñe a ninguna falta de planificación. Joder, pero que non, pero por que o de falta de planificación? Contesta, a ver, por que a falta de planificación? Non é verdade. Joder, por favor, que fale, eu cedolle 10 segundos da miña intervención ao señor interventor e a ver que diga se eu teño razón ou non. Non é tal. O proxecto... Rodolfo, por favor. Perdón, o tal, pero, joder, que non quede aquí de mentirei. Mira, en el anexo de inversiones hay un proyecto, que es este, que tenía 420.000 euros y estaba íntegramente financiado con fondos europeos. Evidentemente, el proyecto, como está configurado, no es ejecutable. Entonces, ¿qué es lo que sucede? Lo que sucede es que nosotros, el ayuntamiento pidió unos préstamos para la ejecución de unas inversiones que finalmente han quedado sobrefinanciadas, pero han quedado sobrefinanciadas porque se obtuvieron subvenciones. Es decir, por ejemplo, la obra de la rehabilitación de la casa no, en este caso fue la casa de baños. La casa de baños nosotros teníamos un préstamo pues de 1.600.000 euros aproximadamente y tal, pero la Junta nos ha dado 2 millones, a través de un convenio de 313.000 euros. Entonces, de ese exceso de financiación se ha hecho la aportación municipal para la ejecución de esa obra. Entonces, la obra en realidad, yo creo que el proyecto siempre fue de 800.000 euros. Lo que pasa es que se previó en el presupuesto únicamente esa parte con la finalidad, con la financiación de fondos. Lo que se hace es colocar la financiación que nos toca aportar. Si no, no se podría ejecutar, vamos. No. A ver, entiendo que a actualización do anexo de investimentos Sí. é clara. Sí. Pasamos dun total do proxecto que pon aquí Pon la anualidad. a 1 de Sí. xaneiro aprobado 420, aquí pon anualidade 26. Travesía do Seiro, actualización do anexo de investimentos 800.000. Eu leo a documentación que se me entrega. Por tanto, Sí, mira, la modificación presupuestaria, según la base 15 del anexo de ejecución del presupuesto, que esta la introducimos, cada vez que se hace una modificación presupuestaria que afecte algún anexo del presupuesto, es decir, o el anexo de inversiones o el anexo de personal o al anexo de las subvenciones, cada vez que se hace una modificación que afecta a estos anexos, hay que actualizar los anexos para que siempre arrojen la información correcta. Entonces, por eso vienen los anexos por eso siempre cuando hay una modificación que viene al pleno, o pues si hay una modificación del capítulo 1 de personal por cualquier motivo y tal, ese anexo que se acompaña del presupuesto se va actualizando. Que en realidad los anexos son lo que sirven de soporte a las previsiones presupuestarias, o sea, no tienen otra finalidad que esa. Entonces, en principio, cuando actualizamos el anexo, lo que estamos diciendo, pues que esta inversión con este código tiene esta financiación y ahora es por este importe. Pero otra cosa, no sé.
No, que no. No, que te decía un poco en qué consistía la modificación, pero... Eu me remito á documentación que se me entrega. Aquí pon anualidade 26, además insinuache que no ano 27, que tamén había partida para isto. Non o sei, porque aquí só pon anualidade 26, 800.000 euros. O que se lle está dotando crédito é por o importe total da obra, porque así o exixe a normativa de fondos edilvados. Xa estaba o 60%... Pero estamos falando dunha falta de planificación, que eu cando tede razón, pois respeto, digo tal, pero aquí falta de planificación non hai, porque están todas as inversións no anexo de investimentos. Non hai unha sola nova... As malas inversións, os cambios, bueno, no. Y lo que digo, en el siglo XVI, Galilei, de aquel momento todo el mundo decía que la Tierra era plana. Surso, la financiación es plana. En el siglo XVI, Galileo Galilei. Es plana. Y Galileo Galilei dijo que era circular, que era redonda. Por mucho que usted lea, la travesía do Oseiro siempre tuvo un proyecto con una financiación y el proyecto es de 770.000 euros. En el siglo XVI, en el XVII y en el XVIII. Siempre fue redonda. La travesía do Oseiro siempre fue redonda. Por mucho que usted lea, y además da igual lo que explique Emilio, lo que explique el interventor, porque parece que ustedes quieren dar a entender que esto es plano, No es verdad. Una cosa es la planificación y otra es la financiación. Y esto lo hacen todos los ayuntamientos. Y es más, entiendo que ni Noelia ni el Partido Socialista nunca tuvo ninguna responsabilidad de gobierno. Nunca. Lo de planificar, bueno, pero usted sí que tuvo responsabilidades de gobierno. No me diga usted todas las modificaciones presupuestarias que hubo en la Diputación, porque es de traca. Si hay una administración en la que usted estuvo y tuvo responsabilidades de gobierno, es la propia Diputación. ¿Cómo puede decir aquí? Es que tenía un... No, la obra de la travesía de Oseiro fue 770.000 euros. Siempre fue esa la cantidad. ¿Planificación? No, esto es financiación. Y se va a ejecutar. Y cuando se ejecute y esté terminada, y pasen ustedes por allí, díganle a los vecinos de la travesía de Oseiro, es que esto no saben planificar, pero la obra está hecha. Que creo que eso es lo que le molesta. Y lo que más le va a molestar es que a día de hoy todos, prácticamente el 90%, 90 y pico por ciento de los proyectos que se van a ejecutar están ya planificados, están entregados, muchos con autorizaciones y otros ya en tramitación de autorizaciones. Están todos. Ahora, lo que necesita este concello es buscar cuál es la financiación. Una de las situaciones, la Rectoral de Loureda. No se preocupen, de verdad. La Rectoral de Loureda, y está hablado con el arzobispado, es para, en el momento que se firme lo que es la ejecución de esta obra, se va a hacer una adenda al convenio donde se va a ampliar, no se va a ampliar, se va a poner que si se firma la adenda en el 2026, el plazo de actuación son 30 años más 5 más 5. Es decir, los vecinos de Loureda van a poder disfrutar de inicio, porque el convenio es renovable, hasta el 2066. A ver quién está aquí. 2066. Y ojo, siendo Loureda, la Rectoral de Loureda, uno de los bienes patrimoniales más importantes de nuestro concello, que es, quizás sea la única posibilidad de declarar BIC. Y no solo es un proyecto de acceder a lo que es la reforma de la Rectoral, sino a mayores es un proyecto de futuro. Porque si hay una pieza importantísima, vital, que yo creo que deberíamos todos luchar por ellos, no solo es la Rectoral en ese ámbito, sino también es lo que se denomina la huerta de la Iglesia. Es el mejor jardín, la mejor zona verde que pueda haber en Arteixo. Y esa es una actuación de futuro. Ampliar paseo fluvial hasta la zona del Iglesario de Loureda y a partir de ahí, en este caso, volver a hacer actuaciones y luego trabajar y proyectar por el futuro. Y oiga, en Loureda, por supuesto,
¿El centro social del Foso? Pues sí. Y si lo podemos mantener, lo vamos a mantener. ¿El centro social de Quintáns? Sí. Si lo podemos mantener, lo podemos mantener. Y ahora vamos a hacer un centro de referencia en Loureda, en el Iglesario, que además es un sitio que comunica bien con el paseo fluvial. Pero oiga, le recuerdo que, por ejemplo, la parroquia de Oseiro tiene 5 centros sociales. Villarrodriz, Frosel, Oseiro Aldea, Solimar y Rañobre. 5 centros sociales. Que haya un gran centro de referencia en la rectoral de Suevo, del Iglesario de Loureda, no tiene nada que ver para seguir manteniendo lo que son los otros centros. Y luego, la Xunta, que aquí lo que se ha conseguido es la financiación por parte de la Xunta. 300.000 euros por parte de la Xunta para cofinanciar esta obra. 300.000. Es la primera vez que en este caso la Xunta de Galicia, a través de la Consellería de Cultura, financia una obra para el Concello. Llevamos 19 millones de euros recibidos de subvenciones. 19 millones de euros. Si eso no es planificación, ¿qué es? Lo vuelvo a decir, Surso, ¿la Tierra es plana? Sí, no. La realidad, la Tierra es redonda. Y una cosa es planificación y otra cosa es financiación. Y ustedes confunden una cosa con otra. Y el problema que tienen es que todas las obras que se van a ejecutar están los proyectos y en el momento que vayamos adecuando y consiguiendo financiación se van a ejecutar. Y este no va a ser el último modificado. No, lo sabemos. Como hemos hecho durante los últimos 15 años y como hacen, en este caso, todos los ayuntamientos. O Carballo no va a hacer modificaciones de crédito. ¡Ay, Dios mío! Carballo, con los fondos EDIL, modificaciones de crédito. Se está haciendo una modificación de crédito, creo que en Carballo ahora, de millones de euros. Carballo. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Punto terceiro, aprobado por maioría dos presentes. Punto cuarto, aprobación da adenda ao convenio de colaboración entre a Consellería de Economía e Industria, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria da Coruña, Xestión do Solo de Galicia, Xestur e o Concello de Arteixo para a execución da actuación Novo Colector Interceptor Suevos Bens. Bueno, recíbese por parte de Augas de Galicia unha nova adenda ao convenio entre os diferentes organismos para modificar e mellorar o texto deste convenio. Esta infraestructura e dito convenio sempre contou co noso voto a favor ao tratarse dunha obra cunha gran importancia que busca solucionar os problemas de capacidade que sufre a rede de saneamento en Arteixo. Este colector ten a capacidade suficiente para asumir o volumen de auga que se xenera durante grandes choivas, evitando así desbordamentos o areneiro de Suevos. Esta obra na que se ven implicados diferentes organismos como Augas de Galicia, Consellería de Economía e Industria, Xestur, Portos e o Concello, os cales elaboraron dito convenio que sempre contou co noso apoio, tendo en conta a importancia que o feito require, vai seguir contando co noso voto favorable. Nada máis, gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Con respecto a este punto, decir que os veciños de Suevos levan sufrindo dende fai moitísimo tempo unha serie de problemas continuados que vemos dando conta reiteradas veces en distintos plenos e dos que aínda non temos solución. Por citar algúns, pois a legalización de núcleos, problemas de tráfico recurrentes. Outro é o que nos ocupa neste punto, son as preocupantes verteduras que levan anos producíndose e que, aparte de deteriorar unha vez tras outra a estrada CM001, creo que é o nome, verten ao terreno e mesmo as praias próximas a augas contaminadas. Pulamos reiteradas veces por acordo entre todos os actores implicados, que non son poucos en este caso, son a Consellería de Economía, Augas de Galicia, Autoridade Portuaria, Xestur e o propio Concello. Ese acordo final se materializa no convenio de que ahora imos aprobar a adenda, mediante unha canalización que amplía a sección que permita que toda esa que ten que ir hasta Eduardo de Bens poda finalmente chegar ao seu destino e non quedarse polo camiño cos verquidos que estamos sufrindo. Fíxese un prazo o máis preocupante desta adenda que remata o 31 de 12 de 2027, ainda dicindo
que os prazos son aínda maiores, non? Eso implica que vamos a pasar dos invernos máis sufrindo estas deficiencias, estas graves deficiencias, estes verquidos, que ademais son de aguas fecais. Pero, bueno, non vamos a ser nós nos que poñamos traba ninguna a esta solución, polo tanto, imos votar a favor. Gracias. Nada, anunciar o noso voto favorable a unha cousa, a un tema tan importante como este, non? Que levan sufrindo os veciños e veciñas de Suevos e todos aqueles cidadáns que transcurren polas carreteras da zona, estes problemas tan graves que nos parece sumamente necesario que de unha vez por todas queden solucionados. Nada máis. Bueno, yo nunca terminaré de sorprenderme. Este punto es exactamente igual que el anterior. Exactamente. Y aquí, por parte de la oposición, nadie dice que hay mala planificación por parte de la Consejería de Industria, por parte de Sestur, por parte de la Autoridad Portuaria, por parte del Concello, por parte de Aguas de Galicia. Ahora, en este punto, la tierra es redonda. Lo vuelvo a decir, es exactamente igual, porque es un proyecto licitado, lo que se hace con esta adenda es el ajuste de financiación. Exactamente igual que lo anterior con la travesía de Oseiro. Exactamente igual. Pero bueno, aquí no hay mala planificación. Aquí está todo bien. Aquí está todo perfecto. Aquí vienen las elecciones. Venga, hombre, yo os vuelvo a decir, es que es increíble, porque a mí, si hubiera una coordinación de un punto con otro punto, pero en este punto a ustedes les da igual. Y es exactamente igual. Hay una adenda del convenio donde se reajustan las cantidades y las anualidades de la financiación de la obra. Noelia. Bueno, esperamos que a aprobación deste convenio sexa por fin a solución a un grave problema, como dixen antes, que levan sufrindo os veciños de Suevos, que se faga o posible por rematar a obra o antes posible nas mellores condicións para acabar con toda esta problemática que levan xa non meses, sino anos sufrindo, como dixen antes. A verdade é que eu non sei a quen queres confundir con que os puntos o anterior con este teñen que ver. Nós non falamos, cando interviño Rodolfo, de que os números estiveran mal ou as partidas non se puderan facer cambios dunha partida para outro. Estábamos falando simplemente do xogo presupuestario que se leva facendo con ampliacións de crédito ou cambio nas partidas según conveña. E o mundo é redondo non por co inventaras ti, xa leva moitos anos sendo redondo. Gracias. Bueno, este estado de permanente asombro que dice o señor alcalde, agardemos sinceramente que non lle pase factura de algún xeito, non? Porque en este caso non entendo a que é debido como nosotros, non? Pero sempre asombrado de que votemos a favor, ese o asombro de que todos os grupos da oposición votemos a favor deste proxecto. Cando efectivamente está planificado de tempo, sempre o apoyamos, o seguiremos apoyando, e o único que hai que lamentar, insisto, en eso de que non parece que, non botando as culpas a ninguén, sino pode ser polo propio terreno, pode ser polo que sexa, pero igual se tuvo que empezar moito antes a facer esta obra. Pero parece ser que nos van a quedar, polo menos, aínda dos invernos, en estas situacións. Esperemos que non se vaya a deteriorar outra vez a estrada, que esa vai polo enésimo arranxo, non? Esperemos que desta vez non, pero esas verteduras de aguas fecais, ademais, altamente preocupantes, ainda se van producindo un tempo. E mira que levamos anos con isto non se pudo facer antes. E aí sí que hai que criticarlo, non? Que vale, que son moitos os autores implicados aquí, que é moi complicado chegar a un acordo con todos, vale, efectivamente. Pero, bueno, votamos a favor, creo que todos votamos a favor, entonces non sei asombrarse
xa parece que pode ser un problema para o señor alcalde ese estado permanente de asombro ante todo o que decimos a oposición. E non me quero estender máis. Gracias. Nada que dicir, hai quen se asombra por calquer cousa, eu tamén me podo asombrar porque isto non estexa feito. Eso é o que me asombra, é que os veciños sigan sufrindo o que siguen sufrindo. Podemos decir así de claro que no siglo XXI parece a obra do Escorial, que xa é de outros siglos. Pero lexos de poñer en dúbida que é unha obra complicada, de que hai moitos actores que participan, etc., pois non vexo que lle asombra. Nos estamos de acordo en que se lle dé para diante, en que se solucione e nos alegra, e sobre todo nos alegra porque non está sufrindo e que non ten máis que dicir o tema. A usted lle asombra, pois, a usted lle asombran moitas cousas, a mí tamén me asombran outras que vostede dice. Me asombra, me seguirá asombrando y no hay ninguna cosa yo lo digo porque es lo mismo, exactamente igual que la aprobación del punto anterior. En el punto anterior se llevó lo que es la modificación. Estoy en mi turno de intervención, yo no tengo problema. En el punto anterior, dentro de lo que es la planificación de una obra de 770.000 euros, donde había una planificación y una partida de financiación presupuestaria, que eran 400 y pico mil, de fondos europeos, se viene y se completa la financiación que le corresponde a la parte municipal. Aquí, bueno, yo creo que ustedes, primero, esto no es la aprobación de ningún convenio. Esto es una adenda a un convenio existente. Ya existía. Se han conseguido más de 3 millones de euros para poder ejecutar esta obra, implicando a 5 administraciones. 5 administraciones, ¿eh? Claro, como ustedes no leen tampoco la adenda, pues pasa que, oye, pues la financiación, en este caso, se modifica. Pues oye, la Consellería financió 1 millón en el 25 y ahora en el 26 no financia. Sestur, 14.000 en el 25 y ahora va a financiar 720.000. La Autoridad Portuaria financió 300.000 en el 25 y ahora va a financiar 218.000. El Concello, 173.000 en el 25 y ahora va a financiar 222.000 en el 26. Se reajustan las anualidades. Pero es lo mismo que la travesía de Oseiro, exactamente igual. Raúl, no se preocupe. Una cosa es financiación y otra cosa es ejecución. ¿Vale? La obra no se va a acabar en el 27. La obra no se va a acabar en el 27. Que probablemente en el 27, dentro de lo que es la adenda del convenio y dependiendo de lo que es la propia ejecución, liquidación o alguna cuestión que pueda haber partidas que sean necesarias financiar en el 27. Lo digo porque no vale que para el año que viene, cuando aprobemos los presupuestos, y a lo mejor aparece una partida financiadora de lo que es el colector de Arenero Benz, que a lo mejor es la liquidación, cuando esté la obra terminada y entregada nos digan que es mala planificación también. Porque en este caso la obra está a punto de ponerse en funcionamiento. La obra. Quedan todavía distintas fases, pero la problemática más importante que están sufriendo los vecinos de Suevos y más vecinos de Arteixo, que es poner, en este caso, en servicio la carretera de la Costa de Benz, se va a producir, pues probablemente, si no es una cuestión de semanas, en 1 o 2 meses. Si no es una cuestión de semanas. Porque la obra está prácticamente en el tramo de la carretera ejecutada al 90 y pico %. A partir de ahí quedará ya lo que es la interconexión con la zona de la depuradora y, hombre, pues siento decirle, para que no se preocupe, si no lo siento, al revés, me parece que es una noticia positiva, pues probablemente en el invierno del 26 pues ya esté funcionando todo el colector de, en este caso, cofinanciado que va en este convenio. Siento decirle, o al revés, creo que es buena noticia, va a estar funcionando. Que no quiere decir que, oye, que falte por terminar la financiación. Que a lo mejor hay que financiar o pagar alguna cosa en el año 27. Y luego, sí que es verdad que somos esta situación que se ha dado y que ha sido muy compleja y también se están ya terminando los plazos de ejecución,
Probablemente la obra de ejecución del acceso ferroviario termine en los próximos meses. Y la obra de ejecución del acceso ferroviario es una de las principales que hace que interactúen los camiones. Ahí sí que provoca problemas de tráfico el tema de la obra de acceso al puerto exterior, al acceso ferroviario. Se va a terminar también en los próximos meses. Se va a reabrir la carretera de Suevos, si no es en semanas, en un par de meses. Se va a poner a funcionar el colector del Arenero a Suevos. Se van a eliminar lo que son los vertidos. No sabemos planificar. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto cuarto, aprobado por unanimidade dos presentes. Punto quinto, aprobación das bases reguladoras para a concesión de subvencións de mantemento de equipo tecnolóxico educativo. Estas bases reguladoras para a concesión de subvencións de mantemento do equipamento tecnolóxico educativo é unha continuidade das anteriores ca incorporación de todos os centros do termo municipal para unha maior repercusión entre o alumnado. O único cambio existente é a modalidade de subvención e contará con noso voto favorable. Nada máis, gracias. Sí. Bueno, estamos... agrádanos que estas bases reguladoras sexan para convertir subvencións que o ano pasado eran nominativas e que pasen a concurrencia competitiva. Se ven, vemos tamén que, con agrado, que, sean compatibles tamén con outro tipo de subvencións e que se podan, digamos, sumar aos gastos que se derivan, non? O que nos xurden así algunhas dúbidas lendo estas bases, como que, o ano pasado todas estas subvencións nominativas que pasan a concurrencia sumaban unha cantidade de 81.500 euros, non? E este ano non sabemos se se vai a mellorar, se se vai a igualar, se se vai a baixar. Entonces, a pregunta é canto teñen previsto dotar para esta partida, que, esa tamén é outra cuestión, a que partida vai adxudicada, non? Entendo que na Administración Xeral de Educación a outras subvencións de libre concurrencia, aínda que aquí ven un total de 405.500 euros. Entón, pois esas son as inquedanzas que nos quedan, non? Mais, unha máis. Quen formaría parte desa comisión avaliadora da que se fala? Quen sería ese xurado que baremará todas estas subvencións de concurrencia competitiva? Nada máis. Ben, algunha das dúdas xa se expuxo o compañero Xurxo, polo tanto non reincido nelas. Alégranos que se fagan este tipo de subvencións cara aos nosos centros educativos, porque se ven revertidas na formación dos nosos nenos e nenas, en temas de equipos informáticos e tecnolóxicos que os teñan actualizados e que poidan contratar os servicios necesarios para que funcionen, etc. Por lo tanto, pouco máis que dicir, o noso voto vai ser favorable, aléganos que pasaran a ser unhas subvencións nominativas a ser por concurrencia competitiva, que creemos que é como deben de funcionar todas as subvencións das administracións públicas. Nada máis. Sí, bos días a todas e a todos. Pois, en primeiro lugar, agradecer o voto enunciado e favorable por parte de todos os grupos e, en este caso, como xa expoñían vostedes, efectivamente, para pasar, xa por legislación e por normativa, das subvencións que eran nominativas
a concurrencia competitiva este ano, non? Que é un proxecto de Arteixo e Innovación que viña dende o ano 2001, que o levaba a cabo a Fundación Amancio Ortega, e no centro educativo o Ponte dos Brozos, e xa no ano 2011 é cando o Concello de Arteixo asume esta financiación total para os centros educativos en todas as etapas escolares, dende infantil, dende primaria, dende secundaria, o bacharelato e tamén a formación profesional, non? Entón, en este caso, durante estes anos tivo unha valoración e evolución positiva e, polo tanto, que se trata é que os centros educativos tamén teñan esa autoxestión, non? A hora de adecuar todas esas infraestructuras tecnolóxicas e mantemento das mesmas, non? E sempre que cada centro ten unhas necesidades específicas e diferenciadas de cada un deles, non? E, en este caso, a financiación vai a ser sempre o 80% do proxecto que presenten os centros educativos, que incluso se pode anticipar para que teñan esa flexibilidade durante o curso escolar e unha vez que finalicen e justifiquen, aboaríase o 20% restante. Aí vais a ter en conta nesa valoración os números de equipos tecnolóxicos e o grado de utilización educativa, tamén o estado de conservación e de obsolescencia de todos os equipos, o impacto das actuacións na continuidade e a calidade do servicio educativo, que é do que se trata realmente, favorecer a todos os nosos nenos e nenas dos centros educativos, tamén esas incidencias que poidan ter un carácter urxente ou prioritario de actuación e que teñen unha marxa o centro educativo de poder resolvela, sempre con un informe técnico que o justifique, e tamén poder evitar esas interrupcións inmediatas do servicio educativo, non? Tamén a adecuación técnica e económica do servicio que contraten, e aquí tamén o que favorecemos sin dúbida é ese alumnado con necesidades especiais, o que pretendemos é favorecer e tamén permitir ferramentas de accesibilidade e tamén do que é a brecha digital, que tanto intentamos potenciar tamén o que foi na época COVID e que queremos seguir mantendo e seguir mitigando esa brecha digital. En canto ás dúbidas que plantexaban a financiación, mantense o mesmo importe económico na mesma partida, eso non variou, entón vais a manter. De feito, o ano pasado a asignación total que se dera con todos os importes justificados foron 76.500 euros, e quen formaría parte desa comisión, pois o normal, temos un plan estratégico normalmente tamén ben definido, en este caso soen ser os responsables en este caso do departamento que xestiona, tamén o ámbito político, tamén normalmente está concelleiro ou concelleira dese área, e en este caso valorarase se necesita algún outra persoa especializada para a valoración destes equipos. Por tanto, nada, agradecer o voto favorable e espero haberse aclarado as dúbidas. Moitas grazas. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto quinto, aprobado por unanimidade dos presentes. Punto sexto, moción do Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo sobre o rexeitamento da construción dunha estación de mercaderías no entorno de Souto. Vale, paso a ler a exposición de motivos. No mes de novembro de 2024 e ante as informacións publicadas polo Ministerio de Transportes e de Mobilidade Sostible nas que se falaba de iniciar o estudio informativo para construir un ramal sur de acceso ao porto exterior de Langosteira e a posible construción dunha nova terminal de mercancías en Uxes, a unanimidade da Corporación deste Concello decidiu remitirlle ao Ministerio a nosa oposición a esta decisión que foi recibida e tida en conta polo Goberno do Estado. Sabemos que o Concello de Culleredo pediu que dita instalación fose en Ledoño, un lugar máis axeitado que podería impulsar o desenvolvemento logístico do Concello veciño e a nosa comarca, pero
As últimas informacións do Ministerio valoran que esta proposta non é técnicamente posible e que están a estudiar a construción dunha nova infraestructura no entorno das parroquias de Orro e Souto. Unha vez recibida dita información, a veciñanza do núcleo de Souto, que unha parte pertenece ao noso concello, están a recoller sinaturas contra esta posible decisión e solicitan a paralización deste proxecto polo seu impacto directo sobre o núcleo residencial e rural consolidado, así como a apertura dun proceso rigoroso de avaliación de alternativas afastadas das zonas habitadas. A motivación de dita oposición é a seguinte: incompatibilidade coa contorna residencial e rural. Souto non é un espacio industrial, senón un territorio habitado con vivendas, actividade agraria e valor ambiental. A implantación dunha terminal de mercancías é incompatible con esta realidade. Impacto acústico severo, especialmente noturno. As operacións ferroviarias, manobras, axustes, carga e descarga xerarán niveis de ruído incompatibles co descanso e saúde dunha contorna residencial. Vibracións con afección directa ás vivendas, que aproximadamente menos dun quilómetro hai un número de vivendas que implica unha exposición continua a vibracións derivadas do tráfico ferroviario. Incremento do tráfico pesado, a instalación xerará un fluxo constante de camións, transformando estradas locais en eixos logísticos con impacto directo na seguridade viaria, ruídos e emisións. Deterioración da calidade do aire e a actividade logística intensa supoñerá un incremento de emisións nunha zona actualmente caracterizada por niveis baixos de contaminación, riscos de mercadorías perigosas. A posible manipulación do transporte de mercancías perigosas introduce un risco inaceptable na contorna habitada. Falta de información e participación pública. A veciñanza afectada non foi informada nin consultada adecuadamente, vulnerando o principio básico de transparencia e participación cidadán. Desde a Corporación Arteixán sumámonos a esta petición da veciñanza afectada, deixando claro que non existe oposición ao transporte ferroviario nin ao desenvolvemento logístico. Só estamos en contra da localización proposta polos graves impactos que xerará sobre unha zona habitada e pedimos unha negociación co Ministerio, cos concellos e a poboación afectada para consensuar o mellor lugar para a dita instalación. Por todo isto, o Pleno do Concello acorda solicitarlle ao Ministerio a paralización do proxecto de instalación dunha estación de mercadorías ferroviarias na zona de Souto polo seu impacto directo sobre un núcleo residencial e rural consolidado, así como a apertura dun proceso rigoroso de avaliación das alternativas afastadas de zonas habitadas coa participación de concellos e poboación afectada. Bueno, nós imos apoiar esta moción, así o manifestamos tamén fai unhas semanas na reunión que mantivemos cos veciños afectados que crearon unha plataforma e que, como dixen, compartimos as súas preocupacións. Contan co apoio do noso grupo para impedir a instalación desta estación de mercadorías ferroviarias na zona de Souto, non porque estemos en contra, como indica a moción, do transporte ferroviario ou do desenvolvemento logístico, senón porque pensamos que non é o lugar axeitado para dita instalación polo impacto negativo que lle causaría o núcleo residencial. Tamén cabe decir que, aínda que manifestamos o noso rexeitamento e apoiamos os nosos veciños, o lugar desta estación, de momento está sen determinar e de momento son puntos de visión. Igualmente, anticipándonos, o noso voto vai ser favorable. Nada máis. Gracias. Sí. Ben, pois, evidentemente, a estación de mercadorías ten que mudar de onde está, ten que facerse a obra, etcétera, etcétera, pero como sempre pasa nas grandes infraestructuras aquí, bueno, pues arrásase por donde máis cómodo é, e non é así. A visión dos veciños e veciñas ten que prevalecer a localización, digamos, das infraestructuras donde o sentido común nos dá, e iso é o CLT de Ledoño, a verdade. Falaba a exposición de motivos desta moción do PSOE que en novembro do 24 xa o BNG preguntou, en novembro do 24, o día 10 de novembro do 24, preguntou no Congreso
si esta, porque tamén saen as noticias para ver o que opina a xente, se é un borrador dun anteproxecto de, a ver, vamos a definir o que temos entre mans e iso é sobre todo o que debe prevalecer, non? Unha, o sentido común de preguntar si é ou non é viable donde se tiña pensado localizar, que era en Uxes. Afortunadamente, o goberno recuou aí e nós xa lle dimos nesa pregunta, xa digo, do 10 de novembro do 24, a opción de que o CLT de Ledoño era a mellor opción e, bueno, agora parece ser, porque tamén é un sondeo do que vai aparecendo por aí nos medios, na prensa, e temos que saber si ese é a primeira opción que baralla o goberno. Xa sei que o Concello de Culleredo, a través dunha moción que presentou o BNG de Culleredo, os nosos compañeiros do BNG de Culleredo, incidiron en que o CLT de Culleredo era a mellor opción, porque ademais se aproveitan infraestructuras xa feitas e non se dañan terrenos novos para, bueno, que poden danar, como neste caso, si é na parroquia de Souto, pois danarían toda a zona residencial que é natural que temos ali, non? Por tanto, apoiaremos a moción, bueno, pedindo tamén que se aclare o goberno do Estado a ver onde quere situar esa estación de mercadorías. Non entendemos que seña na zona de Orro Souto, senón máis ben na de Orro cara a Ledoño, incluindo a CLT, que sería, eu creo que o mellor sitio, porque aproveitarías infraestructuras, incluso ferroviarias, que teñen por ali, aínda que haxa que facer unha nova, pois a infraestructura debería ir en paralelo a que hai, non? Entón, bueno, pois entendemos que esta moción leva o sentido de que queremos as cousas claras, que está pensando o Ministerio e o Goberno do Estado, e queremos que o lugar de Souto deixe de ser, bueno, pois ese blanco onde se poda facer pois toda esta infraestructura que acabará danando tanto o medio ambiente como a zona habitable que temos no noso concello. Bueno, pues como siempre, la manera de proceder que hace el Ministerio. Algún iluminado desde Madrid, que hay que decirlo así abiertamente, mediante una fotografía de Google, pues se pone a diseñar infraestructuras, en este caso además de la entidad o de la importancia que puede tener lo que es una ubicación de una estación de mercancías, ¿no? Otra, del Ministerio. Entonces, dentro de lo que es la actuación del Concello de Arteixo, y les recuerdo que nosotros empezamos con... hubo una... sobre todo cuando se planificó, bueno, el puerto exterior, el acceso ferroviario, creo que se va a terminar a inaugurar en el 26 y el 27. Eso sí que es planificación por parte del Ministerio, ¿eh? El puerto está funcionando, pero bueno, 20 años después aparece ahí un ferrocarril. Y cuando fue el tema de la decisión de planificar el acceso ferroviario al puerto exterior, pues ahí sí que el Concello pues, tuvo un problema. El Ministerio, como hace siempre, desde el Google Earth, pues empezó a planificar y para ellos la propuesta para el Ministerio pues querían hacer la conexión ferroviaria al puerto exterior desde la estación de Uses, atravesando Santa Icía, atravesando también la zona de Villarrodrís, cerca de los colegios de Galán y atravesando en falso túnel al lado de Rañobre, al lado 20 metros de las casas. Nosotros siempre nos opusimos a esa opción, ¿no? Y las palabras del Ministerio es que es la más barata. 99 millones de euros.
Cuando nosotros siempre insistimos. Es verdad que el Ministerio, quiera o no quiera, a veces pues tiene que hacer los estudios de impacto ambiental y planificar 3 propuestas. Y había una tercera propuesta, que era la propuesta que se está ejecutando actualmente, que se denomina Biopuerto Exterior, y que el 90% de esta propuesta va enterrada. ¿Qué pasa? Estaba descartada porque valía 140 millones de euros. Siempre, siempre en esta misma actuación, el Ministerio obra igual. Aquí, claro, hacen el sondeo, yo creo que ya nos conocen también aquí en Arteixo, y bueno, pues hacen el sondeo, la posibilidad de hacerla en Uses, que es estación. El Concello se opone. El Concello de Arteixo se opone, sabiendo que no la pueden hacer allí. Sabiendo que no la pueden hacer allí. Como el Concello de Arteixo se opone, el Ministerio sigue mirando la fotografía de Google Earth y dice, bueno, pues vamos a llevarla al Concello de Culleredo. Importante. La estación de mercancías está proyectada en Orro, no está proyectada en Arteixo. Para nosotros, y en este caso es muy importante, respetar también la opinión que tiene el Concello de Culleredo y la Corporación de Culleredo. Porque no tiene sentido que si el Concello de Arteixo se opone a que se haga la estación en Uses por el impacto que puede dar a la población de Uses a la población de Souto, que estos cogieran a lo mejor el límite y la echamos un poquito para adelante. Porque aparte, y yo sí que estoy en contra, ellos no quieren hacer una estación de mercancías, quieren hacer un vial de espera nada más. ¿Por qué? Porque hay una cosa que nos perjudica a Arteixo y a Culleredo, pero que beneficia a otros, que se llama la urgencia. Y hay una urgencia de sacar la estación de mercancías de Coruña, de San Diego. Y la hay. Pero la urgencia de sacar la estación de mercancías de Coruña no puede ir en contra del territorio de Arteixo y de Culleredo. Y está claro. Y no hay ningún condicionante técnico, ninguno, que no se pueda hacer una estación de mercancías en Ledoño, al lado del Centro Logístico de Transportes. No hay ningún condicionante técnico. Sí que hay un condicionante importante, que es el económico, que cuesta más. Y a lo mejor, desde el Ministerio, trasladado en este caso por los ayuntamientos de Culleredo y de Arteixo, le podemos decir, oiga, ¿y por qué no planifican una verdadera estación de mercancías en el Centro Logístico de Transporte de Culleredo que sirva para algo más que ser un aparcadero de un tren de madera? ¿Por qué no planifican con futuro? Yo ya sé la respuesta que te van a decir. Van a decir, es que cuesta más. Ana? Ben, dende aquí quería facer un chamamento a todos os veciños e veciñas que poidan firmar esta petición a través de Change.org que solicitan os nosos veciños de Souto, Uxes, de toda a zona, non? Tamén os veciños conlindantes de Orro, do Concello de Culleredo, pois darlles o apoio con esa firma e que o Ministerio pois reflexione sobre este tema. Non é a choc de un invento de que queiran facelo ali, sino que, bueno, saliu xa nos medios de comunicación. Eles queren utilizar eses 2 puntos que ten a zona de Orro, onde existía xa unhas vías antiguas, non? E, como dice ben o señor alcalde, queren facer un vial de espera, non unha estación realmente, pero nos parece que é un prexuicio total para os nosos veciños máis próximos a nós, que son os de Souto e tamén para os de Culleredo. E, ademais, no Concello de Culleredo, 1 de abril, pois aprobaba de maneira unánime pois a solicitud de facer esa estación ou ese vial de espera na zona de Ledoño, onde está o polígono de logística de Ledoño, que creo que xa tiña algunha instalación que ao mellor non é válida, que ao mellor é máis caro facelo ali, pero que aos veciños e veciñas non nos importa realmente se é máis caro ou non. O que nos importa é que non se prexudiquen
as vidas das persoas e o medio ambiente das nosas zonas, non? Polo tanto, pouco máis que dicir. Creemos que é unha demanda totalmente xusta por parte dos nosos veciños, os cales apoiamos completamente, e tamén apoiamos o noso concello veciño, que é Culleredo, que solicita o mesmo que estamos aquí a falar, non? Nada máis. Gracias supoño que polo voto afirmativo, non? Bueno, pouco máis que decir sobre este tema. Como dixen antes, é algo que xa falamos en portavoces, e creo que todos os grupos estamos de acordo. Creo que temos que estar todos de lado dos veciños, neste caso, para que non nos collan por sorpresa e finalmente acaben poñendo a estación donde caia, non? E despois xa tarde, como pasa con moitas outras cousas. Pouco máis que decir, que a moción conta con noso apoio e nada máis, gracias. Sí, brevemente, comentar que nós temos que estar ollo visor das noticias que se vayan trasladando, evidentemente poñendo todo o noso empeño en que ao Concello de Arteixo esta estación de mercadorías ou esta infraestructura en Agarda, como lle chamades, bueno, pois non lle afecte aos veciños e veciñas do noso concello, nada máis. Hombre, yo creo que si hay una cuestión, y sobre todo con la trayectoria, la experiencia en la que nos hemos visto, y sobre todo en este tipo de infraestructuras, yo creo sinceramente que en Horno se va a hacer. La lógica, el sentido común, la planificación, el futuro, el desarrollo. Es verdad que parece siempre que esa actitud reiterada del Ministerio de hacer globos sondos a ver si cuela, porque a ver si abarato, es una actitud generalizada. Y ojo, que el Ministerio abarata cuando le conviene, porque hay otras infraestructuras que les da igual gastar lo que tengan que gastar, pero abarato lo que le conviene. Y en este caso, porque realmente, si hubiera una intención de planificar una verdadera estación de mercancías ferroviarias que sirviera para el futuro y que sirviera también para ver qué tipo de mercancías realmente se pueden utilizar, y nadie discute que el transporte ferroviario sea más sostenible y menos contaminante, pero hay que saber qué se mueve por él. Pero aquí el Ministerio le da igual. Él tiene un problema de que tiene un montón de trenes en San Diego cargados de madera y quiere acumularlos en otro lado. Esa es la realidad. Y quiere gastar menos. Ana. Seguramente que prevalece o tema económico, eso está claro. Creo que eso prevalece casi sempre en todas as administracións, sean estatales, sean autonómicas, sean locais. O tema económico, evidentemente, que para quen goberna sempre é importante, pero dende o cidadán da pé e dende os gobernos locais, que son os máis próximos aos veciños e veciñas, pois temos que facerlle ver a administracións superiores que o que hai que ter en conta tamén é a vida das persoas e o medio ambiente no que vivimos, non? As molestias, os ruidos, etc., non? O malestar que van a ocasionar e a destrucción que van a levar a cabo nunha zona tan importante, pois temos que facerllelo ver. Se eles non o queren ver, se eles non, como dice o señor alcalde, se dende Madrid trazan e non están aquí e non veñen a ver o territorio e non teñen en conta a nosa participación como veciños e veciñas a través dos órganos que nos representan, que son os ayuntamientos e os gobernos locales, pois teremos que facerllelo saber. Para iso estamos os cidadáns tamén, para patear, para dar a pataleta, para protestar e para, de forma conxunta, facerlle ver a quen nos goberna, sexa no Estado, na Xunta ou nos concellos,
que isto non nos gusta, non nos interesa e non nos parece correcto que non se nos teña en conta as nosas opinións. Por lo tanto, creo que se os veciños apoian estas firmas, non, que solicitan os máis afectados, que son os veciños de Souto e de Orro, nós, como entidade local, apoiamos ao noso concello veciño, que é Culleredo, que demanda, ademais, claramente que non sexa aí e que propón onde debe ser, pois malo será que, como se é unha palabra galega moi recurrente, non? Malo será que non seamos capaces de facerlles cambiar de opinión, non? Eu agradezco o voto a favor e creo que a moción podía incluso ser institucional, porque creo que todos temos a mesma idea e a mesma maneira de ver as cousas en este tema, non? E, polo tanto, creo que chegaremos a conseguilo. Esperemos que sí. Vale. Si te parece, Eva, la hacemos entonces institucional, ¿vale? Dentro de lo que es la votación. Bueno, si es votación, se hace institucional. Porque ni lo saben ellos, hombre. Vale. A nosa misión é preguntar. Sí, pero te van a decir que están recabando información. Esto es un sondeo, un globo sonda, a ver qué pasa. En Uses no, porque se enfada Arteixo, en Culleredo a ver quién se enfada y no se va a hacer en Orro, hombre, no la pueden hacer. ¿Hay algún problema por poner un punto Es la proponente sana, claro. para que se pregunte ao goberno? O punto dice solicitarlle ao Ministerio para a realización do proxecto de instalación dunha estación de mercadorías ferroviarias na zona de Souto polo seu impacto directo sobre o núcleo residencial e rural consolidado, así como a apertura dun proceso riguroso de avaliación de alternativas afastadas das zonas habitadas coa participación dos concellos e poboación afectada. Claro, a paralización dun proxecto que non sabemos exactamente. Claro, borrador, anteproxecto. Non sei como se podría unificar. Bueno.
Entón, o Pleno da Corporación declara institucional a moción presentada polo Grupo Municipal Socialista, incorporando os acordos propostos, se solicitar ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible información precisa del proxecto que se está valorando llevar a cabo. Sí? Ben, vou facer un pequeno resumen, vale. Bueno, leo a exposición de motivos resumida, vale. Os concellos son a base do noso autogoberno e a administración máis próxima á cidadanía, son quen de dar resposta directa aos problemas do día a día, quen sosteñen os servicios públicos e quen construen a cohesión social desde o territorio. Galicia precisa, por tanto, unha lei moderna, clara e ambiciosa que dea máis capacidade, máis recursos e máis autonomía aos concellos. Pero o anteproxecto sometido á exposición pública pola Xunta nun prazo claramente insuficiente para a súa análise e presentación de propostas non vai nesa dirección. Así o destacan as alegacións presentadas polas diputacións, polos concellos e pola propia FEGAM. Por tanto, por todo isto, pedimos dende o Pleno do Concello que se transfieran os seguintes acordos. Rexeitar o anteproxecto de lei da Administración Local de Galicia por supoñer unha regresión na autonomía municipal e unha recentralización do poder en favor da Xunta. Instar a Xunta de Galicia a retirar e reformular sustancialmente o anteproxecto antes da súa tramitación parlamentaria para adecualo aos principios constitucionais de autonomía local e suficiencia financiera. Exixir á Xunta de Galicia que, con carácter previo da redacción dun novo texto, leve a cabo consulta pública previa legalmente e facilite as memorias económicas que xustifiquen o costo real das competencias que se pretenden atribuir ás entidades locais. Reclamar a fixación por lei dunha porcentaxe mínima garantida de participación dos concellos galegos nos ingresos da comunidade autónoma a través do Fondo de Cooperación Local, que non poida ser reducida unilateralmente mediante as leis orzamentais anuais, demandar a creación de fondos específicos estables e con dotación orzamentaria suficiente para compensar os concellos e deputacións polos gastos derivados de servicios de competencia autonómica, como o mantemento de centros de saúde, educativos e de centros de educación especial, reivindicar que calquer regulación das funcións municipais respete a vontade das poboacións afectadas, instar a Xunta de Galicia a ampliar e flexibilizar os criterios de definición dos municipios en situación de reto demográfico, adoptando un modelo máis inclusivo e adaptado á realidade galega e a concretar medidas de apoio con garantías xurídicas e dotación orzamentaria suficiente, reforzar o compromiso coa lingua galega, garantindo o seu uso normal e promovendo políticas activas de normalización dende os concellos e dar traslado destes acordos á Xunta e ao Parlamento de Galicia e á FEGAM e as diputacións provinciais. Bueno, o noso grupo, sen dúbida, vai apoiar esta moción. O municipalismo é a base da organización territorial e democrática de Galicia. Os concellos son a administración máis próxima á cidadanía, coñecen de primeira man as necesidades reais e garanten a prestación de servicios esenciais, especialmente nun territorio marcado pola dispersión poboacional e o envellecemento. Defender o municipalismo galego é defender a autonomía local, a cohesión territorial e a igualdade de acceso aos servicios públicos. Todo o que a Xunta de Galicia, presidida polo presidente Rueda, pretende cargarse. O anteproxecto de lei da Administración Local presenta importantes eivas que xustifican a súa reformulación, como poden ser insuficiente respecto á autonomía local, a proposta limita a capacidade de decisión dos concellos, recentralizando competencias e reducindo a súa marxe de actuación. Falta de financiamento adecuado xa é un problema a día de hoxe, pero pode agravar máis a situación económica dos municipios, especialmente os pequenos e rurais. Risco de recentralización, a transparencia ou a absorción de competencias por parte de outras administracións pode afastar a toma de decisións da cidadanía. Descoñecemento da realidade galega, Galicia presenta características singulares, dispersión, ruralidade, avellentamento, que non aparecen contempladas no texto,
Nin saben, nin lle interesan. Nós, ao igual que o Grupo Socialista, propoñémoslle que se leve a cabo unha apertura dun proceso de diálogo real coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que se reformule o anteproxecto coa participación activa dos concellos, que se garanta un sistema de financiamento local suficiente e estable, que se blinden as competencias municipais básicas e que se desenvolvan políticas específicas para o rural galego. En conclusión, e para rematar a miña intervención, a defensa do municipalismo é unha aposta pola democracia de proximidade e pola eficiencia na xestión pública. Unha lei de administración local debe fortalecer os concellos, non debilitalos. Gracias. Sí. Bueno, estamos moi de acordo con toda a redacción desta moción que, por suposto, apoiamos, pero vamos a resaltar algunhas ideas e seguro que me deixo algunha ante tal despropósito de anteproxecto que non hai por onde collelo. E a primeira é o mantra: os concellos son a administración máis próxima ao cidadán, pero a consecuencia é que ante cada problema que teñen os veciños acuden ao concello, a súa administración máis próxima, e o concello responsablemente atende esas demandas e intenta solucionarlo ante a irresponsabilidade dos que verdadeiramente lles correspondería estas competencias. E temos múltiples exemplos, citando o SAF, por exemplo, pero hai moitísimos máis. Eso significa que se asumen nos orzamentos o pago de unas competencias que son impropias, que non lle corresponden, que corresponden a outras administracións, e as tensións en tesorería para os concellos son tremendas en todos. Igual en este non tanto, pola capacidade que ten de industria Arteixo e os impostos que ingresa. Outra máis, precisase máis financiamento e menos adxudicación unilateral, porque esa adxudicación a fai a Xunta, toma, e xa está, e orzamento para afrontala non existe na maioría dos casos. A adxudicación de novas competencias, o chou, e falta de orzamento para poder pagar esos gastos que provoca esa consecuencia. Más participación sería outra idea. Esta lei, fundamentalmente, ten que ser redactada por todos os agentes que están implicados no seu funcionamento, e aquí o actor principal son os propios concellos, e soltan un anteproxecto sin ter en conta para nada os propios concellos, que en este caso están representados por a FEGAN. Por a miña experiencia de traballo na FEGAN, sei do que estou falando, en outros casos se fai aquí. A máis importante, a lei máis importante que afecta a administración local, que ten que ser redactada novamente, non en este anteproxecto, sino que vende tanto tempo, é tan antigua que xa fai moitos anos que tiña que ser actualizada. O Fondo de Cooperación Local. O Fondo de Cooperación Local e os cartos que a Xunta ten que dar aos concellos para estas competencias. Bueno, pois isto leva paralizado máis de 10 anos con a mesma contía. O Fondo de Cooperación Local ten a mesma contía desde fai máis de 10 anos para os concellos, e iso, que cantidade de cousas pasaron en estes 10 anos, incontables, e sigue dando o mesmo. Que pasa? Que dá outros cartos, pero finalistas. Finalistas significan que te dou estes cartos para facer isto en concreto que te digo eu. Iso que significa que considera os concellos menores de idade que non son capaces, pobriños, de decidir en que teñen que gastar os cartos. Eso é inconcebible, non? A Xunta, si que sei, entón te digo no que tens que gastar. Os cartos que son teus, porque che corresponde, porque o Fondo de Cooperación Local non é algo que se dá aí porque son moi bo e che dou, non, e por lei se obliga. E podríamos falar tamén do PIB, que é a participación dos ingresos do Estado, que empezando por a súa contía, en primer lugar. Os concellos se quedan con unha parte mínima desa participación, que non corresponde con todas as competencias que desenvolven. E aparte, o reparto que prexudica a Galicia enormemente pola dispersión, non é o mesmo recoller o lixo en unha poboación, vamos a poñer o caso de Castela, que está toda unida en un mesmo sitio, vas con un camión, recolles e punto, que aquí, que está toda dispersa, e os gastos son moitos maiores. A xente tamén, a idade,
que é moito máis maior en Seral e, polo tanto, precisa de outros cuidados e máis fondos. E logo tamén o poder das diputacións. Non é o noso modelo territorial, é ben sabido, non procede dar cartos ás diputacións para que estes den os concellos, porque estamos repetindo o conto que estamos repetindo antes. As diputacións teñen que repartir os concellos, bueno, aquí melloramos un pouco, teñen que dar eses cartos para que os concellos o gasten no que consideren oportuno e pertinente, no? Que sean os propios concellos os que decían. Pero para que se lle dá as diputacións para que estes deriven? Por que non se lle dá directamente aos propios concellos? Bueno, recitamos absolutamente a redacción deste anteproxecto. Para empezar, o redactaron eles, ten que ser redactado de novo. Se me acabou o tempo, gracias. Ben, pois a elaboración do anteproxecto foi un proceso participativo que foi amplio e foi riguroso por diversos estudios, congresos, actividades dirixidas a recoller a visión do mundo local galego. Cando vostedes falan dese proceso participativo, a FEGAN tivo a oportunidade constante de participar activamente en este anteproxecto, que efectivamente é o momento de facer aportacións e aportacións que non sexan só críticas, sino realmente que sexan productivas para este proxecto de lei e posiblemente foran escasas esas alegacións que poido facer que non eran constructivas para o documento nin aportaban. Tivose en conta a realización de enquisas ás entidades locais galegas e tamén a cidadanía, a elaboración de informes e traballos de outras normativas autonómicas e europeas, o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Vigo e a Rede Localis, en materia de Administración Local de Galicia, o estudio da delimitación competencial no ámbito da Administración Local entre a Xunta de Galicia e a Universidade de Santiago de Compostela, o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Fundación Juana de Vega e as 3 universidades galegas para o estudio da planta local galega e o impulso de fórmulas de colaboración municipal. Tamén o Congreso coa Rede Localis sobre a normativa reguladora da Administración Local, o Congreso coa Red Locais sobre os retos e desafíos dos municipios de menor poboación, o Congreso coa Red Localis da reforma das competencias locais e tamén no Congreso sobre a reforma do mapa municipal de Galicia. Por tanto, a participación foi bastante ampla para poder chegar a todos os sectores e, por suposto, tamén o municipalismo que está a FEGAN, como xa dicía Raúl. Segues apostando pola colaboración e a cooperación entre concellos, todas, tanto coas fusións voluntarias de concellos como por outras fórmulas de colaboración intermunicipal, como son as mancomunidades e as áreas funcionais de carácter temporal. Esas fusións voluntarias é verdade que sí que cabe que en casos de concellos que teñan unha situación moi límite vista de maneira demográfica, como é o tema económico, por exemplo, pois teña a posibilidade de que a Xunta de Galicia poida incoar de oficio, pero de maneira e absolutamente excepcional, sempre co acordo favorable dos concellos limítrofes. E, por tanto, aquí sí se teñen en conta o tema demográfico, a dispersión e demais que é o que vostedes en algún momento tamén demandan. O reto demográfico abórdase fronte á incoacción, á inacción, en este caso, do Goberno de España, que é o que realmente ten as competencias. Realmente aquí a comunidade autónoma está moi limitada ante as competencias, pero xa con recomendacións do Consello de Contas, en este caso, acordouse incorporar o réximen especial para municipios en situación de reto demográfico, é dicir, ofrecer apoiar reforzando aos municipios máis vulnerables para a súa dinámica poboacional, unha serie de medidas de apoio e colaboración, tanto económicas como organizativas, o contrario do que vostedes están a dicir. Trátase de favorecer, en este caso. Na novidade en canto a financiamento, a mellora do financiamento local. É dicir que o Goberno de España, que é o competente, como dixen anteriormente, en materia de haciendas locales nas bases do réxime local, e ante esa incoacción vamos a abordar a Xunta da mellor maneira posible ese financiamento local dentro do reducido ámbito competencial. O Fondo de Cooperación Local, como dicían, os principais obxectivos é mellorar, por unha parte, a suficiencia financeira dos concellos,
mediante o incremento de fondos libres incondicionados, do que dicías, Raúl, de que tiñan que ser finalistas. Aquí estamos falando da mellora da financiación dos concellos mediante un incremento de fondos libres incondicionados. De feito, que se destinen para as necesidades que designen os concellos. O incremento da garantía de mínimos a todos os concellos que aumenta actualmente en máis de 20 millóns de euros. Estamos a falar que na actualidade, se temos 118 millóns de euros, incrementarase como mínimo a 140 millóns de euros. A participación dos concellos nos tributos autonómicos tamén se incrementará. Dende logo, isto está por desarrollar máis en miúdo cando entre realmente a lei e poderáse seguir falando deste tema. Tamén o reparto de recursos máis equitativo, é dicir, repartiránse en función da serie das variables obxectivas que teñan en conta a realidade de cada territorio que, como dicimos, é moi diferente. E se terá en conta o envellecemento da poboación e a dispersión xeográfica, vostedes mencionaban, o sea, é un dos principais obxectivos claros. E os concellos que se encontren en situación de reto demográfico tamén ese esforzo fiscal ou aqueles que estean asumindo cargas singulares específicas. Entón, en este caso, do que se trata realmente é de reforzar a eses concellos que teñen situacións críticas. Logo continúo. Gracias. Esta lei non recolle moitas cousas. Desaparecen figuras clave que están previstas no noso Estatuto de Autonomía, como son as comarcas e as parroquias, modifican a naturaleza das áreas metropolitanas, non se regulan adecuadamente nin consorcios, nin entidades locais menores, nin os grupos de desenvolvemento rural. Establecese un mínimo de 8.000 habitantes para a segregación dos municipios cando a normativa estatal fixo en 5.000 habitantes. Por temas técnicos, hai unha falta de mecanismos de cooperación institucional. No tema lingüístico, unha regulación insuficiente do uso do galego non garante suficientemente que o uso normal do galego, non impulsa políticas activas de normalización lingüística, e é moi necesario reforzar nos concellos o papel da normalización lingüística. Aquí en Arteixo seguimos sin técnico de normalización lingüística aínda a día de hoxe. Problemas na autonomía local. O anteproxecto limita a autonomía municipal dende o inicio. O texto condiciona a autonomía local aos intereses da comunidade autónoma e a estabilidade orzamentaria. Principais problemas deste anteproxecto: a participación municipal é insuficiente. A autonomía local debería garantir a participación efectiva dos concellos nas normas que lles afectan. O anteproxecto presenta varias limitacións. Limita a participación efectiva das asociacións municipais como a FEGAN sen recoñecer a participación directa dos concellos. Permite adoptar decisións sobre a organización ou termos municipales en o acordo co concello afectado. Nalgúns casos prevé a participación, pero sin mecanismos nin prazos claros que o garantan. Hai unha falta de desenvolvemento de garantía constitucional da autonomía local. As principales deficiencias deste anteproxecto é que non se distingue entre competencias obligatorias e potestativas, non se diferencian servicios segundo os tramos de poboación, inclúense competencias pouco definidas ou incorrectas, non se recollen adecuadamente as competencias reais dos concellos como o mantemento de centros públicos integrados, non aparece a competencia en servicios sociais malía a ser unha función esencial, falta relación entre competencias e financiamento, mantense un modelo fluido pola reforma estatal do 2013 pensando nunha etapa de crise económica que xa non se corresponde á actual. O artigo 65 enumera as competencias propias que presentan varios problemas, a falta sistemática, non se segue a lei básica estatal, e se mesturan competencias e non se introdúcese competencias en xustificación. Por tanto, o informe detectamos ausencias relevantes como o tema de servicios sociais, que non se recoñece a competencia estatal, o tema de patrimonio histórico limítase á conservación sin incluir a xestión, a enerxía e transición enerxética non se menciona novas funcións municipais,
A Protección Civil, falta de habilitación para actuar fora do termo municipal en emerxencias, omítese igualmente calquer regulación sobre bens, patrimonio, actividades e servicios locais, cando a totalidade das demais comunidades autónomas abordan estas cuestións nas súas respectivas leis locales. A proposta pode valeirar de funcións aos concellos, trasladar parte das competencias ás diputacións, parte das competencias municipales. A regulación é insuficiente do reto demográfico, o modelo proposto é pouco útil para combater o despoboamento. A definición, detéctanselle varios problemas, a definición demasiado restrictiva dos municipios afectados, os criterios utilizados son fundamentalmente poboacionais cando deberían incorporar factores territoriais e socioeconómicos, non se aclara se os criterios deben cumprirse simultaneamente, moitos concellos pequenos quedarían fora, non se garante o financiamento, non se observa ao Observatorio Galego de Dinamización Demográfica, as medidas previstas son ambiguas e pouco concretas e as diputacións terían que asumir servicios nestes concellos sen financiamento adicional. Afectaría especialmente aos concellos de Lugo e Ourense. Logo continuo. Bueno, añadir que se houbo diálogo e aportacións, pouco caso se lle fixeron. A min a impresión que me dá o anteproxecto é que non fortalece os concellos, sino máis ben que os debilita. E, como sempre, a quen se debilita pois é os que menos teñen. A non nos parece que se teña en conta a dispersión, a ruralidade, nin tampouco o avellentamento. Como dixen, o anteproxecto do municipalismo ten que defender a autonomía local, a cohesión territorial e a igualdade de acceso aos servicios públicos, e dende o noso punto de vista non o fai. Nada máis, gracias. Bueno, primeiro, se tanta participación hubo, por que hai tal rexeitamento dos implicados, os principalmente implicados, que son as diputacións, os concellos, bueno, e tamén as diputacións. Segundo, por poñer un exemplo, eu estaba nunha comisión de competencias que se creou precisamente para delimitar as competencias Xunta, competencias concellos, en ela estábamos a FEGAN e a propia Xunta, que Consellería por Consellería foi expoñendo as súas ideas e nos as nosas. Vale, cal é a experiencia esta que se viviu? Pois que se foi pouco a pouco, retrasando, gañando tempo, hasta que morreu, por inanición, ¿no? Hasta que xa, de repente, se deixou de convocar. Esa é a experiencia de participación. E en esta lei, en este anteproxecto de lei, pasou o mismo. Logo, o Fondo de Cooperación Local, a ver, que quede claro, o Fondo de Cooperación Local leva máis de 10 anos, 14, sin conselado, 120 millóns, que ahora van a subir a 140. Hombre, iba sendo hora. Esos son os cartos que son non finalistas, que quere dicir, se dan os concellos, e os concellos o gastan no que consideran oportuno, que é o normal, porque son os que mellores poden saber as súas necesidades. O resto, que se vai incrementar, non, se incrementou, non, son fondos finalistas, aqueles nos que a Xunta deciden que os concellos pobriños pois teñen que gastar esos cartos que lles dan, que a mellor non os precisan para nada para esa cousa, pois, para comprar motobombas, a mellor un concello non necesita, outros sí, pero como os cartos son para eso, pois non os pode utilizar, non? Logo, se me quedou que é intolerable que se planteen funcións o show, o sea, o arbitrio das arrotadas dun conselleiro de turno antes se falaba de Google Earth. Pois ben, estes conselleiros no seu despacho trazan líneas e dicen, estes dous os juntamos, porque queda moi bonito aquí entre estes dous. Además, igual hasta buscamos algún nome aceitado a esa unión. E non teñen en conta nin a historia, nin a dinámica laboral, nin económica, existen outros concellos que crean un núcleo. Para eso para nada. E a opinión dos concellos tampouco nos interesa. Logo, efectivamente, se pasa do galego en esta lei que é fundamental. Bueno, son tantas as carencias este anteproxecto e tanto a falta de consideración que se teñen os concellos e a súa opinión que para que seguir. O sea, este anteproxecto é absolutamente irrespetuoso, e tengo que decir irrespetuoso coa propia idea dos concellos. Os concellos non somos menores de idade, os concellos sabemos
exactamente en que precisamos gastar os cartos e as nosas necesidades, e estamos fartos de esas competencias impropias que ao final hai que asumir por responsabilidade, pero que non hai cartos para elas. Competencias sin orzamento non pode ser. E deso, o anteproxecto de lei, que teria que ser o fundamento máis principal dese anteproxecto de lei, nin se fala, nin se cita. Son os números que non van a ninguna parte, insisto, Fondo de Cooperación Local conxelado, na súa parte que interesa, na parte non finalista, na que os concellos deciden en que gasto eses cartos. Gracias. Bueno, a pregunta de por que hai tanto rexeitamento, bueno, pois está claro, non? É o Partido Popular o que presenta este proxecto de lei e, evidentemente, pois todo é terrible e todo está mal. En este caso, a FEGAN, que asuma o liderazgo e que realmente que asuma a súa responsabilidade e que presente e que faga realmente aportacións que, como di Raúl, se os concellos demandamos ese tipo de cousas, a FEGAN é interlocutora, que ten que estar aí facendo aportacións e non fixo o seu traballo nin a súa labor. E cando fala, ademais, de porque nos parece adecuado a unión ou non destes concellos, non estamos falando show. Estamos falando que en casos moi críticos de concellos que teñan iso, habrá que tomar a decisión e poderase, como xa dicen, de maneira absolutamente excepcional, chegar a iso e sempre co acordo de todos os concellos. E xa cando fala da conxelación e do incremento, dicir que en este caso os orzamentos da Xunta de Galicia no ano 26 que reforzou e apoiou unhas cifras importantes nos concellos, contará con 670 millóns de euros, é dicir, casi 30 máis que no ano 2025, así que houve un incremento. E cando fala do fondo, ademais de que son finalistas, non me quero reiterar, pero anteriormente xa dicen que isto se modificaría, é dicir, que os concellos poderían decidir a donde van, é unha novidade respecto deste anteproxecto de lei. Por tanto, despois de 30 anos de vixencia da actual lei, entendemos que hai que adaptala á realidade actual do mundo local e galego, por suposto, e a parte requiere unha transformación, pois tanto de cambios profundos, tanto na normativa, como tamén tecnolóxicos, como tamén sociais, e tamén producidos nestes últimos anos. Polo tanto, despois de 30 anos, creo que cabe realmente traballar un pouco en este anteproxecto de lei. Por lo tanto, trátase de modernizar o marco local e simplificar a burocracia, de reforzar o papel das deputacións sempre que se atopen a falamos deses municipios que estarían localizados, en este caso, nun reto demográfico ou que dispoñen de recursos moi limitados, poderase ter en conta. E tamén cando Ana comentaba o tema do límite da creación por segregación de 8.000 habitantes, efectivamente, pero mantense para os demais supostos ese mínimo legal establecido por a normativa básica dos 4.000, porque non se pode saltar este tema. E poderíamos alongarnos moito máis, pero, bueno, rematou o meu tempo. Gracias. Ben, simplemente dicir que, bueno, moitas veces temos falado aquí neste salón de plenos sobre o pouco financiamento de servicios que temos os concellos, non, para levar a cabo pois eses servicios directos cos nosos veciños e veciñas e que dependen da financiación que nos aporten outras administracións. En canto ese financiamento queda bastante limitado e decir que sobre o proceso de elaboración sobre a participación de concellos, de diputacións e tamén de institucións como a FEGAM, parece que deixa moito que desear. A mí me gustaría saber se Arteixo estudiou este anteproxecto e se Arteixo aportou algo directamente, se foi preguntado dende a administración da Xunta cando propón este anteproxecto, se o Concello de Arteixo se tuvo en conta as súas opinións, se as diu ou non as diu, ou se as diu a través da FEGAM. Non sei se vostedes aportaron algo ou non. Dende logo, esta lei non é unha lei de municipalismo, é unha lei contra o municipalismo.
O anteproxecto non define o papel dos concellos, altera o equilibrio de poder en Galicia para concentralo na Xunta. Isto é así, trata as entidades locais e as diputacións como entidades de segunda, condicionando a súa autonomía local aos intereses da comunidade autónoma do PP e a estabilidade orzamentaria tamén. Impón máis obrigas que recursos, eso está claro. A constitución dos concellos é fundamental, porque define como se organizan as competencias que teñen, con que recursos se contan. E aquí queda moi indefinido ese tema. Si a Xunta de Galicia quere que asumamos competencias que lle corresponden, tamén debe de aportar os recursos para poder realizalas dentro dos concellos. Nada máis. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿En contra? O punto 7º do orde do día queda rexeitado por maioría dos membros presentes. Punto 8. Moción do Grupo Municipal do BNG para demandar á Xunta de Galiza a gratuidade da autovía AG55. Bueno, a autoestrada de peaxe Carballo a Coruña, AG55, construíse en dúas fases a principios dos anos 90. O tramo entre a Coruña e Larache inaugorouse o 26 de setembro do 93 e a segunda fase ata Carballo completouse o 30 de decembro do 97, que foi cando inauguraron un acto sorpresa de noite e acompañados de antidisturbios e dun cordón policial, impedindo o chegamento dos veciños e veciñas da plataforma pola autovía gratuita conformada por entidades políticas e sociais diversas da comarca. A Xunta de Galicia é titular da autovía Coruña-Carballo, cusa concesión administrativa para a construción, conservación e explotación foi adxudicada por un tempo de 50 anos a Autoestradas de Galicia, concesionaria da Xunta de Galicia, en virtude do decreto 2395 do 20 de xaneiro, que finalizará o ano 45. A súa prolongación ata a Costa da Morte aínda hoxe non é unha realidade, pois a comarca leva demasiados anos esperando a que as administracións executen e rematen unha autovía prometida en innumerables ocasións e en cada unha das eleccións que se sucederon. Dende o ano 23, data na que se anunciou, 2003, perdón, na que se anunciou a súa construcción no famoso Plan Galicia como compensación polo Prestige. Despois de varias licitacións fallidas, no ano 11, a obra da autovía de Carballo-Verdoiras, de 42 km de longitude, fora adxudicada a unha UTE formada por Copasa, Taboada de Ramos, Covise, CRC, mas un novo revés fixo que a Xunta perdoara a concesionaria a execución do último tramo de 15 km entre Vallo e Verdoias, un 35% do traxecto, a cambio de aforrar o 17% do custo total do contrato, polo que foi un mal negocio para os intereses da comarca. Desde o 16, a Xunta paga a concesionaria un cano de 23 millóns de euros anuais que se incrementan progresivamente a completar un gasto de 630 millóns. No es que se me foi a pantalla. Na que se incrementa progresivamente ata completar un gasto de 630 millóns entre a inauguración da autovía e o fin da concesión no ano 38. A consecuencia foi que a Costa da Morte quedou sin autovía no tramo Vallo-Verdoias e por riba agora se reconverte en un corredor cuya soa vía por sentido e seguimos internos rematada a conexión hasta C, tal e como estaba planificado. No Consello da Xunta celebrado o 10 de outubro de 2024 aprobouse o rescate. Bueno, como ves o que se me acaba o tempo, vou a pasar ao acordo, que é único e logo na exposición que me toca, o acabaré de ler. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos, que é único. O Pleno do Concello de Arteixo insta a Xunta de Galicia a eliminar as peaxes e instaurar a gratuidade plena na autovía galega AG55. Poderíamos incorporar e remate da mesma. Gracias. Bueno, nós imos a votar a favor desta moción. A mobilidade é un elemento esencial para garantir a igualdade de oportunidades, o acceso ao emprego, aos servicios públicos e ao desenvolvemento económico.
Nunha comarca como a Costa da Morte, a dependencia dunha infraestrutura de pago como a autovía AG55 supón unha clara desigualdade territorial. A autovía AG55 conecta a Coruña con Carballo, vertebrando unha área clave en termos económicos, industriais e sociais. O pago desta autovía penaliza a veciñanza e as empresas locais. Non existen alternativas que suplanten esta autovía e hai que destacar que outras infraestruturas semellantes en Galicia foron bonificadas ou gratuitas, mentras esta hai que seguir pagándoa. Está claro que eliminar a peaxe na AG55 tería moitos efectos positivos. Un deles sería que dinamizaría económicamente a Costa da Morte, aforro directo para moitas familias, melloraría a competitividade empresarial e habería fixación de poboación nun territorio con risco de despoboamento. A Xunta de Galicia ten competencias e capacidade de actuación sobre esta infraestrutura. A mobilidade non pode depender exclusivamente da capacidade económica das persoas usuarias. A gratuidade da AG55 non é só unha demanda local, senón unha cuestión de xustiza territorial e cohesión social. Garantir unha mobilidade accesible é clave para o futuro da comarca e para equilibrar o desenvolvemento de Galicia. Nada máis, gracias. Ben, anunciar o noso voto positivo non pode ser de outra maneira. Felicitar os compañeros do BNG pola redacción, aínda que o compañero Raúl non a puido ler na súa totalidade. A exposición de motivos é impresionante como redactan cada paso que se deu e cada momento que se viviu de impacto grande e de loita veciñal contra a peaxe desta autovía libre de peaxe, Así, con esa definición, se expropiaron a precio de saldo a propietarios de terreos nos que hoxe figura esa autovía libre de peaxe e logo, de noite, de forma oculta, de forma incluso protegidos polas forzas do orden, viñeron a meter as cabinas de peaxe e recordo naqueles tempos, e creo que todos os arteixáns o recordarán, como moitas persoas para protestar saltaban esas barreras, e eran multadas a posteriori, saltaban esas barreras. Se manifestaron os veciños e veciñas de Arteixo con pancartas, ademais agarradas por en aquel momento alcalde, o señor Pose Miñones, cando realmente as cabinas da peaxe se facían nas súas instalacións. Moita hipocresía. É algo natural no Partido Popular, a hipocresía. Primeiro prometen unha cousa e logo fan outra. Eso é totalmente natural no Partido Popular. Non lles importa que os veciños e veciñas fosen enganados e estén afectados con un peaxe que non debería existir, e con un deterioro da súa vida, porque eu recordo perfectamente, eu teño a miña vivenda ao carón da carretera general, e recordo perfectamente o día seguinte de establecerse ese peaxe, o día seguinte como dentro da miña sala e do meu dormitorio escoitaba os camións que xa non oía, porque xa se había quitado ese tráfico desta carretera que tanto necesitamos os veciños de Arteixo, que se retire o tráfico desta carretera, que é un tráfico intenso, e tamén o necesitan os veciños da Laracha, un concello que o que acudo con frecuencia por temas persoais e que quedo alucinada de como a intensidade do tráfico, o perigo para toda esa xente, o perigo que nos dá o tráfico intenso pola carretera xeral en Arteixo, que podía ser diferente, moi diferente para a vida dos nosos veciños e veciñas se esta autovía estuvese libre de peaxe. Pouco máis que dicir, porque é vergonzoso, pero totalmente vergonzoso, que sigamos pagando unha peaxe, que se lle poña un veto, sobre todo, a xente da Costa da Morte que ven a traballar á cidade, que por moitos descontos que lle fagan teñen que pagar, e que encima do costo da vida como está, do aumento da gasolina, do gasoi, etc., pois teñen que pagar un peaxe por algo que tiña que ser completamente libre de peaxe, porque así foi creada unha autovía libre de peaxe, unha carretera, unha circunvalación
para que todos poideran circular por ela para chegar tanto traballadores como traballadoras aos seus postos de traballo como transporte que se leva a diferentes empresas, temas de a logística, tamén os turistas que poidan circular máis tranquilos e non estar condicionados con un tráfico intenso, con colas, con ruidos, con contaminación, etcétera, que todos conocemos, porque todos os conocemos, sobre todo aqueles que utilizamos a carretera para trasladarnos aos nosos traballos. Eu non quero pensar como teñen que pasar os veciños de Carballo, os veciños da Costa da Morte, cando eu a diario a utilizo para ir a traballar, estou a 10 km da cidade. Imagínate o que teñen que sufrir todos os que están a máis distancia, non? Unha vergonza que sigamos dende unha entidade como a Xunta de Galicia pedindo a liberación da AP, se me foi o número da AP, pedimos a liberación de peaxes a outras administracións e non somos capaces de liberar os nosos. É unha vergüenza. Algo, ademais, que non tiña que existir, porque se creou libre e que por intereses de negocios de amigos e da propia Xunta, do propio Partido Popular, pois se lle meteron as peaxes. Bueno, yo no quisiera mezclar en este debate, que, bueno, pues a lo mejor habrá para debatirlo en otro momento, el tema de la petición de la liberación del peaje de la G55 con la petición de la liberación del peaje de la P9, que también es otro escándalo. Yo no quiero entrar ahí, ¿vale? Me voy a ceñir, en este caso, a la moción presentada por el Bloque Nacionalista Galego, en el que nosotros la vamos a apoyar. Y además es que creemos firmemente en la liberación de este peaje. Y somos un concello que siempre y ha batallado, ha luchado, sobre todo en relación también a lo que comentábamos anteriormente en la moción de la planificación de lo que es el acceso ferroviario, siempre, y así lo hemos trasladado, sobre todo en el caso que le abarca al concello de Arteixo, mira, somos el único concello de Galicia, el único, que para acceder dentro de lo que es el cinturón metropolitano de las grandes ciudades, el único que para acceder a una ciudad, a la ciudad de La Coruña, tenemos que pagar. Somos el único. Está el cinturón de Vigo, bonificado, Caldas, Porriño. Está en Coruña, por ejemplo, Culleredo, La Barcala, bonificado. Pagamos todos, pero está bonificado. En la zona de Santiago hay circunvalaciones enormes. Los ayuntamientos que están en el borde, en el cinturón metropolitano de Santiago, acceden gratuitamente. Y aquí, en Arteixo, en este caso, pues tenemos para acceder, que también es un cierto contrasentido, ¿no? Tú puedes ir desde Madrid hasta casi el polígono de Sabón o la rotonda de Sabón de manera gratuita y en el momento que quieres entrar en Coruña tienes que pagar. Yo creo que siempre hemos reivindicado incluso lo que era, vamos a decir así, de la planificación de las infraestructuras que sirvieran para dar más servicios a las poblaciones donde se implantan. Y ahí está, pues, nuestra lucha continua con el tema de la liberación del peaje de la G55 en Pastoriza. ¿Sabéis a día de hoy cuánto cuesta liberar ese peaje? 12 millones de euros. 12 millones de euros. Y cada año, menos. ¿Sabéis la alternativa que va a hacer el Ministerio para conectar el puerto? ¿Cuánto va a valer? 45. Una infraestructura hecha que tuvo ya su interacción y sobre todo su afección al territorio, perjudicando también a los vecinos de allí, pues liberar el peaje para todos, 12 millones de euros cuesta la liberación del peaje de Pastoriza. Es hacer una infraestructura nueva que solo va a dar servicio para lo que son los tráficos del puerto, 42-45. ¿Qué tipo de planificación es esta? Es si hay una actuación que todos entendemos
Y es verdad que podemos entrar en el debate de las bonificaciones, las autopistas más baratas, pero todos conocemos además que la importancia del eje vertebrador industrial que se compone de Arteixo, Laracha, Carballo. Vamos a decir, el futuro industrial, por lo menos de esta provincia, si no de decir de Galicia, está en ese eje. La Y con Cerceda puede ser también, pero es donde va a crecer la industria, donde se va a aumentar la capacidad de generación de puestos de trabajo, donde, por supuesto, habrá movimientos de tráfico para acceder a esos polígonos, es en este eje. Nosotros compartimos y estamos de acuerdo en lo que es la moción, y sí que hemos luchado, batallado, llegado a la Audiencia Nacional, manifestado contra el PP, contra el PSOE, que no tiene sentido, con la posibilidad de liberar el peaje de Pastoriza, de no hacer una obra más que está en convenio, porque nosotros sí que hemos planteado un convenio al Ministerio con la Xunta que cuesta 12 millones de euros y hacer una infraestructura nueva que cuesta más de 40 millones de euros. ¿Alguien sabe el coste real de la liberación del peaje completo de Coruña a Carballo? El coste real. Si alguien lo pone por escrito, quedaríamos asustados. No por el coste elevadísimo, ¿eh? Raúl. Sí, bueno, primero dar las gracias a los distintos grupos políticos por el apoyo a esta moción. Segundo, reiterar que efectivamente no estamos tan en desacuerdo que pedimos por la gratuidad de la G55 como da AP9, que supón un agravio para Galicia nas súas conexións, que parece mentira. E logo, para seguir un pouco coa historia que se me tuvo que cortar antes, digamos que hai que rematar a conexión da autovía, esta autovía G55 até o C e o Porto de Brens, tal e como estaba planificado no Plan MOVE, que é o Plan de Mobilidade e Ordenación de Viaria Estratégica do 2009 e 2015, que foi aprobado pola propia Xunta no ano 2010. Estamos en 2026 e está sin rematar. Bueno, seguindo, no Consello da Xunta celebrado o 10 de outubro de 2024, aprobouse o rescate da concesión de 4 autoestradas no noso país, en Galiza, a través dun investimento de 297 millóns, que son a dos Salnés, a da Barbanza, a Ourense-Celanova e Santiago-Brión, eliminando así as peaxes en sombra que se viñan pagando anualmente. Decía daquela o presidente da Xunta de Galicia, Rueda, sobre a operación que permitirá un aforro de máis de 30 millóns de euros para as arcas públicas galegos. Sin embargo, non tuvemos sorte. Aquí, para a Costa da Morte, Bergantiños e Arteixo, aquí as concesións da G55 non se rescataron, non entraron nos plans de aforro, que para os demais sí, do goberno galego do Partido Popular. Os veciños e veciñas da Costa da Morte, de Bergantiños e Arteixo, seguimos a costear unha infraestructura estratégica con un régimen de concesión que as xuntas se resiste a rescatar e seguimos pagando peaxes por usar unha autovía fundamental para a comunicación da comarca coa cidade da Coruña e dos polígonos industriales e co porto exterior de Punta Langosteira, ¿no? que hai aquí implicados un montón de empresas e industrias. No noso caso, non rescata a concesión porque a Xunta nada ten que aforrar as arcas públicas, porque somos nós os que pagamos directamente o seu custe, sostendo un negocio que siga a ser moi rendible para a empresa e ao que lle quedan 19 anos máis de ganancias. As tarifas soben cada ano, como en el práctico da Xunta, que as aproba. Esas son de 2,60 euros o que vale hoxe de Carballo a Coruña, un 35 de Pallosaco a Carballo, un 30 de Arteixo a Laracha, un 30 o 0,85 de Laracha a Carballo. A Xunta de Galicia presume de aplicar bonificacións nas peaxes, mas non son suficientes para compensar esa débeda histórica que teñen con estas dúas comarcas, por a falta de investimento para desenvolver tanto as súas economías, que son grandes, como o benestar durante décadas, e por seguir a tratarnos sempre de últimos, como se ve nesta liberación de peaxes en outros sitios, pero non aquí.
A todo isto hai que sumarlle que este tramo Corulla-Carballo, nos seus 32 km, consta de 51 curvas. Algunas delas son moi perigosas e con un bo palmarés de accidentes desgraciados. Esta autovía está repleta de rebacheos, non hai máis que pasar por ela cada día e temos que ir máis pendientes do firme do asfalto que das propias señales ou da propia circulación. Hai tramos en mal estado de conservación, tendo cías de puntos onde se concentran bolsas de agua os días que chove, que provocan anovoplaning, perdendo os vehículos a adherencia e control no mesmo. Temos unha autovía que aos ollos de calquera usuario non reúne as condicións mínimas de conservación e seguridade, ao menos os días xuvosos de inverno, polo que sea só por este último non debería cobrarse peaxe. Costa da Morte, Bergantillos e Arteixo non poden seguir sofrindo discriminación do Goberno do Partido Popular de Galicia, menos cando falamos dunha infraestructura fundamental e vital para o desenvolvemento económico, para as comunicacións e para o transporte de beseros e mercadorías, necesaria tanto para conectar os parques empresariais co Porto Estorial e a cidade e así facelos atractivos e competitivos, como para facer máis segura as estradas nos desplazamientos de particulares da veciñanza. En definitiva, levamos 30 anos de abuso pagando unha peaxe que nunca debera impoñerse porque prometeron que sería gratuita. Por iso tuvieron que inaugurar con as forzas de seguridade, escoltándolles. 30 anos de aldraxe, sufragando unha obra que necesitábamos, merecíamos e reclamamos, pero que está sendo pagada por os propios veciños, os veciños da Costa da Morte, Bergantiños e Arteixo, e sigue sin rematar. Gracias. Pouco máis que decir nun tema tan reiterado como é o da autovía G55, simplemente que estou totalmente de acordo ca moción presentada polo Bloque Nacionalista e tamén coa intervención da compañeira do Partido Socialista. Estou de acordo que a peaxe foi un engano e a verdade é que aínda non lle chega con pagala, que cada ano incrementan o seu custe, non? A verdade é que non sei por que non teñen a mesma preocupación por mellorar as condicións da autovía, que, como dicía ahora Raúl, hai tramos da carretera que parece unha carretera de rally. As condicións son pésimas e o importe abusivo, pero a verdade é que a Xunta de Galicia isto importalle ben pouco. O de rematar o tramo da autovía que falta é outra das promesas do Partido Popular que teñen guardado no caixón e que eu teño claro que só sacarán se o consideran necesario a nivel electoral, senón seguiremos estando como estamos moitos anos máis. O noso voto vai ser a favor e nada máis. Gracias. Ben, eu si quero volver a nombrar a liberación da AP9 que tanto pide Rueda. Hai que ter a cara moi dura, pero moi dura, moi dura. É unha hipocresía moi grande pedir a liberación da AP9, que a cal está de acordo o Partido Socialista ou o PSDG, pero quen a ampliou esa concesión? O Partido Popular, o señor Aznar. Pois que apague el, a máis o Partido Popular, e non que apaguemos os cidadáns, como sempre, con diñeiro público dos cidadáns, pagar cousas que se fixeron mal por outras persoas e que non encima teñen a cara dura de pedir que ahora a liberen outros. É moita máis cara dura, é moita máis hipocresía pedir que se libere algo e resulta que donde ti tes a competencia, teslle peaxes. Que libere xa de unha vez por todas, que levamos 30 anos de abuso, 30 anos de abuso pagando peaxes e aguantando todo o que temos que aguantar, o intenso tráfico, a contaminación, o ruído, etc. E, se non, que lle dé aos expropiados o diñeiro que lle tiña que dar se iba a facer unha autopista con peaje, porque non se paga igual o territorio, se é unha cousa privada ou unha cousa para uso público, non se paga o mesmo. Foi un roubo a mano armada, un roubo. Por tanto, hai que ter moito morro, de verdad, que sí que lle botan moito morro. E con respecto á peaxe de Pastoriza, se só costa 12 millóns, home, que a liberen xa dunha vez, pero que a libera a Xunta, que é da súa competencia. É a Xunta quen lle corresponde. En canto tema que vostede dice, se o Estado invierte máis e tal, mire, pregúntelle aos empresarios do polígono da Grela, do polígono de Pocomaco, do polígono de Bío, pregúntelle aos seus compañeros da Corporación da Coruña, que é o que prefieren, se liberar
a peaxe de Pastoriza ou que o Estado faga outra alternativa. Porque eu creo que deixaron moi claro no seu día. Non o apoyaron a vostede. Eu estuve presente na Diputación cando se levou unha moción para liberar a peaxe da G55 e vostede non votou a favor. Alégrame que agora cambias de idea. Vostede non votou a favor e o seu partido tampouco. Alégrame que agora cambie de idea. Yo lo vuelvo a decir, es tan fácil es liberar el peaje de Pastoriza, tan fácil, y tiene un coste tan reducido, que lo único que tiene que hacer el Ministerio es para conectar el puerto exterior con la A6, que es la carretera de titularidad del Estado, es única y exclusivamente liberar el peaje. Y eso cuesta 12 millones de euros. Para la propuesta que quieren hacer, porque no es una propuesta para conectar polígonos, que nadie se equivoque. Para hacer un vial convencional en pendiente, con un carril por sentido, con una pendiente de un 6-7%, para hacer después un entronque en el 4º nivel en la entrada de la rotonda de Pocomaco. 42 millones de euros. 42, estoy en mi turno de intervención. 42 millones de euros. Perfecto. ¿Por qué nosotros, en este caso, tiene que ser el Ministerio de Fomento quien libere el peaje? Porque en este caso estaría dando cumplimiento a su obligación legal de conectar el puerto. Si se libera el peaje de Pastoriza, todavía se reduce más lo que es la liberación del peaje hacia la zona de Carballo, que nadie sabe realmente lo que cuesta. ¿Por qué? No sé, está el debate de la P9, la P9. Pero si la P9 es una sangría brutal, ir desde aquí a Vigo cuesta 25 euros. Estamos hablando, y no es el tema económico, porque sí que es verdad, 38 kilómetros, Coruña a Carballo, 2,60. Si vuelves en el día está bonificado, 2,60. No es el hecho, y realmente que sí que es no es el hecho económico, es el hecho de que el eje económico industrial más importante de la provincia como de Galicia, que es Arteixo, Laracha, Carballo, que esté libre de peaje, porque es un beneficio económico de desarrollo para todos. ¿Qué pasa? ¿Nadie lo quiere decir? ¿Nadie lo quiere ver? Yo quiero ver lo que va a hacer el Ministerio. Quiero verlo. Quiero verlo cómo van a gastar 40 y pico millones de euros en una obra que no se puede ejecutar. Y que al final, más tarde, más temprano, pues oye, espero y deseo que esta autopista se libere de peaje. Sí. Bueno, primeiro reiterar as gracias, aínda que parece que se están botando as culpas entre os partidos españois de ti máis, non sei que, e a casa sin barrer. E repito, non somos discriminados entre os discriminados, porque se a P9 discrimina toda Galicia, hai que reiterar que a P9 é fulcral na comunicación atlántica norte e sur. Non falemos xa de Lugo e Ourense, porque os pobriños que nacín en Lugo, Lugo aínda non ten rematada a conexión con Santiago por autovía, nin con Ourense. O sea, o interior de Galicia xa olvidémonos. Bueno, pois si se rescatan autovías madrileñas, autovías de outro sitio, pero as de aquí a P9 seguimos pagando peaxe e seguiremos, gracias a Aznar, non sei quantos anos máis. E logo, dentro desa discriminación que sufrimos tamén os de aquí, temos a discriminación da G55, que efectivamente nunha zona con tanto polo industrial como esta zona de Costa da Morte, Bergantiños, Arteixo, Coruña, seguimos pagando unha peaxe cando se nos anunciou que era unha autovía sin peaxe. E seguimos igual. Estaban sendo hora de que nos quiten as peaxes nas dúas, pero xa, e deixemos de estar discriminados. E nós, en concreto, discriminados entre os discriminados, por partida doble. E logo, que se remate xa na G55, porque aínda que nos importe esa comunicación prioritaria con Coruña, coa zona de Coruña e coa zona de Carballo e Caracha, tamén queremos que se continúe hasta o final, hasta que se remate na Costa da Morte, tal e como se prometeu nese plan MOVE. E remato, gracias. Lo vuelvo a decir, lo vuelvo a reiterar, la pena que no se planifiquen las infraestructuras existentes para que den servicios a los vecinos y a la gente en la que vive. Es una pena. Por supuesto, existe la G55, es una autopista ahora a día de peaje, que puede servir para, en este caso, vertebrar lo que es el territorio.
A lo mejor no hacen falta más infraestructuras, a lo mejor lo que hace falta es liberar este peaje. Muchos de los problemas de tráfico que tienen las poblaciones afectadas es porque el peaje está, en este caso, penalizando lo que son los desarrollos. Es porque, habiendo hecho el Ministerio una infraestructura, habiendo hecho unos carriles de la vergüenza, pagado más de 28 millones de euros pagados en los carriles de la vergüenza para saltarse el peaje de Pastoriza, ¿por qué no la libera? Y se va a embarcar en otra obra de más de 40 millones de euros inejecutable. ¿Por qué no se optimizan todos estos recursos empleados? Es un poco un tema de decir, oye, ya hay que buscar una visión de lo que son las infraestructuras y lo que puede en este caso aportar al desarrollo del territorio. El que no crea que el eje Arteixo-Laracha-Carballo es un eje vital de desarrollo y de creación de industria y de empleo está equivocado. El que no crea que el crecimiento y el futuro económico de Arteixo, del área, no está, es que es fundamental tener buenas comunicaciones. A mí no me vale, los tráficos del puerto, y nosotros siempre lo hemos reclamado, se han gastado 78 millones de euros en una autovacía, que tiene a día de hoy una intensidad de tráfico de 400-500 vehículos diarios. 78 millones de euros cuando solo por lo que es la carretera, la 415, deben pasar unos 14.000, 15.000 vehículos diarios. Por la carretera, la 552, 28.000. Por la autopista debe estar también rondando los 18.000, 19.000 vehículos. ¿Por qué no racionalizar toda esta situación? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción? Vamos a hacer un receso de 5 minutos. ¿Vale? Sí, por eso. Queda y luego lo que son las preguntas. ¿Vale? Hacemos ahora un receso, 5 minutos. ¿Vale? 5, bueno, 10. Punto 9 da orde do día. Moción do Grupo Municipal do BNG en relación á defensa das traballadoras e traballadores galegos e contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galiza. Ben, recentemente, no marco do debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galiza, Alfonso Rueda, presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal. Esta iniciativa, lonxe de abordar as causas estructurais da precariedade ou da saúde laboral, supón un ataque directo aos dereitos da clase traballadora galega. A proposta do Partido Popular parte dunha premisa insultante, que é situar o foco da sospeita sobre as traballadoras e traballadores, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. Esta visión ignora deliberadamente a realidade estadística no noso país, que desmonta calquera teoría sobre o abuso da incapacidade temporal. Galiza sitúase como a segunda comunidade autónoma co índice máis baixo de baixas laborais de todo o Estado, 27 por cada 1000 afiliados, fronte á media estatal de 40. O problema en Galiza non é o absentismo injustificado, senón unha xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante que se manifesta nos seguintes puntos, como son a siniestralidade laboral, o colapso da sanidade pública e a privatización encuberta. Esta proposta pretende utilizar o colapso sanitario como excusa para derivar competencias e recursos cara ás mutuas privadas, debilitando aínda máis o sistema público de saúde. Criminalizar a quen padece unha enfermidade ou sufriu un accidente laboral é socialmente impresentable. O que compre non é perseguir a doentes, senón reforzar o persoal sanitario
e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación do Concello de Arteixo amosa o seu rexentamento á proposta irresponsable da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais por considerar que criminaliza de xeito injustificável a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno da Corporación de Arteixo solicita á Xunta de Galiza pedir disculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos pola acusacións intolerables de fraude e absentismo vertidas desde a presidencia do Goberno galego. E tres, o Pleno do Concello de Arteixo insta a Xunta de Galiza a reforzar de xeito inmediato o persoal de sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindível para garantir unha atención rápida e eficaz que reduzca os tempos de recuperación das doenzas laborais, abandonar calquera estrategia de privatización de xestión de saúde laboral a través das mutuas por ser unha deriva vulnerável para o sistema público e os dereitos laborais, incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e vixiancia sobre a sinistralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes de traballo en Galiza, unha situación que resulta insustentável. E cuarto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentarios como representación no Parlamento de Galicia. Bueno, o dereito á saúde e á protección en caso de enfermidade é un piar básico do Estado social. As baixas laborales non son un privilexio, senón un mecanismo de protección tanto para as persoas traballadoras como para o conxunto da sociedade. Recordarlle ao señor Rueda que en Galicia, cun mercado laboral marcado pola precariedade en determinados sectores, defender as baixas laborais é defender a dignidade das persoas traballadoras, a saúde pública e a prevención dos riscos laborais. Determinados mensaxes e actuacións institucionais, sobre todo as impulsadas pola Xunta de Galicia, contribúen a xerar sospeitas sobre quen se acolle a unha baixa médica. Isto supón estigmatización das persoas enfermas, trasládase a idea de que existe un uso fraudulento xeneralizado, sen base suficiente, o que prexudica a quen realmente precisa unha baixa. Presión indebida sobre os traballadores. Moitas persoas poden verse forzadas a acudir ao seu posto estando enfermas, co conseguinte risgo para a saúde e doutras persoas. E a desconfianza no sistema sanitario. Pon en cuestión o criterio dos profesionais médicos, que son quen determinan a necesidade dunha baixa. A criminalización das baixas non só é injusta, senón tamén é contraproducente. Pode agravar enfermidades por parte de recuperación adecuada. Incrementa o risco de contaxios en contornas laborais, reduce a produtividade a medio e longo prazo e aumenta a desigualdade afectando especialmente aos colectivos máis vulnerables. Vergüenza lle debería dar a Xunta de Galicia e os membros do Partido Popular facer este tipo de acusacións tan graves, que se dediquen os membros do Partido Popular a financiar de xeito correcto a sanidade pública en vez de privatizala e destruíla e de respetar os dereitos dos traballadores que casi queren esclavizar. Que faga mensaxes institucionais responsables e que teña en conta tanto a Xunta de Galicia como calquer cidadán que criminalizar as baixas laborais é un paso atrás que erosiona dereitos fundamentais. Dende o noso grupo defendemos e defenderemos sempre as persoas traballadoras. A sanidade pública é unha Galicia xusta e solidaria. Polo tanto, a moción conta con noso absoluto apoio. Gracias. Ben, bueno, evidentemente que nos apoiamos esta moción porque non se pode facer outra cousa, porque o que tiñamos que estar todos os traballadores e traballadoras era na rúa diante do goberno da Xunta, que hai que ser moi sinvergüenza, como é o señor Rueda. Hai que ser moi sinvergüenza, e o repito, moi sinvergüenza, e ser un vendido a patronal para poñer o foco das baixas nos traballadores e traballadoras, que somos os que sufrimos as negligencias que ten a patronal nas súas empresas. A maioría dos accidentes se suceden porque hai pouca prevención de riesgos laborales, polo acoso ao que nos someten moitísimos jefes, vamos a dicilo así,
que nos provoca problemas de ansiedade, depresión, etc. Polo abuso de traballadores e traballadoras, facéndolles traballar máis horas das legales, moitas máis. Por exemplo, no ano 2025 houve 30.749 accidentes con baixa. 407 máis que no ano 24, en Galicia. Estou falando en Galicia. No que máis o sufriron foi a construción. Vostedes saben cantas horas traballa un traballador da construción? Debería traballar 8. Pero sabe cantas traballa? Cantas lle fan traballar? 10 ou 12. E agora, que encima, o sector da construción están indo os inmigrantes, algúns ainda lles fan traballar máis. Unha vergüenza. Unha vergüenza. E logo, unha vergüenza querer poñernos unha inspección a través das mutuas pagadas polos empresarios. Pagadas polos xa nos controlan as mutuas, e as mutuas te chaman e vas alí, non che fan nada, absolutamente nada. Eso sí, fan informes que mandan os médicos de medicina general, o sea, os médicos de cabeceira ou médicos de familia, chamémoslle como queiramos, para dicirlles que nos den alta, que non temos nada, sin siquiera mirarnos, sin siquiera pasar un solo examen. Solo, usted está bien, ya pode trabajar. Isto é a realidade que vivimos os traballadores e as traballadoras. As mutuas favorecen a quen lles paga, está clarísimo. E xa non falemos da sanidade pública, porque, vamos, é que é increíble que o señor Rueda teña a cara dura de poñer o dedo e señalar aos traballadores e traballadoras que estamos esperando a que se nos fagan as probas, a que se nos atendan os especialistas dos Sergas. Hai que ter moita jeta como a do señor Rueda. máis de 6 meses esperando por un traumatólogo, máis de 6 meses ou de 8 ou de 10 ou un ano ou máis esperando por unha proba para que che miren a espalda ou para que che miren o metacarpiano. Sí. O Codo de Tenista, o 28 de abril, este 28 de abril, foi aprobada pola xusticia, dándolle razón a unha traballadora cajera dun supermercado, dicíndolle o Tribunal Superior de Galicia que efectivamente era por unha enfermedade laboral, cando nunca quixo ser reconocida polas mutuas. O que ten que facer o señor Rueda é obligar as mutuas a que reconozcan as enfermedades laborales e non que digan que si tienes este problema en el codo, pues es porque ya naciste con él. Esta é a realidade que vivimos os traballadores e as traballadoras deste país. O señor Rueda ten que obligar as mutuas e non que esa carga a leve os Sergas, porque é cousa das mutuas os accidentes de traballo e as enfermedades laborais, e meten a carga os Sergas, deso non se preocupa. E ten que poñer personal nos Sergas para que nos atendan, para que non estemos 2 anos de espera para solucionar os nosos problemas. E despois ten que exigirlle aos señores empresarios que cumplan ca lei de prevención de riesgos, que non a cumplen, que cumplan cos riesgos psicosociales, que tampouco os cumplen. É unha vergüenza isto que están haciendo desde a Xunta de Galicia. Unha vergüenza. Parece mentira. Espero que vostedes non teñan a cara de votar en contra desta moción, porque quedarían vostedes diante de moitos veciños e veciñas de Arteixo que están sufrindo enfermedades e accidentes laborais terribles, quedarían, vamos, fatal. Porque, de verdad, isto é o que ustedes saben perfectamente o que vivimos todos os traballadores e traballadoras, sábenlo perfectamente. Entonces, espero que non teñan a cara dura de votar e de darlle a razón a Rueda, porque non a ten. Que poña medios nos Sergas, como dice a compañera Noelia, que si me teñen que dar fisioterapia nos Sergas, sabe cantas sesións teño ao ano? Por unha lesión na espalda ou nun brazo ou nunha perna. 10 sesións. Vostedes se creen que con 10 sesións curan a alguén? Eu creo que non. E por riba, se é unha enfermedade laboral, por que non lle exige a mutua que me dé as sesións que me corresponden? Por que non lle exige o señor Rueda as mutua que cumpla co seu traballo? No, dame 10 sesións e vaite traballar. A lesión come a ti e se tes que morrer por ela, pois morre. Eso é o que lle interesamos os traballadores e as traballadores á Xunta de Galicia. É unha vergüenza o que están a facer. Eu espero que dende os sindicatos e dende o colectivo de traballadores e traballadoras saíamos ás rúas se isto sigue para adiante.
Bueno, pois eu o que espero é un pouquiño de respeto, non? Porque o tema de insultos e demais, con eso pois non se consigue nada, non? É verdade que estamos a falar aquí dun problema de moita complexidade, é certo que ten moita complexidade, estamos falando de máis de 70.000 persoas que non acuden ao traballo, estamos a falar diso, estamos a falar de un absentismo laboral, pero a demagoxia, que como vostedes saben que me gusta que utilice esta palabra, o digo porque é increíble, Ana, o argumento que vostede está dicindo, e me sorprende, cando o Goberno de España, apoiado polo partido, polo BNG, crean o Observatorio das Incapacidades Temporais. Recoñecen as eivas na xestión das baixas e ata medios avanzan medidas para monitorizar aos traballadores con 2 baixas en menos de 12 meses. Iso é o que aproba Pedro Sánchez, o seu partido político. E ven a dicir aquí que é o señor Rueda. Vostedes están de broma. Quen creou este observatorio da incapacidade temporal? E logo, a maiores lle podo dicir Yolanda Díaz. Que dice? Tamén nos sorprende Yolanda Díaz. Perseguir a traballadores enfermos, mentras precisamente medios de diversas liñas editoriais recollen como medida proposta polo Goberno de España do que forman parte controlar os traballadores con 2 ou máis baixas nun ano como solución para reducir o impacto das incapacidades temporais. Vostedes están de broma. O Partido Popular é un partido serio que precisamente traballamos con datos e precisamente vostede o di, o absentismo laboral no contexto do Goberno de España, Galicia é a segunda comunidade autónoma en xornadas perdidas de 7,6% fronte ao estatal de 6,3% estatal. A duración media de incapacidades de prevalencia de procesos de longa duración. Non son alarmantes os datos, pero o que hai que dicir aquí é que o que Galicia pretende realmente é abordar un plan integral que permita reducir o seu impacto no foco na reducción de baixas evitables, a prevención de riscos laborais, o benestar laboral e optimizar os procesos de xestión e a loita contra os abusos. Ese é o que se pretende, porque en este caso na xestión e no control das incapacidades temporais que fixemos ata a data, a peche de marzo, revisáronse 126.000 procesos de baixas laborales, o que deu como resultado a alta de 30.100 persoas, despois de supervisar todos os procesos. Estamos a falar diso. E as consecuencias do absentismo que xa sei que o seu partido político non lle interesan. Vostede sabe que repercute a nivel de impacto de productividade 2.200 millóns de euros ao ano. Vostede ve o impacto económico que nos supón. E o impacto do PIB, que son outros 2.268 millóns de euros, que supón máis de 4.000 millóns de euros a economía do Estado. Vostedes saben do que están a falar realmente. En este caso, vais a analizar, como digo, as causas e as consecuencias das baixas laborais con máximo respeto aos dereitos lexítimos dos traballadores, reforzando a prevención de riscos laborais e mellorando o benestar laboral. Galicia está tomando estas medidas e creará unidades especializadas como apoio aos médicos de atención primaria das baixas por doenzas que son as máis prevalentes, que son a saúde mental e tamén son as músculo-esquelécticas. E en este caso é para axilizar probas e reducir o tempo de baixa nos procesos de control e de seguimento das baixas para facer a súa labor máis áxil e eficaz. Isto do que se trata. Por iso digo que teñamos un poquinho de respeto e deixemos de utilizar a demagoxia. Gracias. Ben, un pouco por empezar polo que acaba de comentar Inés, a concelleira do Partido Popular. Os observatorios son informativos e non son vinculantes. A Xunta de Galicia é vinculante e executante. Querolle que diferencie cales son as entidades, a diferencia das entidades. De todas maneiras, o que é insultante é que Rueda poña no punto de mira só as baixas laborais e indicando que a culpa teñen os traballadores e traballadoras. Non pon o punto de mira nas empresas, por exemplo.
Eu non lle oín falar á rueda das empresas, que hai un deterioro progresivo na prevención de riscos laborais e unha relaxación destas empresas xeneralizado, porque non hai formación ninguna, neste sentido, con persoas con poucas experiencias e que mesmo mudan de sectores económicos e de sectores laborais e non hai ningunha formación neste sentido. Por outro lado, datos do Ministerio de Traballo tamén indica que Galicia é a quinta de accidentes de traballo con baixas laborais. A quinta. Rueda non falou nada disto, Rueda non falou dos accidentes de traballo que teñen os traballadores e traballadores con baixas laborais, evidentemente, seguramente pola esta falta de formación. E lle vou dicir unha cousa, tamén é a quinta con accidentes de traballo mortais. Antes, Ana deu un dato do ano pasado. Eu vou actualizar con xaneiro e febreiro, que xa levamos 7 mortes en 2 meses. 7 mortes por accidentes de traballo. Rueda non fixo nada, ningún fincapé neste sentido. Por que? Solo fala dos traballadores e traballadoras, do absentismo, etc. etc. Por iso que isto non é mala... Sabemos perfectamente Rueda de que lado está, non? Sabemos Rueda de que lado está. Precisamente, hoxe, nas sucesivas prensas, ven que o Consello de Contas alerta das eivas da contratación da Xunta na sanidade privada. O sea, mellor dito, coa sanidade privada. Entón, vamos a ver de que estamos falando. A sanidade é un puntal para reforzar a saúde laboral. O sea, que non me ven de que estamos falando. Como di vostede, de que estamos falando? Por tanto, bueno, demostra o interés e a quen defende o señor Rueda. Sabémolo perfectamente. Cando fai fincapé en que quere endurecer o control sobre as baixas da incapacidade laboral. Pero voulle dicir máis. Cando se trata de calificar, cando o debate sobre o Estado da Nación, cando se trata de calificar como actúa un goberno, o Partido Popular sempre actúa igual. No debate, este ano sacou pois este tema de endurecer o control sobre as baixas de incapacidade temporal. Pero outros anos, Feijóo tamén quitaba a unión de Oza e Cesuras, por exemplo. E a prensa guiou aí o punto de mira. Entón, bueno, desviar esta atención vai moito co Partido Popular tamén. Por tanto, aquí hai moito de que falar, é un tema complexo, aí estou de acordo con Inés, é un tema moi complexo que non só hai que poñer o punto de mira nos traballadores, nin nas traballadoras. Hai que poñelo tamén grandemente en como están as empresas, en como está a sanidade e en como está a legislación. Que fixo a Xunta neste caso de legislación laboral nestes últimos anos? En fin, nada máis. Bueno, a verdade é que non sei que nos sorprende que a Xunta faga este tipo de cousas, porque a verdade, eso que cuestionou o presidente Rueda tamén o fixo o noso alcalde. Moi recentemente o fixo no pleno extraordinario onde pretendíamos defender e apoiar os traballadores deste concello. Dixo que as baixas colapsaban os traballos do concello, que eran finxidas. Rueda fai en Santiago na Xunta o mesmo que fai o señor Calvelo aquí cos traballadores municipais que non son do seu agrado. Aquí no concello hai traballadores, aqueles que o goberno municipal considera que non son afín a eles, que son perseguidos hasta facerlle a vida imposible para acabar botándoos fora. Eso deixou claro no pleno de fai 15 días.
A demagoxia é o que utilizan vostedes, que están acabando con todo e agora hasta non temos dereito a estar enfermos. Abuso o voso que queredes utilizar o poder para dominar a xente e que fagan o que vostedes lle dé a gana. Que quere o señor Rueda con estas mensaxes? Ameazar tamén aos médicos para que lle teñan medo e non dea baixas a xente enferma? Os traballadores somos títeres, somos números, e nada lle importa a esta xente o que lle pase aos demais. Menos mal que ante os accidentes e ante a morte, en parte non levamos un cuño, porque son tan mala xente que nos comerían. Gracias. Ben, mire, o problema existe, é verdade, pero hai que buscar as causas e non culpabilizar a quen as sufre. Hai que buscar as causas, estudialas e poñerlle remedio. E non buscar solamente culpabilidade dunha parte, porque non é así. Tamén poñer en tela de xuicio o que fai un profesional, o que dice un profesional. Se un médico dice que teño que estar de baixa porque non estou ben, quen é Rueda para poñer en tela de xuicio o que dice o médico? Quen é Rueda? Quen é unha mutua pagada pola empresa, pola patronal? Quen son eles? Moito menosprecio hacia os profesionales da sanidade, moito menosprecio. Xa o leva demostrado durante todos estes anos, con contratacións abusivas, con maltrato, etc. De demagoxia, nada, señora portavoz, de demagoxia nada. Eu sei do que falo, creo que moito máis que vostede, desde a súa posición, porque eu vivo en directo todos os días, porque traballo nunha empresa onde se cometen abusos, porque formo parte da delegación como delegada de prevención, porque formo parte dunha comisión de asentismo dentro da miña empresa para solucionar os problemas. E teño compañeiros e compañeiras que están a carón de min que levan máis de 6 meses esperando para que os vexa un traumatólogo. E teño compañeiros que esperaron 1 ano para ser operados dunha hernia discal. De quen é a culpa? Do traballador? Ou de quen non lle dá a posibilidade de curarse? Esta é a realidade, non é demagoxia ninguna. Xa lle dixen, eu levo esperando que me miren esta man máis de 6 meses. Ao final, cando me vayan a operar, xa non me vale para nada. Para nada. E terán que darme unha incapacidade. Quen busca a baixa? Quen busca a baixa? O traballador? Sabe vostede canto gana un traballador que está de baixa? Non ten nin idea. Vostede non ten nin idea, porque usted que dá de baixa ganará o mismo. Pero nós non. 3 días perdémolos, 3 primeiros días perdémolos. Depois ganamos o 60% da base de cotización. E logo, pasados os 21 días, ganamos o 75% dos salarios que temos, que son unha miseria de salarios. Sabe vostede por que moitos traballadores sufren de saúde mental? Porque levamos moitos, e vostede conoce aquí un sector, como é a axuda a domicilio, sin renovación de convenios. Levamos con salarios do ano 2017 e 2018. Menos mal que a señora ministra de Traballo, que é tan mala, e o señor presidente do goberno nos subiron o salario mínimo. Porque senón, esta concellera que está aquí sentada, estaba cobrando 738 euros ao mes. Cree que podo vivir con ese salario? Esa é a realidade deste país. E ven o señor Rueda a poñernos o dedo, porque, como ben dice Xurxo, non está facendo un estudio dos problemas, está señalando os traballadores. Nada máis que eso, señalando. Buscar causas, estamos de acordo, pero tamén hai que buscar solucións. E para iso é o que se está a facer. É dicir que o obxectivo non é cuestionar as baixas laborais, que é un dereito lexítimo dos traballadores, senón que realmente o que hai que facer é abordar un plan integral que permita reducir o impacto do absentismo co foco na reducción das baixas evitables, a prevención de riscos laborais, o benestar laboral e a optimización dos procesos de xestión e tamén a loita contra os abusos. A Xunta de Galicia, e menos o Concello de Arteixo, non criminalizamos os traballadores. O contrario, búscase blindar dereitos e abordar dende o máximo respeto aos traballadores e escoitando a todos os axentes sociais para buscar unha solución ou mellorar esta situación que é tan complexa, tendo en conta, por suposto, sempre a todos os axentes sociais, que en este caso a CIG aquí nin sequera quiso participar. O que se brinda é diálogo social.
e buscar un plan para dar solucións. Rueda non mencionaba cando falaban de sinistralidade, pois vou a mencionar eu agora os datos, porque menos mal que hai datos. Ademais, no ano 2025 disminuíron tanto os accidentes en xornada laboral mortal nun 19,64%. Reducción. Polo tanto, o compromiso da Xunta de Galicia coa seguridade e a saúde no traballo a través da prevención é innegable. Trabállase tamén cas empresas e teñen que cumplir as súas obrigacións. Tamén, en canto á sinistralidade na xornada laboral, disminución dun 26,8% nos accidentes totais. Estos son os datos, non o digo eu, son datos públicos que se poden corroborar. Ata febreiro de 2026, no que vai de ano, os accidentes na xornada laboral disminuíronse nun 4,35% no que vai de ano. Accidentes graves en xornada laboral nun 12,9% de disminución. E estou de acordo co que dicía Xurxo, que en este caso, por desgracia, levamos 7 mortes, pero disminuíron respecto ao ano pasado que levábamos 9. Entón, do que se trata é do diálogo social, a sanidade, o gasto sanitario. Recordalle, cando vostedes gobernaban no bipartito, non sei se o recordan, o gasto sanitario medrou en Galicia un 51,4% entre o ano 2009 e o ano 2026. Está publicado, non o digo eu. Tamén medrou por riba a inflación e o gasto do persoal en atención primaria, dende os 442,2 millóns no ano 2009 ata 657,4 millóns de euros. Podería seguir, pero remato o tempo. Gracias. A ver, eu creo que non se poden retorcer tantos datos. Cando se di no que vai de ano, eso non é un referente, porque as referencias son anuais, porque en xaneiro poden morrer 2 e o ano pasado e este ano non, pero en marzo poden morrer 5. Entón, non valen eses datos que acabas de dar, porque no que vai de ano non é ningunha referencia. Non é ningunha referencia. E iso é retorcer os datos. E evidentemente, cando me dis que os cartos nas partidas de saúde laboral e de tal aumentaron, como aumentan os orzamentos. Como aumentan os orzamentos. Cando os orzamentos aumentan, como tamén pasa en Arteixo, pois cando aumentan as partidas, evidentemente. Pero hai que mirar as proporcionalidades do que aumentan as partidas, etcétera, etcétera. O sea, non hai que retorcer aí os datos, non nos hai que retorcer. E, por tanto, eu insisto, e algo que non fixeron fincapé vostedes. Falou da precariedade laboral Rueda. Falou Rueda dos accidentes laborais? Non. Non. Rueda o único que fixo foi desviar a atención do Estado de como estaba Galicia, desviar a atención, evidentemente, pero fixo hasta mal, chabacanamente, porque puxo aos traballadores e traballadoras nun punto de mira que non debería. Porque se está ele aí, e gracias a moita xente tamén que está de baixa, bueno, en fin, non me vou... Bueno, la verdad que este es un tema complejo y difícil de abordar. Ahora, hay que abordarlo. Hay que abordarlo de alguna manera. Efectivamente, pues hay una situación que yo creo que está trasladada a toda la sociedad, que es el problema de las bajas. Y se junta muchas veces que efectivamente hay trabajadores de baja y luego hay bajas que probablemente no sean bajas reales. Eso está dentro de lo que es el debate y el conocimiento de todo el mundo. Y a veces pagan justos por pecadores.
Esta es la situación que está pasando a día de hoy. Lo vuelvo a decir, si no trasladamos también y no nos damos cuenta de la dificultad que le supone, porque usted está hablando, las empresas cometen abusos, todo el mundo comete abusos, todo el mundo lo hace mal, y los pequeños autónomos, y los pequeños comerciantes, y los pequeños hosteleros. Hay comerciantes aquí, en Arteixo, que son autónomos, que tienen contratado a una persona para atender su comercio, para también poder compatibilizar la vida laboral, familiar, para poder también tener descanso, y tiene, oye, a la persona contratada de baja, y la tiene que pagar él. Y no solo es eso, sino que para sustituir esa baja ha contratado a otra persona, y también está de baja. Y es que no tiene que seguir pagando la cotización, pero tú a un autónomo, a un pequeño comerciante, le metes la carga de seguir pagando lo que es las cuotas de la Seguridad Social y a mayores contratar a otra persona, los estás tumbando. Y ahora, si no se puede hablar del debate de lo que está pasando allí, pues oye, pues seguramente este país tiene un problema. Pero te hablo de los hosteleros, pequeños hosteleros, que a día de hoy, si inician hoy el servicio a la 1, no sabe quién les va a acudir al trabajo. ¿Que paguen? Bueno, yo creo que, a ver, lo que no puede ser es que todo el mundo pague más. Yo le puedo asegurar que hay hosteleros aquí en Arteixo que pagan bien y cada día se levantan preocupados porque no saben quién les va a acudir a trabajar. Pocos, sí. No, cumplen, que es gente profesional, que cumple. Que solo tienen que hablar con ellos ante esa situación, que a lo mejor plantean el servicio con 4 personas y de repente a la 1 empiezan el servicio con 2. El pequeño comerciante, el pequeño empresario, el que tiene un taller. Eso no lo vemos, no se puede hablar de este tema. Construcción, usted me dice la construcción. Sí que pueden enfermar, nadie dice, lo vuelvo a decir, todo el mundo puede enfermar. Claro que los trabajadores pueden coger bajas. Ahora, sabiendo que hay un problema real en este país sobre el asestismo laboral, no querer abordarlo, pues oye, está muy bien la defensa a ultranza de todo lo que son los trabajadores, pero quien genera realmente lo que es el empleo, los pequeños autónomos, el pequeño comercio, el que está en la panadería y que tiene a su empleado de baja y al que contrata otra vez de baja. ¿No lo vemos? Pues vale, mira, entonces, de verdad, es que no puede ser, de verdad. Todos, es que de verdad, oye, mira, los panaderos, los hosteleros, los de los mecánicos, todo el mundo paga mal. Esto es un desastre, todo el mundo mal. Y como pago mal, pues puedo coger la baja. Por favor, hombre. Sí. Yo creo que en el convenio de la construcción, ¿se trabaja 10 horas? Sí, se trabaja 10 horas. ¿Por qué se trabaja de horas? Porque después tienen lo que son los festivos, los puentes y los días de Navidad libres. Lo que tienen libre, sus festivos y sus días... También las constructoras son todas malvadas, efectivamente nadie se da cuenta de que en periodos estivales es cuando no llueve y más se puede producir, que a lo mejor ahí en ese momento se optimiza lo que es el trabajo, porque en épocas de invierno, pues oye, con lluvia no se puede trabajar y trabajar en el exterior, está regulado por convenio, los convenios no valen, nada vale aquí. Nada vale aquí. Aquí lo que está claro, según ustedes, es que los empresarios, los trabajadores, los constructores, los autónomos, los hosteleros, tal, son todos pagan mal y todos lo hacen mal. Oye, este país, de verdad, vamos camino a Venezuela. Vamos camino a Venezuela o a Cuba, que es lo que quieren convertir ustedes. Cuando lo único que se está proponiendo, por favor, es regular o controlar este sistema. Por no hablar de la administración, ¿eh? Lo dijo usted, Usted que trabaja en el sector privado, pues no cobra, a lo mejor, pues 3 días, tal. En la administración, el que coge la baja cobra el 100%. Desde el primer día. En la administración, no en esta, en otras. Hay servicios que están el 50% de bajas. Servicios, 50% de bajas. Le puedo asegurar, incluso, oye,
poderlo, que seguramente de ese 100% de bajas habría que ver, habría que estudiar, habría que hablar exactamente cómo se regula eso. Pero hay servicios aquí en Arteixo que está de baja el titular, está de baja el sustituto y está de baja el sustituto del sustituto. Sí, que también el ayuntamiento paga mal. Claro, por supuesto. El tema es, el ayuntamiento paga mal, entonces como paga mal, también cojo, las administraciones pagan mal, también cojo la baja. Y ahora, aquí no, en este caso es también, y había que preguntar a jefes de departamento, jefes de servicio, compañeros, oye, cuando hay alguna cuestión, aquí lo primero que te viene un trabajador, dependiendo la problemática que es, oye, cuidado que si no te cojo una baja. Es la realidad. Es la realidad. Sí. No, sí, lo estamos haciendo muy mal. Efectivamente, cuando hay algún servicio donde hay alguna incidencia y te viene un trabajador sin pasarle nada, diciéndole que, oye, eu creo que non procede que te cojo una baja. a andar ao detalle con estas historias. Estamos falando das declaracións que fixo Rueda no debate do Estado da Nación. No. Pero non se trata de si un traballador, un autónomo, unha tal. Usted trae aquí unha moción para... Es que esto es el Concello de Arteixo y hay que comentar la situación, oye, de los hosteleros, del pequeño comercio de Arteixo, de las problemáticas que tienen, de las bajas, de lo que está sufriendo, de lo que está sufriendo la administración. Hay que hablar de eso. A moción fala do punto de vista de Rueda. Les pongo un caso en Arteixo. Se contrata a un trabajador, trabaja 5 días y lleva absolutamente 9 meses de baja. Es verdad, 5 días, 9 meses de baja. Y no estaba mal pagado, ¿eh? Y no estaba mal pagado. 5 días de trabajo, 9 meses de baja. Y por no decir que está muy bien echarle la culpa a la sanidad o al Sergas. ¿Y qué pasa con la seguridad social? ¿Qué es competencia del PSOE? ¿Qué es competencias en este caso del Estado? Sí, termino, que también se alargó antes. A día de hoy, el que quiera solicitar una incapacidad, al año y medio pasa ya a ser tutelado por el Sergas. ¿Sabe cuándo están dando las citas para incapacidades? 2 años, 2 años y pico, la Seguridad Social incumple completamente por el forro. Mira, hay incapacidades que da y asigna el Partido Socialista que, oye, pues no te la vamos a dar. Es que eres muy joven para ir a trabajar, oye, pero si no puedo mover un brazo. Hombre, de verdad, que aquí todo el mundo hay que tener, en este caso, que sean ustedes, que yo no dije Pedro Sánchez, la Seguridad Social, que sean ustedes que digan, cuando realmente la Seguridad Social es un desastre de funcionamiento, hay trabajadores de este concello que llevan más de 550 días de incapacidad y que están esperando que pasen un tribunal. Sí, pero es que no, sí, perdón. A ver si me entiende bien. Están esperando a pasar un tribunal por parte de la Seguridad Social para darles la incapacidad porque están enfermos, porque no pueden trabajar, porque no se pueden incorporar. Hay trabajadores de estos concellos que la Seguridad Social, cuando han pasado ellos, llevan 7 meses sin cobrar. Por la Seguridad Social, por el estado de tramitación de incapacidad, y no los dan incapacitados. Vale. Hombre, si quieres se lo decimos ahí personalmente. De este ayuntamiento, caso de este ayuntamiento de estos días, 7 meses sin cobrar de la Seguridad Social, cuando pasó la Seguridad Social. Vale, sí, hombre, sí. Mire, la verdad la tienen ustedes. La verdad la tienen ustedes. La verdad la tienen ustedes. Tienen atrasos a la hora de pagar. Sí. Venga. Vamos a continuar. Lo vuelvo a reiterar. Hay trabajadores municipales que están esperando lo que es la solicitud de incapacidad y el trabajador nos traslada que lleva 7 meses sin cobrar de la Seguridad Social. Vale, bueno, pues mire, tiene usted razón. Entonces a la votación, votos a favor, en contra. Punto 9 da orde do día, rexeitado por maioría dos presentes. Punto 10. Asuntos de urxencia. Moción do Grupo Municipal non adscrito para instar a dimisión do Concelleiro de Urbanismo e do Alcalde Presidente do Concello de Arteixo.
Procedemos a votar la urgencia. ¿Votos a favor de la urgencia? Perdona, Carlos, teño dereito a justificar a urgencia da moción, aínda que non poda... Te votamos a favor. Ah, vale, Claro, perdón. te votamos a favor. Sí. No pleno ordinario celebrado o día 26 de febreiro de 2026... Ai, espera un segundo, que os pasei a... No pleno ordinario celebrado o día 26 de febreiro de 2026, a concelleira Noelia Martínez formulou pregunta en relación coa instalación dunha caseta tipo contenedor utilizada como oficina inmobiliaria na beirarrúa da Travesía de Arteixo. Na devandita sesión plenaria, o concelleiro de Urbanismo, Alberto Castro, afirmou que o espazo ocupado era de titularidade privada, concretamente do promotor Extremo, que foi ademais avalado polo alcalde presidente Carlos Calvelo. Ante esta situación e co fin de exercer as súas funcións de control e fiscalización, Noelia Martínez presentou solicitudes formais de acceso á información con datas 3 e 16 de marzo deste mesmo ano, interesando o acceso ao expediente administrativo completo, incluindo autorizacións, informes técnicos e documentación acreditada da titularidade do solo. Transcorrido o prazo legalmente establecido de 5 días naturais sen obter resposta, produciuse unha falta de atención ao dereito de acceso á información, o que motivou a presentación dunha moción ao Pleno da Corporación en relación con esta cuestión. Durante o debate da devandita moción, o concelleiro de Urbanismo volveu reiterar as mesmas afirmacións, insistindo en que o solo ocupado non tiña carácter público no momento actual, senón que pertencía ao promotor, persistindo así nunha versión contraria á realidade. Posteriormente, tras as actuacións oportunas, o expediente administrativo foi finalmente consultado o día 13 de abril do ano 26, momento no que se puido comprobar que as afirmacións realizadas en sede plenaria eran manifestamente falsas. En efecto, consta no expediente ata de cesión de terreos paraviais de data 16 de decembro de 2013, polo cal o promotor cede ao Concello os terreos destinados a uso público, incluindo a beirarrúa ocupada pola caseta. Dita ata foi formalizada baixo a alcaldía do actual rexedor municipal, o que evidencia que esta realidade era coñecida polos responsables públicos desde hai máis dunha década. Así mesmo, durante a consulta do expediente solicitouse copia de ata de cesión, sendo inicialmente facilitada documentación correspondente a outra parcela distinta, o que obrigou a acudir novamente ao Servizo de Urbanismo para consultar novamente o expediente e obter a documentación correcta. Por outra banda, da documentación municipal consultada despréndese que non consta licencia urbanística nin autorización administrativa algunha que ampare nin a instalación da caseta nin o exercicio da actividade desenvolvida na mesma. Estamos, polo tanto, ante unha situación na que durante anos se permitiu a ocupación de dominio público sen título habilitante, o uso privativo dun espazo público sen aboar tasa algunha, o desenvolvemento dunha actividade económica sen licenza, a afección ao tránsito peonil, ocupando boa parte da beirarrúa e unha situación de competencia desleal respecto de outros negocios do mesmo sector. Todo isto coa inacción dos responsables municipais a pesar de tratarse dunha situación evidente e continuada no tempo. Con data 23 de abril de 2026, o promotor procedeu á retirada parcial da caseta situada na beirarrúa, retirando un dos módulos e retranqueando os restantes cara ao interior da parcela, mantendo en todo caso a actividade. Durante estes traballos de retirada da instalación do dominio público, o concelleiro de Urbanismo acudiu ao lugar dos feitos e estivo presente, podendo comprobar directamente a actuación que se estaba a desenvolver. A pesar de que a instalación continuaba no emprazamento sen contar con título habilitante nin para a súa instalación nin para o exercicio da actividade, non consta que se adotase ningunha medida inmediata para ordenar a súa retirada, permitindo así que a caseta fose desplazada ao interior da parcela e que a actividade continuase nese momento. Ante esta situación, eu presentei con data 24 de abril 2 escritos formais, un ata a Policía Local solicitando o levantamento de ata e outro dirixido á Alcaldía, Urbanismo e Secretaría Xeral instando a actuación inmediata. Como consecuencia directa destas actuacións, a caseta foi finalmente retirada na mesma xornada, quedando libre tanto o dominio público como a parcela. Esta secuencia evidencia que a actuación municipal non foi de oficio nin preventiva, senón consecuencia directa da intervención exercida no exercicio das súas funcións de control.
Compre salientar que todas estas actuacións foron impulsadas directamente por min, sendo determinantes para o esclarecemento dos feitos e para a restitución da legalidade. En consecuencia, os feitos descritos non constitúen un erro puntual, senón unha actuación continuada no tempo que inclúe a emisión reiterada de información falsa en sede plenaria, a ocultación dunha ilegalidade urbanística grave e a permisividade fronte a un uso indebido do dominio público, a inacción consciente ante unha situación irregular coñecida. Por todo isto, enténdese plenamente xustificada a solicitude de dimisión do concelleiro de Urbanismo por mentir reiteradamente e intentar ocultar a realidade e non actuar ante unha ilegalidade manifesta, así como do alcalde presidente por avalar ditas afirmacións sin cubrir a situación e non garantir o cumprimento da legalidade. Todo isto a tratarse dunha actuación que vulnera os principios básicos de legalidade, transparencia e responsabilidade pública e que supón un prexuízo directo para a cidadanía e para o tecido económico local. Por todo exposto, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a dimisión do concelleiro de Urbanismo Alberto Castro polas manifestacións realizadas en sede plenaria que non se corresponden coa realidade dos feitos, así como pola súa actuación neste asunto consistente en realizar afirmacións falsas en sede plenaria, ocultar a situación real de ocupación de dominio público, permitir a continuidade dunha actividade sen licenza e non actuar ante unha ilegalidade manifesta, mesmo estando presente no lugar. E segundo, instar a dimisión do alcalde Carlos Calvelo por avalar as manifestacións falsas do concelleiro de Urbanismo, encubrir a situación irregular descrita, non garantir o cumprimento da legalidade urbanística e incumprir os principios da transparencia e responsabilidade institucional. Gracias. Sí. Bueno, alégrome de que esta moción por fin se debata, que non utilicen a mesma actitude que utilizaron na comisión informativa de votar a urxencia negativamente desta moción, porque sobre todo cando lle afecta, neste caso, ao alcalde máis ao concelleiro de Urbanismo, pois hai que ser moi pulcro e hai que debatir todo, absolutamente todo hai que debatir neste concello. Por outra parte, bueno, eu quero ver as declaracións, se as hai, tanto do concelleiro de Urbanismo como do alcalde Carlos Calvelo, bueno, opinando sobre o que se di na exposición de motivos. Sei que se trouxo reiteradamente aquí, pero quero ver si isto obedece, digamos, a unha reiteración, si o que van facer tanto o alcalde como o concelleiro de Urbanismo, si vai haber unha reiteración e se reafirman no que xa teñen dito ou si, bueno, van expoñer un mea culpa, etcétera, etcétera. Entón, eu sí que agardo estas declaracións pertinentes, non? E, bueno, e nada máis, agardo a segunda intervención. Ben, bueno, decir que tamén me alegro que por fin reflexionarades e aprobárades esta moción, a urxencia desta moción, como de calquera outra, porque todos temos dereito a traerlas. E a verdad que o outro día na comisión me sorprendeu moitísimo ese voto en contra. Parece que non hai, ou me diu a impresión aquel día de que o luns, concretamente, de que non había, pois, como se dice, que erades un pouco cobardes, vamos a dicirlo así coloquialmente. Os representantes públicos, todos os que estamos aquí sentados, estamos para atender calquer tipo de reclamación, tanto de compañeros da corporación como do público en xeral. Nos haxan votado, non nos haxan votado, calquera persona, sempre dentro do respeto, que é o que considero que se debe ter, pero temos que aguantar carros e carretas, o bo e o malo. E cando a un lle piden a dimisión, tamén ten que saber defenderse. É o único que vos queda. E entonces nós vamos a escoitarvos, compartimos, porque se trouxeu aquí este tema en varias ocasións e no último pleno se confirmaba que efectivamente había como omisións ou mentiras por parte do concelleiro e tamén do alcalde, porque evidentemente que é o máximo responsable, entonces se un conta mentiras e o outro non lles desminte, pois
a responsabilidade ao final é do máximo representante do Concello, non? Entón, vamos a escoitar o que vos tedes que decir, pero evidentemente que estamos totalmente de acordo con Noelia en que aquí se trouxo, ela o trouxo, creo que este tema da caseta se trouxo tamén en algunha outra ocasión, e sempre se tapou todo, vamos a dicirlo así, se tapou todo. Entonces, eu creo que non se obra así dende un goberno local. Eu xo dixen no anterior, no pleno do mes pasado, eu creo que todos os veciños e veciñas de Arteixo teñen o dereito da igualdade e do trato igualatorio por parte do goberno local e que non se pode dar preferencias nin tapar a ningún amigo, militante ou que sexa do Partido Popular ou de outros partidos, me dá igual, sexa hoxe está gobernando o PP, mañán estará gobernando quen sexa, e eu creo que eso é indecente, indecente. Entonces, escoitamos as vosas explicacións e logo, según vos expliquedes, tamén pensaremos cal é o sentido do noso voto. Bueno, en primer lugar, es el motivo de que no fuera aceptada la urgencia el otro día en comisión fue porque esta moción se presentó a las 2 de la mañana del domingo. ¿O a las 5? Por favor. A las 5 de la mañana el domingo. Es decir, y la comisión se celebró a las 9:30. Entonces, Porque, bueno, pues lo estamos explicando ahora. Claro. Y efectivamente, tranquilos, hombre. Y efectivamente, oye, estamos aquí en sesión plenaria, se presenta por urgencia, este grupo municipal es conocedor del contenido de la moción desde el lunes y procedemos, oye, a votar la urgencia para el debate, que podíamos no votarla. Se ha procedido a votar la urgencia para el debate. Y en este sentido, y dentro de la moción presentada, yo creo que vamos a ser muy claros. Yo creo que tiene razón, Noelia, en los que está solicitando. Tiene razón con el tema de la caseta. La caseta, a día de hoy, está retirada. Y efectivamente, dentro de lo que es la exposición de motivos, yo creo que hay cuestiones que tienes totalmente la razón. Y lo que tiene que hacer este gobierno municipal es, si ha hecho alguna cosa mal, rectificar y que no se vuelva a proceder. ¿Vale? ¿No? Bueno, en primeiro lugar, sí que é verdade que a moción foi presentada no momento que vos dicides, pero tamén é verdade que vos presentades mocións de urxencia in situ, impresas no mismo momento e repartidas aos grupos da oposición, e nós nunca votamos en contra desas urxencias, porque quedouse en que se iban a votar a favor, pero, bueno, a versión vosa sempre leva as cousas aos extremos. Evidentemente, me das a razón do que expoño na moción porque a teño, porque non hai volta atrás, non queda outra e a documentación está aí. A miña pregunta é, por que se mentiu tantas veces dicíndome que a que mentía era eu? Porque a que mentía era eu, supostamente. Esas eran as palabras do concelleiro de urbanismo e mesmo as túas. A que mentía era eu. E non era así, o que mentíades erades vos. Entonces eu pido a dimisión porque cando se fai algo mal non só se ten que rectificar, ten que haber unhas consecuencias. E para min as consecuencias son estas. Despois outra cousa, é verdade, retirouse a caseta, pero vais a proceder a cobrarlle a esa persona as tasas que non pagou desde 2013 por usar dominio público e estar exercendo unha actividade sin licencia? Quero saber se se lle vai a cobrar todas esas tasas, se vai a ter que abonar todos eses cartos que estuvo omitindo. Ou eses cartos xa vos dou a vos por outra banda e non os vai a pagar e os vades a utilizar vos para outras cousas? Pois esas son as miñas preguntas. E quero tamén que se me pida desculpas públicamente por chamarme mentirosa cando non o era. Gracias. Sí. A ver, que votarades en contra da urxencia desa moción, dunha urxencia de cara á comisión informativa, xa non no pleno, a comisión informativa. Xa creou moi mal precedente. Desde hai
desde que eu acordo nesta corporación, e eu entrei aquí de concelleiro en 2011, sempre se votou a urxencia a favor. Porque o debate hai que debatir, estamos aquí para debatir e opoñer criterios, pero sempre a urxencia se votou a favor. E por eso digo que era un moi mal precedente. Porque, ademais, é que se trouxeron mocións non só cando se facían as comisións informativas de mañán. Téñense traído mocións aquí o día do pleno, o mesmo día do pleno, cando comenzaba, 5 minutos antes de comenzarse. Por tanto, ese non era motivo. E xa que vostedes recoñeceron que Noelia tiña razón e reiteradamente se mentiu aquí, nos, o BNG, vamos a votar a favor desta moción. Nada máis. Perdón. Bueno, a mí non me parece xustificar que se recibiu ás 2 da mañán, ás 3, ás 4, ás 5, me dá igual. Como ven os compañeiros, nós temos recibido aquí mocións vosas sentados aquí nesta mesa para empezar un pleno. Vale. E nunca rexeitamos a urxencia. Nunca. Logo, evidentemente, claro que vos tedes pois a maioría absoluta e, polo tanto, iba a ir para diante igual. Pero nós podíamos rexeitala e nunca rexeitamos. Un pouco por respeto, porque creemos que todo o mundo ten dereito a presentar o que considere. E sí que temos pedido que a retiraredes porque eran temas ao mellor moi difíciles de tratar, que no momento pois non tes a información suficiente. Que mentístedes? Pois sí, está claro que o estade reconocendo, que mentístedes. E as consecuencias en política das mentiras son as dimisións. Non hai outra. Si decides que Pedro Sánchez ten que dimitir, vos tamén teredes que facelo. A Sánchez, a Feijóo, cando estaba na Xunta, a Rueda, o Rueda non mente. Entonces, sí, é moi fácil nombrar a Sánchez e olvidarse dos propios. Pero resulta que os propios tamén o fan. Entonces, mentistes a Noelia. Eu recordo o pleno pasado, o señor Alberto Castro, aquí teño a foto que vostede me mandou, todavía non desapareceu, e diciéndome, Ana, las mentiras tienen las patitas moi cortas. Resulta que as mentiras decías usted, non eu. Usted era o que decía as mentiras. Igual que as dixo outras veces, aquí, moitísimas veces. Non é a primeira vez que o collemos nas mentiras. E das faltas de respeto que eu me teño levantado desta silla polas faltas de respeto de usted hacia algún veciño ou veciña deste concello. E toleradas polo alcalde. Bueno, algunha vez corrixiuno e pediulle que rectificase. Eu creo que, como representante público, como representante do goberno local, pagado por o diñeiro público dos veciños e veciñas de Arteixo, vostede non pode mentir, nin pode faltar o respeto. Ten unha responsabilidade moito maior que a miña, moito maior. Porque, ademais de representar o que representa o Concello de Arteixo, usted está ganando un salario pagado por todos nós. E, polo tanto, merecemos respeto, tanto os que estamos aquí sentados en frente súa como os veciños e as veciñas de Arteixo. E mentir é faltarlle o respeto a quen lle votou. E a quen non lle votou tamén. Entón, me están pedindo os compañeiros meus que nos dedes un minuto porque nós sempre temos esta moción, pensamos que non iba a ir adiante hoxe. Realmente. E nós necesitamos consultar o noso voto, vale? Porque xa explicamos aquí noutras ocasións que o Partido Socialista non se define polo que non deciden os concejales o que fan, vale? Nos acabamos de informar de que isto está acontecendo ahora, que non contábamos con él, porque, hombre, non esperábamos esta valentía do Partido Popular. Non esperábamos, seguíamos esperando, aínda que sabemos que a compañera Noelia iba a traer a moción para o próximo pleno e que a moción iba a salir sempre neste salón de plenos, pero non esperábamos esta valentía. Por lo tanto, un minuto solo. Vale, ¿hago una intervención yo? Vosotros sí. Nada, es lo que dijo Noelia. Sí, decirlo a vosotros. Sí, no pasa nada, que esperamos. Nada, y trasladarle en este caso a Noelia, en este caso como alcalde y presidente del concello, las disculpas, ¿vale? Porque en este caso tiene razón. Y como alcalde, en este caso las disculpas mías y de Alberto hacia ti, ¿vale? Porque
no hay nada que decir porque la mayor parte de lo que es la exposición de motivos es correcta. Se ha procedido a retirar la caseta y bueno, pues se actuará según también lo que es en función de un expediente de disciplina que está abierto, ¿vale? Sí, esperamos. Pedimos, lo voy a decir, como alcalde, te pido disculpas. Estamos en el pleno, hombre. Estamos en el pleno, tranquilo. Estamos en el pleno, hay un receso, hemos pedido disculpas. Lo vuelvo a decir, estamos en el pleno, venga. Sí, estamos en el pleno y tiene en este caso, ha presentado Noelia la moción como concejala no escrita oye, pues se le ha dado el plazo para presentarla. Nosotros, oye, estamos aquí trasladando y decirle que tiene razón, que pedimos en este caso, rectificamos y disculpas y procedemos a la votación. Falta a miña última intervención, non? Bueno, simplemente dicir unha cousa moi breve, que eu, a verdad, podo aceptar as túas disculpas como persoa que son, pero que non podo aceptar como concelleira é que na administración da cal formo parte, que se estea, pois, por dicilo clariño, roubando descaradamente e que non pase nada, non? Non é só o problema da caseta, é a caseta, a gasolinera, a parcela do Moucho, o enganche ao tendido eléctrico polo cal vos o denunciáchedes, e demais asuntos urbanísticos que poderíamos estar aquí tempo e tempo falando deles e debatindos, non? Eu a verdade é que non quero creer nas mafias, pero a min a verdade esta é que me soa a unha delas totalmente. E, bueno, tamén dicir que me houbera gustado que o concelleiro de urbanismo, Alberto Castro, fora o que dera as explicacións, porque el foi o que resolviu tanta pregunta como a moción, e, bueno, hoxe cala, baixa a cabeza e outra vez máis volve a estar amparado polo que outro día me dixo que Alberto tiña moitos defectos, pero non era mentireiro. E, efectivamente, é mentireiro, máis cousas, pero mentireiro é abondo. Nós continuaremos exercendo con responsabilidade o noso labor de control e fiscalización e seguiremos trasladándolle á veciñanza de Arteixo toda a información e toda a verdade sobre o que está a acontecer, como vimos facendo a todo agora, porque a cidadanía de Arteixo ten dereito a saber a verdade e a realidade. Si, podes te rir, Alberto, podes te rir. E, ademais, abriremos tamén unha investigación co que está pasando neste concello, con moitas cousas, pero referente a este tema, seguro, ademais. Bueno, agradecer aos compañeiros que se dixera que sempre se votaron as urxencias, o voto, eso xa é cousa de cada un, pero dar as gracias nese sentido, e nada máis, gracias. Yo pido solo un segundo. Vale. Ben, o que vos pediría é que esta persoa que estaba incumplindo as normas e que vos conocedes perfectamente, se lle abra un expediente, abone o que ten que abonar, as sancións que lle correspondan, e se investigue todas as cousas que ten abertas en Arteixo. Porque este non é o único abuso, hai máis abusos, e vos conocédelos perfectamente. O nombraba o outro día aquí que nunha unidade de actuación na que está que forma parte, empezou unha rúa, deixou unha medio facer, en fin. Non, por certo, Alberto, hai que guardar as líneas, verdad? Decíasmo outro día na comisión do Pexón. Este señor non as garda moitas veces. Moitas veces. É como ele algún outro. Pero non pode ser que se lle mire para outro lado e lle deixedes facer. Hai que baixarlle a soberbia. Hai que baixarlle a soberbia. E un representante público non pode mentir. Non pode mentir. Así que ide reflexionando sobre o que facedes, porque mentístedes aquí moitas veces. E ti, Carlos, eres o máximo responsable. Como máximo responsable, en este caso, y ante esta situación de esta moción presentada, es lo que digo, es alcalde presidente del Concello de Arteixo, he trasladado las disculpas a la concejala no escrita Noelia Martínez. Es así, ¿verdad? Sí. Y luego,
por supuesto, cualquier... Noelia Martínez Canosa. Es así. Sí, sí. No, y es concejala no adscrita. ¿Vale? Y, por supuesto, cualquier tipo de expediente se verificará por el cumplimiento, en este caso, de la legalidad. Hay expedientes que, como es el caso de la gasolinera de la Maceira, son expedientes que ya están resueltos, que tienen autorizaciones sectoriales y, si hay algún tipo de duda, pues seguirán los procedimientos judiciales en curso o en marcha que puedan tener. ¿Vale? Y volver a reiterar, y ahora proceder a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿Abstenciones? Ben, quero dicir que o noso grupo se abstén gracias, debido á vosa contestación e ao voso reconocimento das mentiras. Se non houbera de reconocido, se non houbera despedido disculpas, votaríamos a favor sin dudalo. Voy a reiterar. Noelia tiene razón y yo, como alcalde presidente, he pedido disculpas. ¿Vale? ¿Votos en contra? Vale. José, ven a abandonar el pleno. Seguimos. Seguimos. Sí, seguimos. Vale. Queda rexeitado o asunto de urxencia por maioría dos presentes. El asunto de urgencia no queda recitado, queda la votación. Claro, claro. Sí, la urgencia ya prosperó antes. Vale. Parte de control, dación de conta dos decretos e bandos ditados pola Alcaldía e Presidencia das Xuntas de Goberno Local. Dase conta dos decretos número 702 do 2026 ata o número 1051 do 2026 e das actas das Xuntas de Goberno Local ordinarias de 12 e 26 de marzo e do 10 de abril de 2026. Rogos e preguntas. Primeira pregunta. Situación de legalidade do núcleo do Portiño de Suevos. Hai meses, os grupos da oposición presentamos unha moción conxunta instando ao Goberno municipal a avanzar e finalizar coa maior celeridade posible o proceso de legalización do núcleo do Portiño de Suevos. Posteriormente, e ante a falta de avances, este grupo municipal interesouse novamente pola situación do devandito proceso, trasladándose en sesión plenaria por parte do señor alcalde que a paralización do mesmo se debía á espera dun informe da empresa Naturgy debido a un suposto problema de potencia no núcleo de poboación. Non obstante, segundo a información da que se dispón, para que a empresa Naturgy poda emitir un informe neste sentido, resulta necesario que previamente o Concello inicie un expediente de acceso e conexión que inclúa, entre outra documentación, o proxecto do plan, as referencias catastrais afectadas, a potencia existente e a potencia proxectada, así como os usos previstos. Así mesmo, a día de hoxe non consta a existencia de dito expediente de acceso e conexión iniciado polo Concello, nin tampouco a solicitude formal do correspondente informe á empresa suministradora. Preguntamos, pode o Goberno municipal indicar se o Concello de Arteixo iniciou formalmente algún expediente de acceso e conexión ante a empresa Naturgy en relación coa legalización do núcleo do Portiño de Suevos e, no seu caso, en que data se iniciou e en que estado de tramitación se atopa actualmente? En caso de non terse iniciado dito expediente, pode explicar ao Goberno municipal por que motivo se trasladou en sesión plenaria que a paralización do proceso de legalización se debía á espera dun informe de Naturgy? Considera o Goberno municipal que a información facilitada en sede plenaria sobre esta cuestión foi completa e xustada á realidade dos feitos? Segunda pregunta. Estado da vía de acceso dende a Avenida da Praia, Polígono de Sabón, cara aos núcleos de Rañobre e Suevos.
A vía que comunica a Avenida da Playa no polígono de Sabón co lugar de Rañobre e coa parroquia de Suevos foi obxecto de actuacións de reparación mediante formigón en determinados tramos. Non obstante, como consecuencia destas intervencións, existen zonas nas que o formigón executado presenta unha cota superior á do pavimento asfaltado contiguo, xerando resaltos e irregularidades no firme que provocan unha circulación incómoda e potencialmente rigorosa. Esta situación supón un risco para a seguridade viaria ou afectar a estabilidade dos vehículos e pode ocasionar danos nos mesmos, sendo ademais unha problemática coñecida polos usuarios habituais da vía. Pode o Goberno municipal indicar se ten coñecemento do estado actual desta vía e das deficiencias descritas no firme? Ten previsto o Concello adoptar algunha actuación para corrixir estas irregularidades e garantir unhas condicións adecuadas de seguridade viaria? En caso afirmativo, en que prazos? Considera o Goberno municipal que a execución das obras realizadas cumpre cos estándares técnicos exixibles en materia de conservacións de vías públicas? Terceira, parcela de Amaceira en cumprimento da reposición da legalidade urbanística. As actuacións realizadas na parcela de Amaceira correspondente á referencia catastral X confronta a estrada AC 552 consistentes na execución dun muro de escollera e movimento de terra foron executadas sen a correcta autorización municipal nin as preceptivas licencias, circunstancia que xa foi obxecto de diversas preguntas neste pleno. Así mesmo, segundo se informou neste pleno e segundo o Goberno municipal, trasladou en medios de comunicación teríase requerido a propiedade a demolición das obras executadas e a reposición dos terreos ao seu estado orixinal, establecéndose a posibilidade de aplicar medidas coercitivas en caso de incumprimento. Pero a día de hoxe, a vista do estado actual da parcela, non se produciu a execución efectiva da reposición da legalidade urbanística. Pode confirmar o equipo de goberno se se editou formalmente o requerimento de demolición e reposición da legalidade urbanística na parcela con referencia catastral 15.005A 06 60 0026, en que data se realizou dito requerimento, en que estado se atopa actualmente o expediente, que actuacións levou a cabo o Concello ante o incumprimento dese requerimento por parte da propiedade, aplicou o Concello medidas coercitivas tales como multas ante o incumprimento da orde, en caso afirmativo, cales e con que resultado. Iniciou o Concello execución subsidiaria de demolición e reposición da legalidade urbanística, que medidas concretas vai adoptar o Goberno municipal e en que prazo para garantir o cumprimento efectivo da legalidade neste caso. Rogo, arranxo do firme na Rúa Cedeiras, Vilarrodís, atendendo ao deficiente estado no que se atopa o firme da Rúa Cedeiras en Vilarrodís debido á presenza de numerosas fochancas e a un deterioro considerable, o que dificulta a circulación e supón un risco tanto para os vehículos como para as persoas usuarias da vía, especialmente para os veciños e veciñas que transitan pola zona de maneira habitual. Así mesmo, esta situación ven prolongándose no tempo sen que coste a adopción de medidas suficientes para a súa corrección, o que incrementa o risco de danos materiais e compromete a seguridade viaria. Rogamos que por parte do Concello de Arteixo se proceda á realización das actuacións necesarias para a reparación e acondicionamento do firme da Rúa Cedeiras, coa maior brevidade posible, garantindo unhas condicións adecuadas de seguridade e circulación. Añado unhas fotos. Segundo rogo, paso de peóns na Avenida de Pastoriza, enlace coa travesía de Pastoriza. O paso de peóns situado na Avenida Pastoriza, xusto no punto de enlace coa travesía de Pastoriza, atópase nun deficiente estado de conservación, presentando fonchancas e un pintado deteriorado. Así mesmo, segundo trasladan os veciños e veciñas da zona, dito paso de peóns atópase situado excesivamente próximo ao cruce, o que dificulta a visibilidade tanto para as persoas, peóns, como para os condutores, incrementando o risco de incidentes e comprometendo a seguridade viaria. Esta situación, ademais de prolongarse no tempo, supón... Vale, xa acabo ahora mismo. Rogamos que por parte do Concello se proceda con maior brevidade posible a rehabilitación do firme ao correcto repintado do paso de peóns, avaliando igualmente a súa reubicación ou adaptación a unha distancia axeitada do cruce, co obxectivo de garantir as mellores condicións. E o terceiro é o estado do Paseo do Seixedo. Resumo que, coñecido o proxecto previsto para a zona do Seixedo, que se informe ao Pleno sobre a previsión concreta do inicio das obras de mellora na zona do Seixedo, indicando prazos estimados, que mentras non se executen as obras previstas e proceda a reparación provisional dos tramos máis deteriorados e a adopción das medidas necesarias de sinalización e seguridade, e que se dea conta ao Pleno das actuacións realizadas ao respecto. Añadindo unhas imágenes. Gracias e perdonad.
Hay que ajustarse un poco a los tiempos. Vale. Xurxo. Bueno, leo as tres preguntas e Xurxo lerá os tres rogos. Graves incidentes na Festa do Roscón en Lañas. Chegou ao noso coñecemento que na recentemente celebrada Festa do Roscón en Lañas producíronse graves incidentes cando un grupo de rapaces realizaron actos vandálicos nas casas citas preto do lugar de celebración nas que vive unha persoa de 97 anos provocando destrozos entrando no alpendre e agredindo a unha persoa que lle recriminou a actitude. Hai parte de lesións. Chamada a policía local, nin sequera identificou os agresores. Por eso preguntamos, é coñecedor o goberno local destes feitos? Levantou a policía local atestado destes incidentes? Cal é a súa versión dos mesmos? Están identificados os agresores? A segunda pregunta é sobre a planta de biogás aquí cerca. Vimos de saber que hai un proxecto de implantación no concello limítrofe vecino da Laracha dunha macroplanta de produción de biogás ou biometano. Non parece unha planta destinada ao interés xeral nin estratégico polos presuizos que conleva. Nós, como Concello de Arteixo, imos sufrir danos colaterais, como poden ser o transporte e o fedor dos residuos, como o da disestato, ou o produto que queda tras a produción de biogás. A día de hoxe, sin regulación específica en Galicia, así como o gasoduto que transporte, que a día de hoxe tampouco se sabe nada, sino máis ben comerciais. Sabemos que no Concello veciño todos os partidos políticos están en contra de dita planta. Por eso preguntamos que posición ten o Partido Popular de Arteixo e o Goberno local sobre a instalación de dita planta, si ten previsto nos próximos días falar co seu homónimo de Laracha sobre este tema. E a terceira das preguntas é sobre os problemas de potencia eléctrica de legalización núcleo de Suevos. Tendo conhecimento sobre a petición de información a Naturgy sobre a garantía de mantemento da suministración no núcleo de Suevos, dada a existencia dun problema de potencia que podería supor un prendimento para a legalización do núcleo, chegou a nosa resposta desta compañía na que indica que para realizar o estudio da capacidade de potencia no ámbito é preciso que o Concello de Arteixo inicie un expediente de acceso e conexión para a totalidade do plan urbano protectado. Este expediente deberá aportar proxecto do plan, referencias catastrais con potencia existente, viais, potencia procetada e usos, entre outros. A compañía remata dicindo que a data de 13 de marzo de 2026 non teñen constancia de expediente de acceso e conexión aberto para tal fin. Por iso preguntamos, pensa o Goberno do Concello redactar ese expediente? É coñecedor desta resposta de Naturgy? Ten intención seria de cumprir a aprobado moción e levar a cabo sin máis demora o proceso de legalización do núcleo? Ben, o primeiro é sobre o problema de seguridade vial na Rúa Campanilla. En Pastoriza, na Rúa Campanilla, na súa saída á travesía de Pastoriza, existe un grave problema de seguridade xa que os vehículos que se incorporan á travesía dende a citada rúa carecen de visibilidade precisa para realizar a citada manobra en condicións axeitadas e sen perigo. Por iso rogamos que se estuden as posibles solucións para evitar este perigo na circulación, incluída a instalación dun espello que permita ver os vehículos que se achegan pola travesía para así realizar de xeito seguro a incorporación dende a Rúa Campanilla. O seguinte, di así, nos decretos asinados pola Alcaldía no mes de marzo de 2026 hai unha resolución que propón asinar un convenio con a opinión por 7.260 euros para o suministro de 33 exemplares ata finais de ano con cargo a partida de prensa e revistas que figuran no orzamento de 50.000 euros. Por todo isto rogamos que se nos diga se están a preparar máis convenios deste tipo cos distintos medios de comunicación que traballan na comarca tanto de prensa, radio ou media. E por último, o último rogo, di así. En Sorrizo hai unha pista que leva desde o camiño da Area ata prácticamente o porto de Sorrizo. Aínda que nesta pista asfaltada de preferencia peonil observamos que os coches circulan por ela como cando non era desta preferencia e ademais aumenta a frecuencia de incidentes como destes días pasados que varios vehículos pincharon nesta vía por uns supostos cravos que intencionados ou non estaban na calzada. Nesta vía hai xa tempo que o BNG de Arteixo puxo un coñecemento do goberno local que existían uns valados de obra que acurtaban o espacio para circular a parte do feísmo que provocaban e que se foron integrando coa vegetación. Hoxe en día
tamén vemos que a calzada está totalmente abandonada e que precisa dun asfaltado. Por todo isto, rogamos se ordene ben o tráfico de vehículos e peonil para evitar incidentes maiores e se actúa en dita pista realizando un proxecto que convide á cidadanía a disfrutar dun paseo seguro e de calidade. Nada máis. Sí, hola, bons días a todas e todos. Paso a expoñer as nosas 3 preguntas. A primeira sería sobre a legalización do núcleo de Suevos. Fai un ano probábamos unha moción que tiña como acordo instar o Goberno Municipal a finalizar con axilidade a legalización do núcleo do Porto de Suevos, así como a dotar a dito núcleo dos servicios municipais exixibles. As últimas respostas do Grupo de Goberno sobre esta cuestión din que está paralizado pola falla de resposta da empresa suministradora de enerxía, en este caso Naturgy, para dar servicio ás viviendas que ali están situadas. A Asociación de Veciños San Pancracio de Suevos consultou dita cuestión a empresa suministradora. Esta empresa fixolles esta contestación de forma literal. Para realizar el estudio de la capacidad de potencia en el ámbito, es necesario que el Ayuntamiento de Arteixo inicie un expediente de acceso y conexión para la totalidad del plan urbano proyectado. Punto 2. No expediente se deberá aportar proyecto del plan, referencias catastrales con potencia existente, viales, potencia proyectada, usos, etc. En o punto número 3, que a fecha de hoxe non se tiña constancia do expediente de anexo e conexión aberto para tal fin. Na contestación que remite Naturgy podemos concluir que despois de 15 anos o equipo de goberno do Concello de Arteixo renuncia a continuar co plan de legalización do núcleo, escudándose nunha problemática que nin tan siquiera tramitou ante a empresa suministradora. Ao mesmo tempo que a veciñanza deste núcleo está preocupada pola indefensión que viven ante a aparición de proxectos industriales do cual non están debidamente informados. Por todo eso preguntamos, cal é o verdadeiro motivo da paralización da legalización do núcleo do Porto de Suevos e se renuncian a cumplir coas promesas e acordos coa veciñanza e o resto dos grupos políticos para ir todos a unha nesta legalización. Pregunta número 2. Incumprimento do goberno legal do goberno local para presentar as ordenanzas de terrazas e a control de ruídos. Levamos varios anos esperando a redacción dunha ordenanza que regule a instalación de horarios das terrazas do noso Concello. Neste tempo, o goberno do Partido Popular trouxe 2 textos que logo decidiu meter nun caixón ante a incapacidade de tomar decisións que poidan molestar os propietarios dos locales que teñen unha instalación deste tipo ou a veciñanza afectada por distas infraestructuras. No mes de setembro de 2025, o Concelleiro de Urbanismo contestaba as preguntas do noso grupo pola finalización do período de consulta pública para a redacción da ordenanza de ruídos, dicindo que esta se presentaría no pleno ordinario do Concello como moi tarde no mes de novembro de 2025. Pero xa pasaron 7 meses e todavía estamos esperando a estas notificacións. O descanso da veciñanza e a seguridade para desenvolver unha actividade laboral son algo primordial, e ditas cuestión poderían garantirse de existir unhas ordenanzas que regulen as mesmas. Por todo eso preguntamos, renunciou o grupo de goberno a ter aprobado unha ordenanza que regula a instalación e horario das terrazas do noso Concello? Que pasou para que leve 7 meses paralizada a tramitación da ordenanza de ruído que prometeron ter en novembro de 2025? E cando pensan aprobala? Pregunta número 3. Implicación da nosa administración no proceso de regularización extraordinaria de inmigrantes. Estamos inmersos nun proceso de regularización de inmigrantes en situación irregular ata o 30 de xuño deste ano. Un proceso que dá resposta a centos de miles de persoas que xa viven no noso país e que agora poderán gozar de plenos dereitos e cumplir coas súas obrigas como cidadáns. Un proceso avalados polo Congreso dos Diputados, polos diferentes agentes sociales, pola patronal, polos sindicatos, por as ONGs e Conferencia Episcopal. Os requisitos para poder ter acceso a dita regularización son de todos conocidos. Con esta oportunidade histórica podemos crecer económicamente, xerar emprego e riqueza e manter o noso sistema de bienestar. Ante este proceso de regularización que xa puxeron tamén en marcha outros gobernos anteriores, todas as administracións deberían involucrarse que lle facilitan os trámites ás persoas que os necesiten. Por todo eso preguntamos, deu o goberno local indicación sobre este proxecto aos traballadores municipales e reforzou áreas como o padrón municipal ou os servicios sociais polos certificados de vulnerabilidade?
leo os 3 rogos que temos. Moi ben, pois nada, apuramos un pouco. Pedindo cambios no resaltado instalado do Camiño dos Cabalos. Aí adjuntamos unhas fotografías e pasamos a rogar que fagan as correccións necesarias neste resalto que cruza o Camiño dos Cabalos para que, facendo a súa función, non sexa un problema para a seguridade e integridade dos vehículos. Rogo número 2. Necesidade de regularización da mobilidade dos patíns eléctricos. Vemos nos medios de comunicación como se nos dá unha aposta pola mobilidade sostible no noso Concello, pero vemos que esa aposta non se corresponde ca realidade. Por todo eso preguntamos que aposte por unha verdadeira mobilidade, rogamos, que aposte por unha verdadeira mobilidade sostible, consorciar do Servicio de Transporte Público a Coruña, planificando máis zonas peonís, carris bicis e posta en marcha dunha ordenancia de mobilidade onde regulen os usos dos patíns eléctricos e as bicicletas. E rogo número 3, pedindo seguridade nos parques e rúas de Micente. Adjuntamos aí unhas fotografías, como xa somos todos conocedores, hai certas zonas da Lei de Meicende, como o Parque da Cega, que é o entorno da iglesia, o centro cívico, onde está o Meicende Concilia, donde últimamente se producen bastantes incidencias, vamos a decir. Por todo eso lles rogamos que poñan en marcha canto antes as actuacións para a rehabilitación do petón cunha campaña de información á veciñanza sobre as actuacións que levarán a cabo e que o rogo número 2 sería que intensifiquen os controles policiais en Meicende polos problemas de convivencia nos parques e espacios públicos. Moitas gracias. Esperar que deberíamos ajustarnos al tiempo establecido, ruegos y preguntas. Bueno. Vale, empezamos. Inés. Reitero que deberíamos tener más tiempo porque vuestras contestaciones son bastante más largas que nuestras peticiones. Bien, vamos a continuar el pleno y vamos a responder. El ROM. Pues se puede cambiar. Non creía que le había dado. En cuanto a la regularización de inmigrantes, nada, desde que salió publicado que había ya borradores, pues que salió en vigor el 16 de abril, comentado ya con el equipo técnico y demás, llevaban ya desde finales de año pasado, desde diciembre o así, trabajando ya con personas, usuarios que conocíamos que estaban ya ante esta situación, y a día de hoy pues tenemos a 4 trabajadoras que están centradas en recibir a las personas que solicitan el informe de vulnerabilidad o toda la información necesaria, igual que la mediadora intercultural. Tenemos un día a la semana de citas rápidas y de atención y de momento pues vemos que estamos dando una respuesta casi inmediata, ¿no? O de un día para otro en cuanto al informe de vulnerabilidad, que es lo que nos están dando. Entonces, esta es la situación actual. Las personas tienen de plazo hasta el 30 de junio y a día de hoy, pues ya digo, las solicitudes están saliendo pues de un día para otro, así se están oficiando y dando esos informes de vulnerabilidad. Gracias. Peque, empiezas tú primero con el vial de acceso a los núcleos de Suevos y de Rañobre. Venga, buenos días a todos. Nada, en relación ca pregunta formulada pola compañera concelleira nunha escrita Noelia sobre o estado da vía que comunica a Avenida da Playa no polígono de Sabón co lugar de Rañobre coa parroquia de Suevos, cómpreme indicar que o Goberno Municipal ten pleno coñecemento das actuacións realizadas e da situación actual do firme. As intervencións levadas a cabo consistiron en reparacións puntuais mediante formigón en determinados tramos, executados durante o fin de semana co obxectivo de minimizar as afeccións ao tráfico e evitar o peche prolongado da vía. O espesor do formigón aplicado responde a criterios técnicos, sendo o mínimo imprescindible para garantir a resistencia e durabilidade da actuación, especialmente tendo en conta que foi posto en servicio de maneira inmediata tras a súa execución.
Neste sentido, non é viable reducir dito espesor sin comprometer a funcionalidade da reparación. Asimismo, debe subliñarse que estas actuacións teñen carácter provisional, motivadas pola necesidade de dar resposta ao deterioro do firme nunha vía que actualmente soporta unha intensidade moi significativa de tráfico pesado. Compre engadir que neste vial existe unha limitación de velocidade establecida en 30 km por hora, circunstancia que, xunto coa configuración actual do firme, contribuye a unha circulación máis lenta e prudente. En canto ás irregularidades detectadas na rasante, tanto a Dirección de Obra como a Coordinación de Seguridade e Salud confirman que non supoñen un risco para a seguridade viaria. Pola contra, a situación actual favorece a moderación da velocidade dos vehículos neste tramo. O Goberno municipal ten previsto acometer unha actuación definitiva durante o período estival, incluída dentro das actuacións do Plan Municipal de Asfaltados do Concello, na que se procederá á regularización completa do firme, garantindo unha rasante homoxénea e unhas condicións óptimas de seguridade e confort para os usuarios da vía. Finalmente, en relación co cumprimento dos estándares técnicos, indícase que a actuación executada se axusta a criterios aplicables a intervencións de carácter provisional en vías públicas, sen prexuízo de que será complementada cunha solución definitiva que permita acadar os niveis de calidade exixibles de forma permanente. Esa era a pregunta. Pero un momento, sí que aquí hai que hacer un pequeño matiz, en el sentido de que, efectivamente, está en licitación el plan de asfaltos del Concello y en el plan de asfaltos, en esa licitación, está lo que es asfaltar completamente todo este vial. ¿Qué pasa? Vamos a coordinar bien con relativamente el tema de la terminación efectiva de las obras de acceso ferroviario. ¿Vale? Uno de los motivos de tener que echar hormigón es el tema del paso de los camiones por allí, que han destrozado el vial. Muy importante. Entonces, y incluso ese resalte que tiene le ha venido positivamente porque te actúa a veces como una especie de badén y te obliga a reducir la velocidad. Velocidad que ya había que reducir porque es una zona 30. Entonces, ahora vamos a ver y coordinar, porque no tiene sentido asfaltar completamente todo de nuevo y que sigan pasando camiones, sabiendo, en este caso, que hay una fecha de finalización de este tráfico pesado y coordinando también la actuación de la apertura del vial que va del Puerto de Suevos a Bens. Lo que queremos decir es que, oye, con esos condicionantes, pues a lo mejor se retrasará un poco la ejecución o no de lo que es este vial en función del tiempo. ¿Vale? Sigue, Peque. Bueno, o rogo do paso de peatones de Pastoriza, da Avenida Pastoriza, hombre, nós actualmente actuamos no que é nas carreteras municipales. Ese vial, Noelia, pois, é da Diputación. Non te preocupes que lle trasladaremos á Diputación o rogo que nos puxemos, pero nós de momento só actuamos, non podemos actuar nas carreteras da Diputación. O seguinte rogo é sobre a Rúa Cedeiras. Hago tamén un paso matiz, hai un montón de pasos de cebras de las carreteras de la Diputación, mal, y queremos aquí trasladar la preocupación por los pasos de cebras de la recta de la playa de Barrañán. Es un peligro, y viene ahora la época estival, y la competencia y la obligación de pintarlos corresponde a la Diputación. Vale. O seguinte rogo é a Rúa Cedeiras. En a Rúa Cedeiras, efectivamente, mandas unhas fotografías, pero hai un tramo que non está no inventariado. Sí que está aí hai dúas zonas que están feitas tanto en asfalto como en cemento. Comentarche que no do asfalto sí que leva tempo sin reparar, pero non está mal o vial. Os cortes que hai no asfalto fixeron os propios veciños para a regulación da agua. E había un pequeno bache na entrada, pero xa foi tapado, que era mínimo, non fixo falta nin ir a máquina nada, simplemente se metiu asfalto en frío. E sobre os rogos penso que non hai máis. Ruego que te dijo el Partido Socialista sobre el tema del paso de cebra sobre elevado. Camaño, el tema de Camiño dos Cabalos o paso de cebra sobre elevado.
Ola, bons días a todos. No relativo ao rogo do PSOE acerca do paso de peóns elevado do Camiño dos Cabalos, pois citar que, creemos que foi unha actuación moi oportuna feita no seu día, dado que este paso de peóns elevado fai que a circulación do tráfico se realice con certa moderación, o que permite garantizar a seguridade dos peóns nesa vía, dado que é un sitio no que hai moita afluencia de peóns que cruzan desde o Parque Central hacia o paseo fluvial de Loureda. Se ben é certo que observamos, nos chegaron comentarios dos veciños, que parece ser que co paso dos peóns, sobre todo na baixada, pola pendente da rampla, algúns vehículos se non respetaban os límites de velocidade e se non tiñan certo cuidado, que batían abaixo, non? Entonces, frente a eso, evidentemente, vamos a actuar, xa está, chega aquí hoxe este rogo, pero xa está programada a actuación, era para esta semana, pero aplazáronse os traballos, están programados desde esta semana e vanse facer para a semana que ven, non? Tamén poñemos aquí en coñecemento que posiblemente teñamos que cortar a rúa uns días porque se vai a facer esa rampla, digamos, cun porcentaxe máis minorado, dependente, co cal vamos a solventar esa circunstancia, ese problema, mantendo a seguridade e a prioridade peonil, non? Dentro deste rogo tamén se facía referencia a un rexistro habido xunto á Rectoral de Loureda, que se encontra tamén en mal estado. Citar que ese rexistro está dentro da carretera da Diputación, pero evidentemente forma parte da rede de FECAIS, se mal non recordo, do propio Concello. Entón, xa foi pasado e trasladado ese aviso á empresa Sumarte, á empresa municipal, para que proceda ao seu arronxo, a revisión deste rexistro e a solventar este problema canto antes. Xa que estou tamén, contesto o rogo que tiña do Bloque Nacionalista Galego relativo ao estado e a diversas circunstancias na estrada que vai desde a zona de Orreiro hasta o Porto de Sorrizo, todo pola costa. Entón, aquí danse, digamos, dúas circunstancias. A primeira delas, na que se fai referencia, é a que se ordee o tráfico tamén e se teña en conta que parece ser que hai cravos na estrada ou que alguén depositou cravos na estrada que a partir de aí hai afeccións aos vehículos. Do tema dos cravos non temos constancia, hasta este momento nós non temos constancia, aínda que estaremos vixiantes do tema. E do tema da reordenación do tráfico, xa fai tempo que se fixo esa reordenación, sabemos que a sección do viario é limitada, sabemos que por esa vía fai uso moita xente da ZOA e tamén veciños de Arteixo que pasean por aí. Entón, xa fai tempo que esa recirculación do tráfico está limitada a residentes e que tamén ten un sentido único de circulación, para que non confluyan vehículos e evitar que haxa ningún tipo de problema e que se teña tamén cuidado cos peóns. En ese sentido, velaremos porque a Policía Local pase de vez en cando por ali para cerciorarse de que se está facendo un uso correcto e de que se está respetando a sinalización, e tamén para advertir algún posible episodio en canto a que se estén tirando cravos na estrada ou algo similar. E xa outra cuestión tamén é o estado da propia estrada. Entón, entendemos, sabemos, somos conscientes de que está en mal estado neste momento. De feito, xa fai meses que redactamos un proxecto para a súa restauración. Ese proxecto é complexo a nivel de autorizacións sectoriais, de feito aí temos a afección de patrimonio, a afección de augas de Galicia, a afección de Red Natura, a afección de costas. Entón, en ese sentido, estamos pendentes de resolver estas autorizacións para posibilitar a actuación. Nada máis pola miña parte. Gracias. Claro, tamén hai unha pequeña aclaración que isto é reiterado en el Concello de Arteixo. Ojo que dentro de lo que es el robo que hacen ustedes, están hablando también de unas furnas, ¿no? Y riesgo de la carretera. Competencia de costas del Estado, Competencia de costas del Estado. Y que se ande con ojo, costos del Estado, lo que pasa porque es su propia competencia.
Y no vale decir que todo lo pague y lo arregle el Concello. Porque, reitero, en los últimos 14 años, inversión de costas del Estado aquí en el Concello de Arteixo, cero. Y hay más problemas en el ámbito de costas, en ese sentido, que le corresponden a ellos. Es más, hay un caso que en la zona también del Relojero, que se cayó un talud, que le dice que es culpa del Concello porque tiene hierba allí plantada. Y ni es del Concello, y en Suevos pasa lo mismo. As vallas que hai tanto precarias as puso o Concello, Sí. puso o Concello. Probable. Sí, ali dá unos cantís que, bueno... Que iso é o que chaman a furna, e claro, a Acción do Mar está actuando. Entón, está ben, e nós, pois hai que ter unha situación de protexelo. Non queremos tampouco que esa carretera da costa teña moito tráfico, non. O que pasa que, entendo eu que algunha vez, costas do Estado terá que asumir súas competencias. Non pode ser que te manden un escrito con Área Grande de Suevos, que tivo unha afección e diga que eles non teñen nada que facer ali. Cando é a súa competencia, a súa delimitación. E pasa o mesmo na zona do Relojero. Claro. Mirar, sobre tamén el tema de los graves incidentes del Roscón de Lañas, pues un pouco trasladar por parte de los servicios de seguridad ciudadana y siempre de acuerdo con la planificación técnica de aforos y actuaciones programadas, se elaboró pues, una planificación de servicios. Concretamente, para esa noche la dotación era de 4 policías, 2 patrullas de policía local. 2, constante, con presencia continua allí. Y, además, en una mesa de coordinación previa con la Guardia Civil, también se les trasladó, sobre todo todos los eventos que haya, la necesidad también de que ellos dispusieran de una patrulla continua en Arteixo, que sí que se dio el caso, ¿no? Y por parte de la Policía Local se han confeccionado la noche del 19 de abril, noche en la que se celebró la verbena popular, 3 partes de actuaciones resultantes de otras 3 actuaciones llevadas a cabo por la Policía Local, ¿no? Parte 1671, 1672, 1675. La primera de las actuaciones, recogida en este caso por el parte de la Policía Local, a la 1:52 del día 19, hace referencia a una llamada por parte del 112 en la cual se indica que se requieren los servicios de la Policía Local en lugar de Castelo. Se acude las 2 patrullas existentes de la Policía Local encontrándose con un grupo de jóvenes, esto es lo que pone el parte, ¿no?, donde uno de ellos dijo que fue agredido por otro señor residente de la zona. Eso es lo que dice el parte. El otro señor, reconociendo un poco la autoría de los hechos, pero también dice que hubo una serie de agresiones previas, ¿no? Se identificó, en este caso, a supuesto agresor, al agredido. Sí, pero es lo que digo. Esto es una agresión de una persona a otra, ¿vale? Y están completamente identificados al agresor, al agredido y a 2 testigos, ¿no? Y se les indica también los pasos que deberían seguir para recabar el oportuno parte facultativo de lesiones y la correspondiente denuncia en la Guardia Civil, y a día de hoy no consta que haya ningún tipo de denuncia ni por una parte ni por otra parte. Parte de lo que es la Policía Local de incidencia, ¿no? Y 15 minutos más tarde se recibe otra llamada de un vecino del lugar, de Castelo, indicando que un grupo de chavales están haciendo botellón y tirando piedras a las viviendas, ¿no? Tan pronto se finaliza con el servicio anterior, se acude igualmente con las 2 patrullas, observando un alto número de jóvenes, pero en ese momento no se observa que estaban haciendo ningún tipo de, ni estaban tirando piedras, ni estaban haciendo ningún tipo de acto vandálico, ¿no? En ese momento, no quiere decir que no lo hubiera antes previamente. Se realiza control presencial y rondas en el entorno y no se repiten más actuaciones o supuestas actuaciones de alteración del orden en ese ámbito de Castelo, ¿no? Y luego, el último parte es referencia del control de la finalización del evento y las patrullas de la Policía Local permanecieron hasta las 4:30, aunque el evento ya estaba terminado, debido también a la alta afluencia de personas que había en las inmediaciones de la AC552, la carretera de Carballo, y sobre todo para evitar cualquier tipo de problema de tráfico en esas horas. Ahí es complejo, ¿no? Los primeros sí que fueron en Castelo, ¿no? Sí.
Y luego, consultado también con el puesto de la Guardia Civil de Arteixo, nos indican que no les consta a la Guardia Civil actuaciones en dicha noche relacionadas con alteraciones del orden público. A la Guardia Civil no le constan. Las actuaciones que hay, al tener la presencia de las patrullas de la policía local allí, presencia continua, intervinieron también en este caso ellos, ¿vale? Sobre la planta de biogás de Laracha, por el mismo caso y el mismo procedimiento como la estación de mercancías de Horro, máximo respeto y coordinación, en este caso, al Ayuntamiento de Laracha, ahí estamos completamente de acuerdo, por parte del Concello de Arteixo rechaza la implantación de la planta de biogás en Laracha, eso sí, lo que digo, en coordinación y colaboración con el Concello y con el alcalde de Laracha. Hay una previsión del alcalde de Laracha, probablemente la próxima semana va a reunir al Ayuntamiento de Cerceda, de Culleredo, nos va también a llamar nosotros para, en este caso, pues hacer una colaboración en común, todos los ayuntamientos, para presentar el rechazo a esta planta de biogás. Y probablemente nosotros también ayudemos y colaboremos a la hora de presentación alguna alegación contra esto. Un segundo. Como é a semana que ven, non dis? No lo sé, ya depende un pouco de la agenda de José. Claro. Si na Xunta de Portavoces non estés informado sobre esa reunión, perfecto. Claro. Ahí lo tiene que convocar el Ayuntamiento de Laracha y nosotros un poco nos adaptaremos a las fechas que nos den, ¿vale? Sobre Rúa Campanilla no contestaste. No, me falta esta pregunta contestar yo a Xulxo ou a Raúl, bueno. Sobre a posibilidade de colocar un espello na Rúa Campanilla. Teño que dicir, a fecha de hoxe deixa tocar madera, de 3 anos que levamos aberta ese vial, bueno, de facer ali as obras, e non houve ninguna incidencia. Sí que é certo que sabemos que na salida, inda que haxa algunha folgona grande, a visibilidade non é tan perigosa como nos pon no vial. O problema que temos enfrente é que a acera é moi estreitiña. A única posibilidade sería colocala na vivienda, pero iso é propiedade privada. Igual, falando ca policía local, estamos estudiando, ou vamos a mirar, a ver se na rúa da iglesia, facendo un soporte especial que nos dé visibilidade para a rúa Campanilla. Pero, bueno, é complicado, a iglesia nesa zona, ¿vale? Bien, y sobre el ruego también del convenio con la opinión, decir que el Concello tiene convenios para, en este caso, el suministro de ejemplares en papel, con La Opinión, La Voz de Galicia y el Ideal Gallego. Y pues prácticamente se utilizan para dejar estos ejemplares en papel en las bibliotecas y centros sociales. Y el siguiente es sobre la ordenanza de terrazas y la ordenanza de ruidos. Decir que la tramitación y la programación que vamos a hacer estamos haciendo es el próximo pleno vamos a traer la ordenanza de taxis, el próximo pleno, la ordenanza de taxis, la siguiente en traer va a ser la ordenanza de ruidos. Si no la traemos el mes siguiente de la aprobación de la ordenanza de taxis, sí que la vamos a llevar a Junta de Portavoces para ya iniciar lo que es un debate y una consensuación de la ordenanza de ruidos. Es muy compleja, la ordenanza de ruidos es de las más complejas existentes y el tercer hito pues, sería después, posteriormente a la aprobación de la ordenanza de ruidos, la ordenanza de terrazas. Sobre los vehículos eléctricos, pues bueno, pues un poco decir que no estamos de acuerdo en la exposición de motivos que hacen ustedes cuando falan de greenwashing. En Arteixo estamos facendo unha planificación, proxectos en marcha e captación de fondos europeos, nos han dado 1,8 millones de euros, en principio va a ser también para la modernización y tecnificación de lo que es la administración local y hay una partida importante también para hacer lo que es una planificación de la movilidad del Concello de Arteixo, ¿no? Estamos executando unha folla de ruta clara, avalada por documentos estratégicos, públicos e coñecidos, como a Senda Urbana, o Plan de Acción Municipal, o Plan de Actuación Integrado. Son planificacións, sobre todo, con financiación, con cronograma e tamén con indicadores. Fala sobre a falta de aposta por parte do Concello pola mobilidade sostible. Bueno, cando somos casi o único ou dos poucos concellos de Galicia que neste caso ten un SIMU,
un transporte público onde consigue un circular que une todas as parroquias urbanas, 3 microbuses eléctricos que une as parroquias rurais e está implantando un sistema de bicicletas, pois, bueno, pois en este caso non estamos de acordo cas apreciacións que fan. A parte, o Concello está integrado en proxectos europeos como Raptors, precisamente para desenvolver solucións innovadoras de mobilidade enfocadas á planificación dos puntos de recarga eléctrica. O traballo é un traballo técnico e, sobre todo, un traballo moi importante e ingente de captación de recursos. Porque, de verdade, unha subvención, en este caso, optar a fondos e que o Ministerio dé ao Concello de Arteixo 1,8 millóns de euros non é fácil conseguilos. Sobre transporte, bueno, pois sí que está a complexidade, neste caso, do tema do transporte metropolitano, dos consorcios, sí que nos traballamos no que en proxectos propios que melloran a conectividade interna, que é imprescindible tamén para despois, neste caso, coordinar co transporte metropolitano. Non se construe unha mobilidade metropolitana sólida sen ter tampouco unha red local realmente funcional. Sobre as bicicletas, dicir que non hai nada, e que hai unha planificación progresiva ligada a actuacións urbanísticas, reais e financiadas. Debe tamén, sobre os espacios ponís, confunden moitas veces vostedes deliberadamente estética con funcionalidade. Estética con funcionalidade. As actuacións que mencionan forman parte dunha transformación máis amplia. Non son intervencións illadas. O modelo no que se está a facer obras, senón que se está a actuar cunha coherencia urbana. E sobre a ordenanza, claro que se ten que regular a mobilidade, incluindo os patíns e as bicicletas, e, por suposto, aqueles outros que se están a chegar, para os que se está aprobou o sandbox urbano. Sandbox urbano, que entre outras iniciativas va unha de naturaleza innovadora. A regulación non se fai a carreira, nin para cubrir o expediente, senón integra dentro dun marco máis amplio, como marcan as directrices europeas. E, bueno, sobre o tema dos cargadores eléctricos, volvo a dicir, non é cuestión de poñer un enchufe para a foto. Ollo, que hai moitos cargadores eléctricos dentro do ámbito local, postos polos concellos, que están ali e nunca funcionaron. É unha cuestión complexa. E a cuestión é facelo onde corresponde e cubrir con capacidades reais as necesidades e demandas e identificar tamén de acordo cos datos obxectivos. E logo, bueno, con isto está terminado. Sobre o rogo de Noelia, sobre o paseo do Seixedo, sí que aquí vamos a modificar e quitar o que son, vamos a decir, as vallas actuais que son como de obra advertindo a peligrosidade, se van a sustituir probablemente por unhas vallas de madeira, pois un pouco que se integren máis, e o proxecto que se están recabando, que son as autorizaciones, vamos a estudiar, que creemos que é importante facelo, a mellor sustituir algunha das escolleras de pedra por un muro Kreiner. Eu tamén preguntei. Muro Kreiner son uns muros máis orgánicos, moitas veces feitos con materiais de madeira, que sobre todo onde hai un río que non é tan caudaloso, en caso de riesgo, sirve para conter o terreno. Aquí a posibilidade de colocar unha escollera de pedra ou facer unha especie de muros Kreiner. Como a entidade de algunha das zonas que está derrumbada é reducida, pois se está valorando, porque ademais é unha integración máis natural no territorio. Que pasa? É verdad que o muro Kreiner, se hai unha continua riada e avenida, o pode tamén levar, pero sí que son situacións que integran moitísimo máis e recomendan facer este tipo de actuacións a hora de recuperar os meandros. Mira, sobre, en este caso, el ruego, ¿no? Creo que era de... juntaron el tema de la seguridad en los parques y ruas de Meicende con el tema de la rehabilitación do petón. Bueno, pues aquí quisiéramos decirle que no se está... que
que vostedes digan que non se está facendo nada no Petón é simplemente faltar a verdade. Primeiro, hai unha coordinación, neste caso, ca Xunta. Hai un traballo técnico feito e hai acordos aprobados neste pleno, como é a aprobación do ARI. O que non hai é unha ansia de, bueno, pois neste caso, criticar por criticar como fan vostedes. Pero, claro, hai un problema máis grande. Hai un problema máis grande, que vostedes veñen pedir e exigir rapidez ao Concello de Arteixo cando o marco donde dependen as axudas e donde depende a financiación para desenvolver o ARI, depende do Goberno do Estado. Depende de vostedes. É dicir, do seu propio partido, que acaba de aprobar o Plan Vivienda hai nada, o martes 21 de abril, que é o marco que regula a financiación, neste caso, as comunidades autónomas para, en este caso, dar as subvencións para o ARI. Levan vostedes cerca dun ano de retraso. Un ano de retraso. Pero non é a situación só do ARI do Petón, é todas as ARIs de Galicia están retrasados porque vostedes acaban de aprobar o 21 de abril o que son o marco de financiación. Que isto, vamos a decir, a partir de aquí, tense que facer unha distribución de fondos. Isto se vai abordar nunha reunión de directores xerais e posteriormente nunha conferencia sectorial. Van moi retrasados a hora de poder facer vostedes as axudas. Por iso, creo que seguimos traballando e desenvolvendo todas estas actuacións e o traballo, probablemente no momento que se teña financiación, se vai a, neste caso, a informar e a actuar. E en referencia sobre o tema da seguridade, o tema da seguridade dos parques non é só un tema exclusivo de Meicende. É un tema de moitos parques e áreas recreativas que abarcan o Concello de Arteixo. Si que é verdade que se traslada por parte dos servizos da Policía Local, se realizan rondas de maneira habitual por eses parques e outros espacios públicos. Se informa que se han dado las instrucciones todavía de aumentar más lo que son las rondas y sobre todo hacer también con una coordinación con la Guardia Civil. Nos consta que la Guardia Civil está pasando por estos entornos, por estos parques, y lo estamos coordinando también con el paso de las patrullas de la policía local, ¿no? Esto es un tema que está hablado y coordinado en las mesas de coordinación Policía y Guardia Civil. Es un tema que están, en este caso, actuando ellos. En cuanto a la aparición de útiles, sí que es verdad que se abrieron también algunas actas, se actuó la policía local en alguno de los parques, hay alguna acta, pues oye, pues de algún tema de consumo de estupefacientes y sobre el tema de lo que es la arma blanca, ese es un cuchillo de postre, ese no es el problema. La arma blanca donde está la fotografía es un cuchillo de postre. Puede haber otros problemas a mayores añadidos, pero sí que hay, en este caso, un trabajo coordinado policía local y Guardia Civil. Y lo reitero, es una situación que hay que estar pendientes, pero en demás parques y zonas no solo del ámbito de Meicende, sino también Pastoriza, Villarrodriz y el centro de Arteixo. Alberto, la pregunta de la parcela de la Maceira. Buenos días. Espero que a información que tiña sea máis veraz e vos la poida transmitir mellor. A parcela da Maceira hai unha resolución administrativa de reposición da legalidade urbanística de diciembre do ano 23. Expediente aberto, non concluído porque a reposición da legalidade faise de tres maneiras: demolendo o que hai, legalizando o que hai ou a demolición parcial do que hai. Neste caso, os promotores da obra presentaron un proxecto que se chama así de largo, que é reposición á legalidade mediante a demolición da escollera retirada de recheo, peche e acceso executados en dominio público sen autorización e construción dunha escollera e dunha esplanada. Ante este título tan grande dun proxecto, pois solicitaron aquí licencia, teñen un expediente do ano 25 de licencia de edificación,
para executar estas obras que están ordenadas no expediente de reposición á legalidade e solicitouse, para poder tramitalos, por suposto que solicitaron as sectoriales pertinentes. A sectorial pertinente que era neste caso era carreteras, e a Xunta de Galicia, pero bastante reciente, hai pouquiño, que non ten aquí a data, hai unha semana aproximadamente, ou 15 días, remitiu autorización, donde di o seguinte: de acordo ao indicado, resolvo autorizar a promoción da Rúa Buenos Aires no que respecta a competencia sectorial en materia de estradas a execución de obras de reposición á legalidade mediante a demolición de escollera e retirada de recheo, peche e acceso executados en dominio público sen autorización e construción dunha escolleira e dunha esplanada no punto kilométrico que corresponde no Concello de Arteixo. Exixir a construción dunha garantía de 15.000 euros que responda das potenciais danos e pérdidas que se poidan provocar ao dominio público viario conforme, a resolución é moi larga, son 14 páginas. Neste momento, ahora o que falta é que se resolva o expediente e que se lle dé traslado a disciplina para que os técnicos de disciplina obren en consecuencia según se resolva esta solicitud en base á autorización otorgada pola Xunta de Galicia. Pois hai tres preguntas. Perdona, Carlos, unha duda que teño. Que vai tirar eso e facer de novo, Alberto? Pregunto, Básicamente, modificar eso para que se axuste á autorización original do ano 2020 de carreteras. Carreteras autorizoulle eso, pero ele non fixo o que lle autorizaron. Vale. Daquela fixeron un requerimento, oye, isto non está ben. E foi despois cando caeu, o sea, pasaroulle unha cousa depois da outra. Volveu a falar con Carreteras, Carreteras mandoulle presentar esta documentación, presentouse a documentación tanto en Carreteras como no Ayuntamiento de Arteixo, porque Carreteras autorizalle a facer autorizalle a facer a obra que está no proxecto, que eu na mirei, a verdade que na mirei, pero a obra que está prevista ali, pero é, sobre todo, modificar o que hai e adaptarlo á normativa de carreteras. A autorización esta que ten 14 páginas, un mogollón de condicións. Poderíadesme pasar esa documentación? Que Carlos me dixo no anterior pleno que me ibades a pasar, eso todo. Si, eu douche acceso dos dous expedientes. Vale, gracias. Miradlo. O tema da legalización do Porto dos Suevos, o Ayuntamiento de Arteixo non está tramitando ningún expediente dese tipo, está tramitando a delimitación dos núcleos costeros, non legalizando nada, está delimitando núcleos costeros para cambiarlle a súa clasificación de rústico a núcleo rural. Todo o problema aquí surge do ano 2017, cando se recibe un informe de Unión Fenosa Distribución, cando non lle preguntamos da suficiencia dos servicios existentes na zona, e eles contestan, e prefiero leerlo porque ao final isto parece que é un tabú e non hai ningún tabú. Di, en relación á súa solicitud de información relativa á suficiencia das infraestructuras e servicios existentes e previstos para o desarrollo urbanístico según el borrador del Plan de Documentación Ambiental Estratégico das normas subsidiarias de delimitación do núcleo rural na costa, les informamos que unha vez analizada a documentación remitida, se constata la existencia de infraestructura eléctrica para atender los suministros existentes en la actualidad. Vale, eso é o que di. Se se quedaran aí, isto era perfecto, se isto estaba tramitado non había problema, pero levantan unha espada de Damocles e nos din, cuidado, que aquí poden pasar cousas. É di, relacionado co anterior, para el caso de que la demanda de potencia para el citado ámbito sea superior a la actual, ponemos de manifiesto en dichas infraestructura eléctrica no tendría capacidad suficiente para atender los nuevos usos, por lo que sería necesario que se aportase la información y documentación necesaria para poder formalizar una petición de suministro y proyectar así las actuaciones que fueran precisas. O mismo que contestaron ahora cando fixo solicitud a Asociación de Veciños San Pancracio, ¿no? Claro, isto nos levou a nos a parar, a ser cautos, porque isto está moi bonito, se hai máis xente, pois hai que reforzar. A pregunta é quen paga iso? Vale. Quen paga iso?
Non sei. Sí, a ver, cando abren esta espada de Damocles, o sea, nos están dicindo, oye, presentade as futuras demandas. A ver, se nos estamos delimitando un suelo con un potencial de máis viviendas das que hai actuales, debemos ser cautos e arreglar ese tema. Arreglar ese tema fixáronse varias consultas, sobre todo xurídicas e técnicas a ingenieros que conocen da materia, e todo o mundo nos dice, ojo a visor. Claro, é certo o que acaba de manifestar Emilio, de que vai ser cada un dos solicitantes. A infraestructura general, pois non sabemos. Porque claro, para chegar a unha casa sempre hai algo máis gordo que a infraestructura general. A línea de media que dá alimentación ao transformador ou transformadores que se poden facer. E nós aquí, cando estamos con esta cautela de esperar a ter algún informe máis favorable e un consenso máis claro do que se debe facer en esta materia, non estamos pensando no núcleo de Suevos exclusivamente, estamos pensando nos 4 núcleos que se están delimitando con casi unhas circunstancias similares. Entonces, ante esa cautela que o alcalde dixo, ojo, non nos vamos a meter un problema, non vai a ser que a infraestructura general, porque nos mandan solicitar ao Ayuntamiento de Arteixo, en a contestación que vos mandan a vos, que vos dicen que sea o Ayuntamiento de Arteixo que mande as demandas que hai. Claro, despois quen paga iso? Pero que non podemos facelo, porque, claro, pero que non podemos facer ese expediente. Nós non podemos solicitar. Nós non podemos solicitar esa documentación. Esa documentación terá que... Porque non se aportamos a documentación que temos real, son 5 viviendas con licencia e 80 sin licencia. E mandamos iso a eles. Sí, con suministro. Pero para un uso... No vamos a entrar en debates. Efectivamente, ahí lo dice Alberto, si nosotros seguimos exactamente el escrito que está mandando Naturgy, facilitamos lo que es las potencias de las 5 viviendas que tienen licencia. No nos puede pedir Naturgy al Concello de Arteixo que le facilitemos potencias de viviendas que no tienen licencia, porque además fue Naturgy que les dio el suministro. Ojo, claro, entonces los requerimientos de Naturgy, ojo con quiénes son, porque la legalización, en este caso de un núcleo, va a requerir una cosa que es más compleja, que llevamos tiempo advirtiéndolo, que es hacer un proyecto de legalización de la vivienda y que en este caso va a conllevar que muchas de las instalaciones eléctricas de las viviendas actuales tengan que reformarse y pedir más potencia. Porque no van a cumplir los requisitos de lo que hay. Nosotros, no, te lo vuelvo a decir, a ver, hay viviendas y hay construcciones que tienen que redactar las fachadas, hacer el cubierto, cambiar las ventanas y en este caso proceder. Sí, es que lo que hay que hacer, es que lo que no puede ser es si se está en un proceso de legalización, que ese proceso de legalización no conlleve a que después el propietario que está utilizando esa casa no pida una licencia de legalización en el concello. Es que es obligatorio hacerlo. Y esa licencia que va a pedir en el concello, cuando llegue al tema del suministro y cuando a lo mejor Naturgy le diga, oiga, que no le llegan 2,3 kilovatios, que tiene usted que aumentar la potencia, que tiene que aquí aportar la OCA de la instalación eléctrica, a ver cómo hacemos. Y cuando digan, oye, que dentro de lo que, porque lo vamos a decir claramente, 5 viviendas con licencia, 95 sin licencia. Y cuando 95 viviendas sin licencia pidan lo que es el aumento de suministro, a lo mejor Naturgy dice que hay que reforzar el transformador, que hay que hacer una red general nueva y que eso, en ese ámbito, no va a poder sufragarlo lo que es el concello. Porque a día de hoy, cualquier vecino que en suelo urbano presentada una licencia y solicite conexión eléctrica, Naturgy les cobra. Ojo, que este tema es un tema muy complejo y muy delicado. Y que llega un momento que yo lo que no entiendo es cómo responde Naturgy que nosotros hagamos y les facilitemos las referencias catastrales de las viviendas con la potencia instalada que autorizaron ellos, que no autorizamos nosotros. No, Carlos, Naturgy responde a que ti dixestes en anteriores plenos que estábamos pendientes dun informe de Naturgy para seguir adiante ca legalización
E Naturgy responde que vos non tiñedes ningún informe solicitado. Nosotros tenemos... Eso é o que responde Naturgy. Nosotros tenemos el informe solicitado, Sí. porque lo vuelvo a decir, esto es una tramitación urbanística de una modificación puntual para la legalización de un núcleo. Ojo con las obras de urbanización que hay que hacer a mayores. Ojo, y que Naturgy lo que responde es que a día de hoy hay suministro garantizado para lo que hay, sobre todo para lo que son las actuaciones municipales. Está garantizado el suministro público, el alumbrado público, y lo que advierte en este caso Naturgy, es decir, ¿qué pasa con las viviendas? De los que nosotros no tenemos constancia ni ningún proyecto. Nosotros no sabemos las potencias instaladas allí. Podemos saber las de 5 viviendas nada más, pero no las demás. Son viviendas que fueron dadas de alta y que en este caso quien fue dada de alta fue Naturgy. Ahora que ustedes han hecho la consulta a Naturgy, tienen que coger y trasladarle las referencias catastrales y las potencias de esas viviendas. Nosotros vamos a... No, es que estamos en un pleno municipal y estamos respondiendo en este caso a las preguntas presentadas. Esto no es un tema... La han trasladado a lo que son los compañeros de la oposición. Lo vuelvo a decir, es el concello en este caso, y hay que dejarlo muy claro, no puede pagar una instalación eléctrica ante, en este caso, la existencia de 95 viviendas que no tienen autorización. No tienen autorización. Si nosotros nos ceñimos a los consumos públicos y a las 5 viviendas que tienen licencia, no habría ningún problema, porque no hay necesidad de reforzar. Pero Naturgy lo que advierte es, oye, ¿qué pasa con todas las viviendas allí existentes? Con lo cual se genera un problema más complejo y se genera un problema que a ver dónde se resuelve. De todas maneras, lo que vamos a hacer, para que ustedes, en este caso, contestar también a la oposición, vamos a pedir una reunión expresa con, en este caso, el delegado de Naturgy, que también nos diga cuál es su parecer. También, ¿ya debería ser? Vale, bueno, pues sí. Lo vuelvo a decir. Vamos a decir... No, Emilio, que de verdad, Emilio, es que no vamos a insistir en este tema, ¿vale? Lo vuelvo a decir, vamos a pedir una reunión... Estamos no pleno, pero deixa explicarte a un veciño que está de público que máis vos dá. Pero, Si leva bueno, tempo e tempo esperando respuestas. Non hai debate, no, o debate facedelo vos. Sí, ya vamos a terminar. Ya vamos a terminar, Emilio. Ya vamos a terminar. Sí, ya vamos a terminar. Vamos a terminar. Bien. Por favor. A ver, y vamos a terminar el pleno. Chema, por favor, vamos a terminar el pleno. La realidad es la siguiente. Y hay que trasladarlo, en este caso, que conozcan lo que son los vecinos de todo Arteixo. Se está ante una situación de un núcleo que se pretende legalizar, donde hay 5 viviendas con licencia y 95 viviendas sin licencia. Perdón, voy a seguir. Y lo que no se puede hacer, es que los servicios y las infraestructuras de ese núcleo tengan que ser costeadas por el concello, porque eso es ilegal. Y lo vuelvo a reiterar. El concello no puede, lo vuelvo a decir, pero Dios mío, Emilio, sí, Emilio, lo vuelvo a decir, vale, perfecto, sí. Usted está en una vivienda ilegal. Y usted lo que quiere es que el concello le pague por ser una vivienda ilegal. Y este concello no lo va a hacer. No es culpa mía, porque esas viviendas están construidas antes de que nosotros llegáramos. Y usted está en una vivienda ilegal. Usted tiene que pagar sus servicios. Bueno. Usted tiene que pagar sus servicios, como le corresponde a cualquier vecino. Pero Dios mío, no es pagar solo los servicios de luz.
hay que pagar alcantarillado, abastecimiento, aceras. Es que es un proceso que hay que hacerlo. Sí. Vale. Lo vuelvo a decir. Nosotros llega un momento que, se lo comentábamos hace 2 plenos, vamos a tirar la toalla para legalizar este núcleo. Lo vamos a tirar la toalla porque, aún encima de tener que hacer todas las tramitaciones, el trabajo que da, está siempre, en este caso, criticando al Concello. Ante una situación, lo vuelvo a decir, ante una situación que todo el mundo tiene que saberlo. 100 viviendas en el núcleo del Puerto de Suevos, 5 con licencia, 95 con sin licencia. Levantamos la sesión.